días, non me negarán que esta mañá é especial. É a do sorteo extraordinario da Lotería de Nadal. De toda a vida o comezo oficioso das festas de Nadal. Convidámolos a pasar a mañá con nós. Non perderemos detalle do sorteo. Estaremos situados por toda Galicia para estar cos afortunados que poidan deixar aquí a lotería. Estendan os décimos e as participacións que compraron este ano, énchanse de ilusión e queden con nós. Primeira e obrigada parada desta longa mañá no salón principal do Teatro Real de Madrid, onde se celebra o sorteo que nos vai narrar Sabela Romar. Como está a ambientar isto a minutos antes de que comece o sorteo, Sabela? Que tal? Moi bons días, Nuria. Agora mesmo a foto fixa que está, bueno, non é fixa porque está en movimento permanente no Teatro Real de aquí de Madrid. Os fotógrafos están xa dirixindo as súas cámaras, os seus obxectivos ata o escenario onde están caendo as primeiras 50.000 bolas con eses números no bombo grande. Comeza xa, son as 9 menos 20, as 9 en punto está previsto que comece como cada ano este sorteo extraordinario da Lotería do Nadal. Ringleiras de xente esperando durante toda a noite e máis para entrar, e agora é o momento no que está entrando xa moita xente, como todos os anos, disfrazada cos décimos na man, todo o mundo pendente de que a súa bola salga o seu número e o seu premio. Preguntábamos estes días a que hora, preguntaba algunha xente aquí ao redor do Teatro Real, a que hora crees que sairá o gordo, a que hora remata o sorteo, a que hora saen os premios. Bueno, pois hoxe é o día no que todo pode pasar e a calquera hora. Por exemplo, ano pasado o premio gordo saiu ás 11:27 minutos. O premio máis madrugador de todos estes sorteos foi no ano 2004, cando saliu ás 9:16 minutos, que foi justamente os 3 minutos de que comezara o sorteo. A que hora sairá o gordo hoxe? Pois non o sabemos, ademais non o queremos saber, porque parte do encanto que ten a xornada de hoxe é esa sorpresa. Hoxe é luns, moita xente terá que traballar, outra xente non, pero é o día no que todos temos un tema do que falar, non levemos un décimo, non levemos ningún décimo, o tema hoxe é falar da lotería, e ademais é un día bonito porque a quen lle gusta e a quen non lle gusta, entre todos desexámonos moita sorte hoxe. Polo tanto, desde aquí tamén, desde o Teatro Real, non imos decir moito que é un día de ilusión, porque eso é xa un tópico e un clásico, pero sí que hai certa ilusión, e de momento que corra a sorte e que nos toque algo a todos, sexa da lotaría ou das cousas boas da vida, que ao final é do que se trata, Nuria. Tamén no Teatro Real, pero máis pendente das reaccións do público, estará María Cheda. Bo día, María, que tal? Que tal? Moi bo día, Nuria. Pois mira, dende as 8 da mañá xa está comezando a entrar aquí a xente no Teatro Real. Levan días facendo ringleiras para poder acceder a estas 600 cadeiras que están comezando xa a ocupar. Dicía Sabela que moitas persoas chegan disfrazadas. Temos o clásico, o Papa, o Bispo, pero tamén divisei xa a dúas mulleres galegas coas que logo poderemos ir falando. Son 100.000 bolas as que xa están no bombo, pero só 1.807 serán as premiadas, cun total de 2.772 millóns de euros, que son 70 millóns máis que o ano pasado. Moitísima emoción, moitísima ilusión hoxe aquí no Teatro Real. Dicía Sabela tamén, hai que agardar ata o último minuto, pero se non toca, sempre nos queda saúde. Iso en Madrid, aquí en Galicia, como é habitual, nun programa especial como este, tampouco imos estar sós. Contamos coa inestimable axuda de 8 compañeiros reporteiros que están esparexidos por toda Galicia coa misión de ir na busca dos premios. Agora, falta que toque. Buscamos os mellores reporteiros da casa, pero eran eles os que estaban dispoñibles. Vémolos aquí a todos eles, os 8 compañeiros. Comezamos este percorrido no Porriño, as portas dunha administración que está no top 10 das que máis premios reparten en toda España. Ali está Xoán Pereira. Pois que decir desta administración do centro do Porriño, non estamos nas portas, abríronnas e aquí estamos nun pequeno plató. Que decir que desta administración que semella tocada pola deusa Fortuna, porque ano tras ano sempre reparte algún petisco nestes sorteos de Nadal. Dos 5 gordos dos últimos 6 anos que repartiu, un foi no sorteo do neno. Se nos retrotraemos un poquinho máis no tempo, podemos decir que repartiu uns 33 premios, grandes premios nos sorteos de Nadal nos últimos 11 anos. De feito, figura
entra nas estatísticas da SELAE no posto quinto como unha das administracións que máis vende en todo o Estado español. Boa parte do éxito débese obviamente ao azar, pero tamén a que segue a estrategia de repartir, de vender, de poñer a venda un gran número de, unha gran cantidade de décimos de números distintos, alrededor de 8.000. Aquí teñen todo preparado para celebrar seguro que algún premio ao longo desta mañá. Con permiso de Santiago, onde estaremos axiña, unha das administracións que máis visitantes de fora de Galicia están atendendo nos últimos anos está en Vigo, no epicentro da súa afamada iluminación de Nadal, na Porta do Sol, a carón dunha árbore de Nadal que medra cada ano. Ali está Cristian Romero. Cristian, contanos. Que tal, Nuria? Como estás? Pois aquí en Vigo a verdade é que fai un día así un pouco gris, están caindo unhas pingueiras, vai un pouco de frío, pero non pasa nada porque, como ben dicías antes, é un día cheo de ilusión, un día moi especial e isto non vai cortar con nada. Aquí en Vigo, para darvos algún dato así máis concreto, xa caíu o primeiro premio, que é coñecido como Gordo, xa 5 veces o primeiro deles en 1974. Nos últimos 7 anos xa caíron outras 4 veces e aquí nesta administración da Porta do Sol, como vemos aquí neste panel que temos aquí, compañeiro, caeu xa un primeiro premio na Navidade de 2023, outro na Navidade de 2020, outro na de 2018. E, como vemos, xa está abrindo aquí o noso compañeiro, porque hoxe vamos repartir ilusión, ou non? Hoxe vamos repartir moita ilusión. Pois así que, bueno, como ben di o cartel de aquí de arriba, e se cae outra vez aquí, nós de seguro estaremos aquí para contárllelo. E prácticamente ninguén dos que visitan Galicia e Santiago quere regresar a casa sen un décimo da lotaría. Cómprano no corazón da zona bella Compostela, onde está Patricia Vilar. Ata hai un anaquiño con paraugas, agora mesmo parece que non chove, non, Patricia? Cae algunha pingueira aquí en Santiago, chove por momentos, agora mesmo parece que podemos falar con vos sin que nos chova demasiado. Imos seguir o sorteo aquí moi preto dunha administración, a número 3, que é un clásico compostelán, a famosa administración de Portafaxeira, unha tamén das que máis fortuna reparte. Están acostumados no 2024, por exemplo, resistíaselles o premio do neno e deron 250.000 euros, pero non foi a única vez. Aquí saíron innumerables cuartos e quintos premios, unha serie enteira do segundo premio no 2010 e o Gordo no 2007. Quizáis hoxe se repita esa situación, estaremos atentos. Con todo, se toca nesta administración, os cartos poden ir a calquera punto de España, porque si por algo é famosa esta administración de Portafaxeira é porque xa dende o mes de xullo, sobre todo xullo e agosto, fórmanse aquí enormes ringleiras, sobre todo de turistas e peregrinos que buscan un décimo de lotería. Todo vendido, o máis demandado, as terminacións en 5, 7 e 17. E seguimos ascendendo polo mapa de Galicia, detémonos agora na Coruña, na administración máis famosa da cidade e unha nas que máis colas se forman de Galicia a hora de mercar lotaría de Nadal. Nela venderonse íntegramente os gordos en 2 ocasións. Non sabemos se este ano será a terceira. Ali está Ana Nieto. Bos días, efectivamente, Nuria, por iso non é casualidade que nos hoxe estemos diante desta administración, a número 5, que en apenas media hora abrirá xa as súas portas e que é responsable de boa parte da sorte que caeu aquí na Coruña nestes últimos anos. Como dicíais, aquí caeron 2 premios gordos, pero foron en total 9 as ocasións que o gordo do sorteo extraordinario de Nadal visitou a cidade da Coruña dende o ano 1903, ademais de sumar tamén outros segundos e terceiros premios, o que fai que esta urbe sexa a máis galardoada nestas datas, neste sorteo extraordinario de toda a comunidade. E por qué? Porque non este ano non podemos repetir o mesmo, e por iso os coruñeses de media xogamos en torno aos 90 euros. Tamén temos números favoritos, o 2, o 3 e o 9, que é o que nos din os loteiros. Agardemos agora o que din tamén os bombos. Da Coruña viramos ao leste, ata Lugo, xunto a unha administración que o ano pasado deu un 5º premio. Está Noelia Casariego, que, por certo, xa souben que é unha xogadora empedernida e que xa lle comentaches a todo o mundo que se che toca o gordo, este ano pagarás sen reparar en gastos unha comida a todos os compañeiros de traballo. Grazas, Noelia, de antemán, ti e eu prácticamente comezamos xuntas neste oficio.
Encantada de pagar esa comida si me toca o gordo. Nos estamos aquí xunto a Administración El Gafe na avenida de Fontiñas. Abriu hai escasos minutos, fai unha mañá moi fría, pero igual de ilusionante. Os lugueses viven esta xornada con moito entusiasmo e tamén con moito nerviosismo. E non é para menos, xa que son os que máis gastan na lotería de Nadal. Este ano a media está nuns 106 euros por habitante, son case 8 euros máis que o ano pasado. O gordo caeu nesta provincia 11 veces, 6 delas na cidade. As máis recentes foron na Fonsagrada e en Vilalba, onde se repartiron máis de 500 millóns de euros, unha cifra histórica. A ver que pasa hoxe, nos seguiremos o sorteo desde esta administración que nos 30 anos que leva aberta. Esta foi unha campaña extraordinaria, así que a sorte está botada. No norte das provincias de Lugo e da Coruña aínda hai xente que non acabou de gastar os cartos que lle tocaron no gordo hai xa 8 anos. Ali está Xoel Rodríguez. Xoel, contanos. Pois bos días, Nuria, aquí en Vilalba polo momento está amencendo, as rúas aínda están baleiras, pero esta imaxe podría cambiar radicalmente durante as vindeiras horas segundo vai avanzando este sorteo extraordinario da Lotería de Nadal, que lembremos, como dicíades, hai 8 anos xa deixou aquí máis de 520 millóns de euros. Os vilalbeses de seguro recordan aquel ano 2017 e aquel número, o 71.198, agardando hoxe poder repetir esa sorte. Moitos decimos airón desta administración que está ás miñas costas, a Alcázar, a administración número 1 desta capital da Terra Cha, pero tamén se repartiron no Bar Cascudo e 100 deses décimos foron a parar o claustro de profesores do colexio desta localidade. Como dicimos, agardando que comece o sorteo extraordinario para ver se a sorte volve sorrir a provincia de Lugo e particularmente a comarca da Terra Cha. O frío parece ser o denominador común desta mañá de ilusión. Imos agora ata a provincia de Ourense, que é a que tradicionalmente menos xoga a Lotería de Nadal en Galicia. Tamén na que menos toca, aínda así o azar é azaroso e hai que comprar. Por iso vamos agora con Bea Pérez, que nos vai contar a penúltima parada deste percorrido da sorte. Está na comarca da Limia. Bea, hai máis ilusión que outros anos? Os ourensás estánse animando, si ou non? Que tal, Nuria? Pois ilusión, a que hai sempre. Estamos na administración de lotería número 1 de Xinzo, a pantalla meiga, que repartiu, como decíades, o premio gordo a última vez que visitou a provincia de Ourense en 2023. Vendeuse un décimo aquí e outro nunha administración da lotería de Ourense, que eran dous irmáns loteiros que repartiron a sorte, unha sorte que, por certo, os acompaña dende que decidiron apostar por este negocio. Cando colleron esta administración hai 8 anos, xa repartiron 2 décimos do segundo premio da Lotería de Nadal e despois seguironlle outros moitos premios. O ano pasado foi un cuarto e este ano queren recuncar co premio gordo. É verdad que o premio gordo é moi esquivo, que a provincia de Ourense só tocou en 3 ocasións, se houbo que agardar ata o ano 2008 para que nos visitara por primeira vez. Tamén é verdad que somos os que menos xogamos, ao redor de 61 euros con 43 céntimos de media, segundo o consignado por Loterías e Apostas do Estado. A probabilidade non nos acompaña, eso é certo, pero o importante é que nos acompaña a sorte. Que non se diga que non chegamos ata os confins do país para perseguir a sorte. Ali está Alejandro Álvarez, colleu a unidade vía satélite, comezou a dar de xapatilla porque está no barco de Valdeorras. Menos mal que ia a modo porque se frea ali, aparece en León. Que tal a viaxe, Alejandro? Contanos. Que tal, Nuria? Moi bons días. Pois unha viaxe un pouco difícil porque tivemos algo de neve, pero xa estamos aquí no barco de Valdeorras e temos que dicir que esta localidade non é unha das máis agraciadas durante este sorteo de Nadal. Se falamos de premios, temos que ir ao ano 2023, caeu aquí un quinto premio que deixou algo de cartiños, pero pouca cousa. Tamén no 2011, outro quinto premio que deron aquí nesta administración número 1 do barco de Valdeorras, onde estamos nos agora mesmo en directo, e aí sí que repartiron máis de 3 millóns de euros. Do gordo nin rastro aquí nesta localidade, así que agardemos que o frío que fai hoxe aquí nesta localidade non espante a dousa fortuna e podamos dar boas novas para aquí, para o barco de Valdeorras e para toda esta comarca. Así que estaremos moi pendentes de como avanza mañá.
Ese fío do que falan os compañeiros reporteros que están esparexidos por toda Galicia, ímolo combater aquí dende plató co calor da ilusión e da compañía, porque non estou só neste plató. Acompáñame Moncho Lemos, que tal? Moi bo día. Que tal? Non podías faltar. No, hombre, moitas gracias pola invitación, aínda que non son dos galegos que máis xoga, pero sí que me gusta este programa. Sabes por qué? Por unha cosa moi que estaba pensando agora cando nos atopábamos así na sala de maquillaxe. Sabes cando empecé a notar que me facía maior? Cando en lugar de... No, cando tiña que traballar neste programa, porque eu asocio a miña infancia con ver este programa na televisión o primeiro día de vacacións. E de pronto, agora xa temos que traballar no programa das loterías. Eu creo que un pouco a idea... Sí que nos vamos facendo maiores, Moncho, non vamos a recuncar nese tema que nunca é agradable, pero sí que é certo que a lotería de Nadal é algo que te acompaña durante a infancia, coa familia, o que diste o primeiro día de vacacións, un almorzo especial, o quente en pixama. Sempre, e debe ser curioso, porque, bueno, tienes máis nova que eu, pero eu son daquela sensación, daquela xeración, como eu creo que moitos espectadores que nos están vendo, que o primeiro día de Nadal realmente era hoxe, era o día da lotería, porque é o primeiro día das vacacións escolares. Ahora, claro, ahora o alumeado nas cidades... Este ano colleron as vacacións xa o venres. Xa non teñen... Bueno, pero hai un fin de semana, pero o primeiro luns, o primeiro día laborable, non? E ahora, claro, como xa todas as cidades empezan co alumeado a finais de novembro, na ponte do 6 e do 8, pero realmente eu, neste sentido, son da antigua usanza, son un antigo, como din, non? Entón, eso está ben. Home. Decías ti tamén unha cousa que me chamou a atención moito, que ti non eres moi xogador, a pesar de que levas moitos anos, pois iso, neste día... Eu disfruto este día, pero non xogo. Non xogas? Non, podes saber canto? Mira, sí, por suposto. Eu xogo a cantidade que xogamos nesta casa, en radio e na televisión de Galicia. É moi fácil, por qué? Porque ti imagínate que lle toca a todo o mundo e temos que quedar aquí de guardia os locutores. Non, xogo, o que xogamos son dous números, unha participación... Tenos apuntados? Os teño aí na mochila, non os sei de memoria. Eu teño aquí apuntados. Queres saber as terminacións? Sí, dime. Bueno, por si acaso, polo menos para si nos toca o reintegro. Voucho dicir, vamos ver. Non vamos a dicir o número completo, pero xogamos dous números, como ben dicías. Un deles remata en 00, que a mí non me gustou moito. Non me gustou. Teño que dicir cando me dixeron que era este, non sei quen o escolleu. Pero todos ten as mesmas posibilidades. Certo. E o segundo remata en 61. A mí, sabes que pasa? O segundo me gusta porque, a ver, aquí cada maestrillo ten o seu librillo. A min gustame os números impares, pero é verdade que nas reportaxes, ademais, que fixeche nos informativos estes últimos días, todos os loteiros e todos os profesionais que venden lotería contan eso. Os números feos son os últimos que se venden, pero falas cos matemáticos e a estadística di que todos entran no sorteo. Feos ou bonitos, todos entran no bombo. O que pasa que... Se che parece, Moncho, vamos a ir agora a explicar, por se hai aínda algún despistado que non sabe como vai o sorteo, ou se lle pasa como a nos, que aínda que teñamos que traballar en días como a hoxe, compre refrescar pois cal é a mecánica, non, deste sorteo. Ben, imos alá. O coñecido como Día da Lotería é un acontecemento ano tras ano. É a inauguración oficial das festas de Nadal, como decía Moncho, estamos cansos de seguilo dende máis tenra infancia e creemos que o sabemos todo, pero seguro que se nos escapan algúns detalles ou que os esquecemos ano tras ano. Facemos un repaso das súas características. O do 22 de decembro é un sorteo extraordinario de Nadal, tan extraordinario como, por exemplo, o do neno ou o do Día do Pai. Faise con dous bombos venos aquí atrás. No máis grande, este que teño aquí á miña esquerda, métense as 100.000 bolas, que son os números, os que van do 00000 ao 99.999. No bombo máis pequeno van as bolas dos premios, 1.087 bolas en concreto, correspondentes ao número de premios que se reparten en total. Son unha trintena de alumnos, eles sí que son os protagonistas do día de hoxe, do Colexio de San Ildefonso de Madrid, os que cantan os sorteos da lotería dende hai máis de 250 anos. En concreto, no sorteo de Nadal cántano dende 1812, que é cando se creou en plena Guerra de Independencia contra os franceses. As nenas incorporáronse nesa data no ano 1984. Dous nenos cantan alternativamente os números e outros dous os premios e ensartan esas boliñas nos arames con sumo coidado. Cando enchen un arame, os volvos volven a xirar e repítese o proceso ata completar os 10 arames que forman unha táboa. E en todo o sorteo hai en concreto 10 táboas.
Moncho, a ver, o que dicía eu, todos os anos o mesmo, non cambiou prácticamente nada dende o ano en que se creou, 1812, pero eu non sei por qué, pero ano tras ano teño que revisar toda a documentación porque me esquece. É moi fácil. A ver, coa lotería de Nadal pasa un pouco o mismo que sucede cando ti tes que adornar a túa casa. Ti chega o día de Reyes, o día seguinte recolles todas as guirnaldas, recolles o Belén, recolles o árbore que ten, e parece que todo queda esquecido ata o ano que ven que volves a poñelo. Entón, Quedan stand-by. E logo, ca lotería de Nadal pasa algo curioso, que hai moita xente que non xoga o resto do ano xogos de azar, entón xogamos por socializar, non? Eu creo que, mira, a mí, sabes unha cosa que me gusta deste sorteo? Que é un sorteo que nos une, porque xente coa que non tes moito trato, moitas veces dis, oye, mándoche un décimo, mándoche unha participación, entón... Che digo, como empeces a facerlle caso a todo o mundo, deixalo soldo, porque que este décimo de aquí, participación de alá, no bar, no ximnasio, non sei. Un día, houve un ano que fixen un estudio moi curioso destes estudios de 3 pesetas, xuntei todas as participacións que tiña desas de 4 ou 5 euros que mercas na panadería, no supermercado, no bar onde vas todos os días. Quedei asustado e dixen, miña madriña, con todo o que gastamos neste tipo de participacións, que son minúsculas, casi marchas unha semana ao Caribe en pleno mes de agosto. Certo, e ademais que corre o risco de perder a participación. Sí, bueno. Ou de mirar a tarde, porque, ollo, aquí tamén, se che toca algo, hai o mesmo prazo que un décimo, por exemplo. Sí, tes 3 meses para mercala. Temos que facer agora unha breve pausa no camiño, porque temos que ir a publicidade, de contado vai comezar o sorteo, e hai que estar preparados, porque seguro que hoxe vamos ter unha mañá de moita ilusión e seguramente de moita sorte. Moncho, son as 9:03 minutos, así que se che parece, imos volver ao Teatro Real, porque ali é cando agora están con eses preparativos previos a dar comezo ao sorteo, os preparativos con moitísima ceremonia que se levan facendo do mesmo xeito dende máis de 200 anos. Ali está Sabela Romar, como está todo? Crees que daremos comezado puntualmente, Sabela? Ai, pois de momento levan 5 minutos de retraso e aí vemos como están ensinando o terceiro premio que vai meterse na bola dos premios, que son 1.807 bolas de premio, 1.794 son de Pedreas. E agora estamos nese momento no ritual previo a este sorteo a que comece, e estamos vendo como esta persoa da Organización de Loterías e Apostas do Estado está metendo a man, xa o vemos, esas bolas que corresponden os premios máis gordos. Hai aplausos porque agora o que está ensinándolle á mesa é que, para que corroboren que todo está correcto nesas bolas, que lembremos, son todas exactamente iguais, son bolas de madeira de buxo que teñen as mesmas dimensións, o mesmo diámetro, o mesmo peso, e ademais están talladas, digamos, o número non está pintado para que as bolas teñan o mesmo peso e non haxa unha cantidade maior de pintura, por exemplo, nunha noutra, e que unhas ou outras tiveran máis ou menos posibilidades de sair. Están gravadas con láser, os números están con láser para que iso, todas as bolas sexan exactamente iguais e non teñan ningunha máis ou menos posibilidades de sair. E atención, porque este é un momento importante no que imos ver. Aí están os aplausos, os maiores aplausos de momento, que precederán os que vayan aparecendo ao longo da mañá cando vayan saindo os premios, pero que non é para menos. Agora están ensinándolle a prensa, aí imos ver nunha soa man, cunha man no bolsillo, con certa chulería quizáis, non? Ou quizáis tamén con algo de nervios e coa tensión que implica a responsabilidade deste momento. Agora estamos vendo un premio que é o premio gordo, que son 4 millóns de euros por cada serie, 400.000 euros o décimo, máis o que leva a Facenda, que queda en 328.000 euros. Pero aí vai, este é un momento importante, porque en todo este ritual, que todo está medido, todo está marcado, todo está milimétricamente pensado, aí está, pois ese é o premio gordo do día de hoxe. Máis de 200 anos levan desde Loterías e Apostas do Estado facendo este ritual, que é capital, importantísimo para que o sorteo sexa
perfecto e non haxa ningún tipo de favoritismos ou que haxa distinción entre as bolas ou os premios e que todas as bolas e todos os premios teñan as mesmas posibilidades. Por certo, se falamos de posibilidades, hai un 85% de posibilidades de que non nos toque absolutamente nada. Hoxe na lotería 85% de probabilidades e todas esas probabilidades están xa dando voltas neses dous bombos, no bombo pequeno dos premios e no bombo grande, que son os números, 100.000 números, 1.800 bolas cos premios. Dicía que hai un 85% de probabilidades de que non nos toque nada. Traducido iso, como sería así para que nos fagamos unha idea? Pois miren, os que están na casa, e nós tamén podemos imaginar, se metemos 2 kilos 700 gramos de arroz nun bote, por exemplo, 2 kilos 700 gramos, é algo máis de 2 kilos e medio de granos de arroz, e metemos entre eses 2 kilos e medio, 2 kilos 700 gramos, un grano negro. Bueno, pois as probabilidades de que nos toque a lotería é sacar deses 2 kilos e medio de arroz o grano negro que acabamos de meter. Bueno, probabilidades tamén teñen os nenos e as nenas da residencia San Ildefonso que sacar un premio, o premio gordo. Aí estamos vendo 28 nenos e nenas, son 16 nenas e 12 nenos de entre 10 e 14 anos que van participar hoxe nos premios da lotaría. Están ensaiando dende hai meses, é importante para eles, é un día capital. Non todos os nenos da residencia son elixidos e agora é o momento no que acaban de darnos os nomes, a xente que estamos aquí en prensa, porque os medios de comunicación estamos na parte baixa, a nosa compañeira María Cheda baixo que a estou vendo, estou na parte máis alta do teatro cos compañeiros e as compañeiras que estamos retransmitindo este momento. Vexo que ela está aí abaixo, agora nos estamos saudando, non se pode ver en cámara, pero está xa con varias convidadas. O salón está cheo xa da xente que vai participar como público neste evento, unhas 500 persoas. Vemos como todo está no escenario xa previsto. Un neno e unha nena van ser os primeiros en cantar estes números e, se vos parece, escoitamos a que vai ser a melodía de toda a mañá prácticamente durante 4 horas e media. Os aplausos do inicio. €58.213. 1.000 euros. 59.558. 1.000 euros. 56.415. El Levillo, Samantha Fuster, Raimundo Alonso e Manuel Sañaba, bueno, son nenos e nenas da residencia San Ildefonso, que son os que hoxe teñen unha responsabilidade tremenda de cantar eses premios. Lembremos o gordo, 400.000 euros. 80.736. Agora sí, xa comezou como tal o sorteo, antes os preparativos, pero agora xa os nenos de San Ildefonso queceron as voces e podemos escoitalos nun soniquete que nos resulta pois moi familiar. É curioso porque para estes nenos é moi importante ser seleccionados para este tipo de sorteo, porque ensayan durante semanas, buscan voces moi nítidas, moi claras. Ti comentabas outro día que teñen que... Non sei se podría, que non. Hai algún que se pon nervioso, acordaste que todos os anos pasa algunha historia de algún premio, entón temblalle un poquinlo a... Estamos nerviosos, non van estar eles, moito. Eu estaría moi cortado e moi nervioso, sobre todo por si me cae a bola. No, claro. Ou se te equivocas cantando. Por certo, para que se cae a bola, está o chanto ben moquetado para que a boliña non rode, non chegue ao patio de butacas, porque iso sería catastrófico. O espectáculo que sería. Sí, a ver, isto está todo moi ensayado. Empezan a ensayar incluso 2 meses antes. Este é un sorteo que se transmite evidentemente por todas as televisións, por todas as emisoras de radio, entón queren que todo vaya impecablemente, casi de xeito matemático. Como impecables son tamén as nosas reporteiras e reporteiros que temos por toda Galicia. Antes falaba Sabela, que podía ver dende o lugar en que estaba a nosa compañeira María Cheda, que está nese patio de butacas coas personaxes, adiantaba ela, tradicionais, o bispo, o papa. Quen anda por aí nesta ocasión, neste sorteo 2025, María?
Pois Nuria Moncho, xa sabemos que hai uns personaxes tradicionais, pero nós queríamos comezar doutro xento, coa representación galega aquí do Teatro Real. Estamos con María e con Iria, que chegan dende Vilagarcía. E por que están hoxe aquí, Iria? Porque era a túa ilusión, non? Sí, sí, dende pequerrecha vendo o sorteo dende a casa e xa tocaba velo en persoa. Que facías de pequena cando non podías vir aquí? Como vivías este sorteo? Moita ilusión, anotando todos os números, anotaba todos os premios na libreta. A hora en que saían. Sí, sí, a hora tamén, sí. E moita ilusión. A verdade é que son unhas privilexiadas porque conseguiron un sitio casi nas primeiriñas filas, nas primeiras cadeiras, pero María, non foi doado. Cando chegachedes? Non, ás 12 da mañá. Ás 12 da mañá comenzamos a fila. Ás 12 da mañá de onte, pasando frío, menos graos. Granizado, que onte a tarde choveu, como se di alá, auga neve. A neve. Dios mío, e ademais é a segunda vez que tentades vir. O ano pasado elas quedaron ás portas deste Teatro Real, non puideron acceder. Non entramos. Quedamos así que co sabor de boca porque estábamos vendo as portas así con nada. Unha moriña de xente diante. Non sei se podedes aprezar, hai vaguas nos ollos de María, están realmente ilusionadas, emocionadas por estar hoxe aquí, non? Sí, é que non é algo que moita xente pode vivir, e se sempre o ves dende a casa, velo desde aquí é moi diferente. Estábamos agardando para esta conexión con elas e non paraban de dar a volta, non? Para aplaudir, para ver eses nenos, non? Escoitar o sonido, verdad, das bolas. Obviamente ten moi boa retransmisión dende a casa, pero aquí en persoa é moi especial, é moito traballo detrás que merece a pena disfrutar. Bueno, pois moitísimas grazas ás dúas, deixámosvos que vayades ás vosas butacas para que sigades disfrutando deste día tan especial. Grazas. Moitas grazas. Grazas e moita sorte a todos. Efectivamente, logo ao longo desta mañá poderemos seguir falando con máis persoaxes. Divisei por aí tamén a un peregrino, non sei se poderei logo falar con el, pero de seguro teremos moitos máis convidados. Nuria e Moncho aquí esta mañá. Moita emoción aí nese salón, a xente que pode velo en directo dende ali, pero decía, hai algunha bagua, non sei se haberá tamén baguas cando saiban o que lles vamos a contar, se é que aínda non o saben. Moitos preguntarán se me toca un premio, con canto quedo eu e con canto queda Facenda. Pois os premios da Lotería de Nadal, igual que os da Lotería Ordinaria, tamén da Cruz Vermella ou da ONCE, están suxeitos a un grávame do 20%. Pero, ollo, eses 40.000 euros que están exentos, están libres de impostos, son os 40.000 euros primeiros. Por exemplo, se lle toca un décimo do gordo, que son 400.000 euros, só terán que tributar ese 20% de 360.000 euros, é dicir, descontando eses 40.000 euros que están, por tanto, libres de impostos. Isto significa que lle quedarían 328.000 euros. E que pasa se nos toca un décimo compartido con familiares, con compañeiros de traballo ou cos colegas do bar? Pois, neste caso, hai que ter en conta que eses 40.000 euros que están exentos, que están libres de impostos, teñen que aplicarse a cada participante en proporción aos cartos que puxeron. Por exemplo, se nos tocou nun décimo a medias 50.000 euros, dos 25.000 que me van tocar a min, 20.000, a metade deses 40.000 libres de impostos, polo que nos vai a quedar deses 20.000, 5.000 a pagar. É dicir, limpos quedaríannos tan só 24.000 euros. E unha última cuestión, nos facemoslle unha transferencia bancaria a alguén dándolle a súa parte dun premio compartido. Ollo, porque Facenda pode interpretalo como unha doazón e cobrarnos o imposto de sucesións e doazóns. Para evitalo, debemos conservar unha proba da compra conxunta dese décimo, como pode ser unha foto dese décimo cos nomes dos participantes, e cando vayamos a facer esa transferencia, o indicado é poñer no concepto que ese abono é o premio compartido, é custear ese premio compartido. Como digo, isto da lotería da tributación, por certo, que non foi sempre así, só dende 2013, cando se fixo ese cambio para que os premios tributaran. E a verdade, Moncho, é que moita xente leva un chasco porque, aínda que o decimos todos os medios de comunicación ano tras ano, cando chega o premio ven a alegría, despois, caramba, despois ven o disgusto.
Eu teño un amigo que sabes que procura non traballar un día como de hoxe, e sabes que fai? Normalmente ti ás 8, 9 da mañán, cando estás un día que non traballas, estás na casa, estás en bata vendo a televisión. El di que non, el está vestido por si lle toca, aparecen ali as televisións, e non aparecer así con pinta de aparecer presentable, non? De sair da cama, non? E tamén teño moita curiosidade a ver se repite este ano, voulle dicir a María que este atenta, a ver se repite un clásico que pasa todos os anos, que cando sale, home, ou o gordo, ou un segundo, ou terceiro premio, que sempre hai como uns segundos que alguén se pon todo tolo no salón de sorteos. Que pensa que levou hai un premiado aí no patio de butacas. Ese é un clásico. E logo tamén un neno que se equivoca, e os que estamos na casa que sempre decimos, acabou en 17, ui, por un. Nestes últimos anos tamén está pasando moito negacionista ou estes conspiranoicos, non? Que tamén ven cousas ben entretelas, non? No sistema. A ver, se hai terraplanistas, como non vai haber conspiranoicos? Está moi ben eso que comentabas antes ti, de que as bolas son de buxo e que non se poden... Están pintadas a láser. Claro, pero sabes por qué? Iso é por unha cuestión moi curiosa, porque os conspiranoicos decían que o número 8, como ten máis tinta, entón ten máis posibilidades. Ti mira... Pesaba máis que Eu sempre penso, se toda esta inteligencia se aplicara a cousas prácticas, estaríamos agora mesmo non na Lúa, sino en Marte, non? Pois imos agora, se te parece, volvemos ao sorteo con alguén ben intelixente, que é a nosa compañera Sabela Romar, que está seguindo todo moi polo miúdo. De momento, Sabela, non hai moita emoción, o que si supoño, moita expectación que estes momentos, estes compases iniciais do sorteo, Sabela. 41.599. Sí, Nuria, a verdade, estaba pensando eu, ao longo da xornada de hoxe, cada vez, bueno, agora pola mañá, cada vez que escoitamos a palabra ilusión, nerviosismos, sorte, podemos tomar un chupito, non? Eso que se di cada vez que echa unha palabra, porque se repite moitísimo, chupito, pois a palabra ilusión é hoxe a máis repetida. Ademais de ilusión, dicías ti que tamén hai probabilidades de que nos toque, dicía eu antes que hai un 85% de probabilidades de que non nos toque, 8 de cada 10 de que non nos toque nada, pero sí que hai un 10% de probabilidades de que recuperemos os cartos que gastamos. E hai un 15% de probabilidades de que nos toque algo. Bueno, se cando menos recuperamos o gastado, pois o que se adoita facer moitas veces, non? Investir eses cartos, eses 20 euros do décimo, por exemplo, se que mercamos un décimo, e mercar outro décimo para o sorteo do neno. En total hai 15.300 números que teñen premio. Por lo tanto, hai 15.000 persoas que, en principio, hoxe van levar algún premio. Non é pouca cousa entre todas as números dos premios e máis das bolas cos números, pois hai sorte, está claro que entre todo o mundo hoxe vai haber alguén que reciba unha moi boa nova. Dicía eu estes últimos días comentando cos compañeros algo que di tamén Iñaki Gabilondo, que yo escoitei a él, hoxe é o día no que os medios de comunicación damos boas noticias, que non adoita pasar así, non? Porque hoxe é un día no que moita xente, ou moitos de nós, non nos vai tocar nada, pero outra moita xente sí que vai ter un día de alegría. Hai 27 millóns de persoas que están xogando hoxe a lotería en toda España. Hai 27 millóns, ou en toda España ou fora, porque hai tamén xente que merca cando vende vacacións a España, por exemplo, porque o sorteo extraordinario da Lotería de Nadal é española, é de España, xogas aquí, pero é certo que hai xente de fora de España que probablemente teña décimos tamén, participacións ou o que sexa. Pois hai 27 millóns de persoas que teñen décimos ou participacións, polo tanto é un xogo este que ten máis de 200 anos, o da Lotería Extraordinaria do Nadal, no que xogamos moitísimas persoas, e os que non xogamos en parte tamén, digamos, na distancia, porque seguro que agora mesmo hai moita xente que nos está vendo, que nos está escoitando, que di, a min a lotería non me interesa, eu non merco, eu non gasto os cartos, porque perder o tempo, vale, perfecto, pero é que seguro que esa persoa que a que non lle interesa far nada a lotería, coñece alguén, ou ten un familiar, ou ten un amigo, ou ten un compañeiro de traballo, ou ten un veciño que leva décimos. Entón, sí que hai certo de contagio desa, digamos, inquedanza, incertidume por saber se min non me vai tocar porque eu non xogo nada, pero se lle toca ao meu compañeiro, a miña compañeira, ao meu veciño, unha persoa que sei que lle fai falta, bueno, pois sí que hai certa, digamos, xogo colectivo, aínda tamén entre as persoas que non xogan nada a lotería, porque é un xogo tan global e socialmente tan extendido que en parte xogan os que xogamos, eu levo pouco, pero algo levo, e tamén os que non xogamos. E
parte importantísimo das reglas do xogo é que os nenos e as nenas da residencia de San Ildefonso canten os números. Na parte máis alta do teatro, que estou vendo desde aquí, se movo un premio. 9:20 da mañá. 70.048. Temos un premio, imos a escoitar. 50.000 euros. A ver, estamos coitando, a ver que número é, que premio, aí estamos vendo, 250.000 euros. Non? A ver, un segundo premio, atención. Número 70.048, premiado con 1.250.000 euros en cada serie. Segundo premio, xa temos o segundo premio. 70.048. 1.250.000 euros. 70.048. Aplausos para este segundo premio máis madrugador, 9:22 minutos. Segundo premio, que é o primeiro en ser cantado esta mañá. Vemos aí os sorrisos de satisfacción deste neno e nena da residencia San Ildefonso, non é para menos, o máis madrugador. Cantan o primeiro premio xa na primeira táboa. 70.048 é o segundo premio do sorteo extraordinario do Nadal, 1.250.000 euros. Agora, un momento importante de ver onde caeu. Aí estamos vendo íntegro en Madrid, na administración número 16, caeu este 70.048, segundo premio do sorteo extraordinario do Nadal, íntegramente vendeuse na administración número 16 de Madrid. Por lo tanto, de momento, segundo premio. Agora hai que esperar, iso sí, participacións, reparto de décimos, de billetes. Sempre é posible que os números vayan repartidos, pero a venda íntegra foi na administración número 16 de aquí de Madrid. Segundo premio, 1.250.000 euros. Bueno, pois quedan agora dos máis importantes e dos máis grandes, 12 premios por sair. O premio gordo, 4 millóns, o terceiro, 500.000 euros, dous cuartos premios de 200.000 euros e 8 quintos premios de 60.000 euros. Hai que lembrar que tocou en Santiago 3 veces o premio gordo, na Coruña 9 veces, en Lugo 6 veces. Polo tanto, quen sabe se se repetirá que o gordo volva a caer en Galicia. Non sabemos. Continuamos coitando o sorteo. 46.497. 1.000 euros. 50.176. 1.000 euros. 40.700. Pois Moncho, xo temos o segundo premio, 70.048, iso sí, vais íntegramente para Madrid, non chegou nada aquí a Galicia. Sí, o que pasa que, bueno, ahora como a xente viaxe, se move tanto, supoño que como caiu en Madrid nunha administración da Rúa Barquillo, todos aqueles que pasaron por Madrid nos últimos meses mercando lotería, o mellor, din, mercaches nesta administración. Eso por un lado, claro, digamos a deslocalización, e por outro, claro, a venda online tamén fai que cada vez se xa máis repartido. Hai anos, isto caía nun sitio e dai non saía, pero hoxe en día é moi Sí, distinto. hoxe en día coa venta online ten lugar isto, ainda que é curioso, o comprobamos todos, por exemplo, en lugares turísticos de Galicia, non sei, Baiona, Santiago de Compostela, Coruña, como vemos as ringleiras de xente mercando lotería nos meses de xullo e no mes de agosto. O décimo da lotería de Nadal sigue tendo esa parte entrañable, esa parte física de que nos sigue gustando o feito de mercar físicamente o décimo no sitio onde estamos de viaxe, de ocio ou por traballo, non? Unha especie de talismán, levar un recordo e dicir, eu pasei por aquí. A mí isto sempre me parece un pouco peregrino, tamén xe digo, porque claro, ti vas a unha administración do sitio que sí, de venidor, onde vayas a ver a Hai 50 administracións. Hai 50 administracións e cada administración ten un número enorme de números inxente, entón, ao final, por máis que toque aí, é moi difícil. Imagínate,
non vou nunca a Alicante, o ano que vou toca a lotería, pero resulta que compro nunha administración onde non toca. Bueno, esta é un pouco a gracia desta historia, non? É a gracia, decía antes Abela, que lle preguntaba moita xente estes días que cando vais a ir ao Gordo. Oxalá o soubéramos ou non, porque senón perdería a gracia totalmente. Sí, no, Abela contestaría, se eu soubera se non estaría aquí traballando dende primeira hora da mañán, que supoño que está ali no salón de sorteos dende as 6, 7 da mañán, entrando casi ao mesmo tempo que entran todos estos frikis madrugadores que aparecen ali facendo cola, co frío que fixo esta noite en Madrid, para estar ali. Sí, que non sei este ano, despois poderemos preguntar a Sabela, noutras ocasións ou algún personaxe en concreto, creo lembrar o do Papa ou Obispo, bueno, non lembro a xerarquía eclesiástica en concreto, pero que decía que levaba dende primeiros de decembro, non sei se haberá tanto necesidade de facer unha ringleira tan longa, e tamén tiña moito tempo libre. Mira, hai que entrar moi cedo, hai xente que estaría mellor dende as 3, 4 da mañán, porque además entras non hai que sacar un número previo, non hai cita previa. Por orde de chegada. Por orden de chegada, solo tes que presentar o DNI, entón, claro, canto antes estes, hai un número determinado de plazas, 600 creo que son, non? Claro, en canto quedes esas plazas cubertas, entón, claro, hai que estar cedo para... Hai xente que viaxe dende outras partes de España ata Madrid para participar socialmente. Bueno, viámoslo aí, non? Con María Cheda, esas rapazas de Vilagarcía, que decía que estaban super emocionadas, que vían sempre dentro da casa, pero que claro, que é moi diferente estar ali. Entendo que, aínda que sexas un pouco escéptico como son eu do tema da lotería, estar ali conduce a outra emoción, a outro estado anímico. Eu creo, a min tocoume un ano estar ali, non onde se celebra ahora, sino no vello salón de sorteos, é distinto, é diferente a emoción, o pálpito, aínda que afortunadamente dende a televisión e dende a radio creo que se transmite un pouco esta sensación. Claro, ali non podes estar en bata, non podes estar en zapatillas, en pantuflas vendo, pero bueno, Pero ese respeto quería comentarche, porque sí que estiven vendo unha reportaxe destas históricas que decía que cambiou moito tamén a forma en que a xente acude a ese salón. Antes había como unha especie de ceremonia, un dress code, a xente iba como moi elegante. Hoxe en día falábalo ti, é un ambiente un poquinho máis friki, si queres, sin faltar o respeto a ninguén. Hombre, sempre hubo. De feito, hai xente que se disfraza especialmente porque saben que todas as televisións van a poñerlle o micro, entón hai o tipo que leva un montón de anos disfrazado de billetes de lotería. Incluso hai xente, no que son as cousas, que aproveita para facer publicidade. Non sei se foi ao ano pasado, hai un par de anos, estaba por ali Santiago Segura, porque coincidía con que tiña película, película de estreas en Nadal, entón aproveitou para estar por ali falando con todas as televisións, dicíndolle, oye, hai que ir a ver a última película miña, entón, bueno, xa se empeza isto a mercantilizar entre comillas, pero a mí me gustaba cando iban aqueles personaxes absolutamente estrambóticos, estrafalarios, que únicamente que veías ali, e que tiñas a sensación de que realmente vivían todo o ano para eses minutos de gloria donde aparecían pois disfrazados de gordos, disfrazados personaxes con unha imaxe absolutamente extraña, incluso en algún momento pensas, están un pouco trastrabillados, pero bueno, é importante tamén esta historia, non? É certo que parte da festa. Parte dos ritos, que rodea todo o que ten que ver coa lotería, e isto tamén, non? É fundamental. Hombre, o día que isto se formalice... Iso seguiremos nós un día tamén, que che parece? O ano que ven, se nos toca traballar, tamén podíamos plantexarnos ir ata ali. Eu creo que a mí me gustaría estar un día ali en segunda ou terceira fila e non ter que ver simplemente as reaccións da xente, e incluso, imagínate que nos toca e temos que estar ao outro lado do micrófono contando que dende a barreira. Tocoume a lotería, sí, detrás da barreira. Pero, a ver, sí é verdad que con esta lotería hai todos estes rituais que non teñen lugar con ningún outro xogo de azar. Outro día falaban aquí nun programa magazín desta casa da Televisión de Galicia, porque sempre hai aquela persona, hai xente que non é feliz na vida, non? Entón sempre decía, bueno, que é unha maneira de fomentar a ludopatía, e dicíalle, mentira, isto non ten nada que ver coa ludopatía, isto é como se fomentas que a xente non coma sano porque o día de Noiteboa ou o día de Nadal tome, pois non sei, un panetón enteiro. Absolutamente. Aquí hai unha... Día no ano.
Non, un día non. non, é ao revés, isto é un xogo que fomenta a socialización, fomenta o feito de ter un detalle cos amigos, é un ritual. E na vida eu creo que necesitamos rituais. Son importantes os rituais, como importante é tamén volver agora a ese salón do Teatro Real onde está Sabela Romar pendente. Entendo que xa ahora xa empezaron a sair ese segundo premio. Sabela, non sei, ti que pronosticas? Pensas que o gordo pode caer tamén cedo ou que se vai a resistir? O ano pasado o gordo foi ás 11:27, pero no 2023 foi dos máis tardes, dicía eu que o gordo o ano pasado foi ás 11:27, non sei se me acaba de escoitar, pero me repito, o anterior, no ano 2023, foi a 1:16 minutos, ou seña que aínda hai sorteo para rato. No 2014 foi a 1 do mediodía, polo tanto que non podemos saber a que hora vai sair o premio gordo, ni moitísimo menos, pero sí que sabemos a que hora saiu o segundo premio, que é tamén un premio gordo, non tan gordo, pero sí que é un premio gordo, ese 1.250.000 euros, que xa saiu agora ás 9:22 minutos, 70.048, e que ademais o cantaron este neno e nena que están cantando neste momento. E sí que notamos que teñen outra expresión na cara desde que saiu ese número gañador. Eles xa antes estaban sorrindo, tiñan unha expresión moi alegre, de moita, digamos, responsabilidade, pero agora están como moito máis relaxados e máis contentos, porque os nenos e as nenas da Residencia San Ildefonso ensaian moitísimo para este día, levan facendo durante anos, non estes nenos, pero sí ao longo da historia desa residencia que está aquí en Madrid. E claro, eles teñen a ilusión de cantar. Lóxicamente, hoxe é un día moi importante, e dicía eu antes, na parte alta deste teatro, onde estamos os medios de comunicación e tamén o público e a persoas de Loterías e Apostas do Estado, están tamén as familias, están mirando con moitísima atención. A verdade é que agora estou mirando as caras destas familias que teñen tamén pois un día hoxe de moita responsabilidade, porque o que queren é que todo saia ben, pero ademais de que saia ben, o que se di normalmente, o importante é participar. Bueno, pero que tamén o importante aquí é dar premios, non? Porque estes nenos e nenas están ensaiando, están moi ilusionados, traballan moitísimo coa idea de dar un premio. Bueno, pois estes hoxe xa o deron, ademais, na primeira táboa, o segundo premio madrugador. Dicíades que é un sorteo importante, dicía Moncho, un pouco tamén un sorteo no que sociabilizamos e compartimos os décimos, e que é un tema delicado, o tema do xogo. Este é o máis popular, non hai ningunha dúbida, pero ollo porque non é o sorteo que máis cartos reparte de todos os sorteos, o do neno reparte máis cartos, pero sí que este é o máis popular, por iso quizáis de compartir os décimos, de repartir, de facer, pois o que dicía Moncho, unha especie de sorteo extraordinario. Entre os números, sabemos que están todos nese bombo grande, 100.000, eses números, 100.000 números, e hai números curiosos como o 00001 ou 0002. Como se cantan eses números con tanto cero? Bueno, pois únicamente din o 1 ou o 2. E falando de cantar, atención, está vendo unha... Espera, que está vendo unha novidade no salón de plenos, non, no salón de sorteos. Están agora o público en pé, están entonando unha canción. Imos escoitar. Volvemos ao salón do Teatro Real. Sabela, contanos, que era ese especie de cántico que escoitábamos aí de fondo no salón? Que era? Que estaba acontecendo? Pois mira, nas filas, nas primeiras filas, na segunda e na terceira fila, aí nun momento concreto varias persoas levantábanse e cantaban millóns para Palestina. O que están pedindo, parece ser que son docentes, o que están pedindo é unha proposición non de lei para que os beneficios deste sorteo extraordinario do Nadal vayan a Palestina. Durou un minuto, algo menos, quizáis unhas 10, 12 persoas levantábanse e cantaban ao unísono esa reivindicación desde aquí, desde o Teatro Real de Madrid. No momento, pois, xente de seguridade lles pedía amablemente, non houbo ningún tipo de altercado, ni ningún
momento de tensión, ni moito menos, foi todo pacífico, absolutamente natural. De feito, no primeiro momento non se escoitaba ben o que dicían e non se sabía o que era o que estaban reivindicando, pero sí que ese momento dese cántico, despois os de seguridade pedironlle que se sentáronse sin ningún problema e non houve ningún tipo de incidente, pero o que cantaban era iso: millóns para Palestina. Están pedindo unha proposición non de lei para que os beneficios do sorteo vayan destinados a Palestina. Xa estamos na segunda táboa. O primeiro premio saiu na primeira táboa, ese primeiro premio que era o segundo, íntegramente en Madrid. 198 series vendidas aquí nunha administración, a administración número 16, na Rúa Barquillo de Madrid, que é unha administración que está moi próxima á Gran Vía de aquí de Madrid, o número 70.048. De momento, segundo premio. E seguimos no sorteo extraordinario do Nadal desde aquí, desde o Teatro Real. Non deixamos ese salón do Teatro Real, porque ali está a nosa compañeira María Cheda, acompañada, agora si xa o vemos, coa mitra, ese obispo. María, contanos. Aquí temos a súa santidade, que ademais de santidade é un tanto visionario, porque non sei se estades vendo o que ten no teléfono móvil. Imoslle preguntar a él directamente qué é ese vídeo, qué é esa fotografía. Pues esto es el niño que ha cantado el segundo premio, que vino ayer la madre conmigo y me dijo, ¿se quiere sacar con su santidad una foto? Y le digo, ¿cuánto tiempo llevas, mozuco? Y me dice, esta va a ser la cuarta vez. Digo, pues vas a cantar un primero, un segundo, un tercero. Vale, el primer premio, el segundo que ha cantado. Pero é vostede un visionario, qué casualidad, ¿no? Pues sí, casualidad, porque hace años también tuve en la mano el 5.490 de la señora. Porque al ser el primero me dijo, ¿en qué va a caer? Y yo le enseñé todos los ceros. Y me dijo ella, mira, yo tengo el principio y el final. Le cogí y digo, pues sí, va a tener suerte. ¿Qué le va a decir yo, la buena de Dios? No tenía ni zorra idea, y va y toca. Me quedé pillado. Seguro que coñecen vostedes a súa santidade, porque xa é un clásico aquí. Cantos anos levas vindo? Yo llevo viniendo 19 años y he entrado 6 veces el primero. Madre mía. Esta vez el primero, he venido el sábado día 13 para dar el honor a mi madre de que entre la primera. De que entra a primeira. E agora, que lotería tes aí? Todo ceros e todo noves? Sí, el primero y el último. El primero y el último. Vale. E logo ten outro décimo aquí plastificado, que isto gustaríame tamén que veixamos. Mi padre y mi tío, cuando jugaban, comprado en Madrid, que venía en aquellos autobuses por las nacionales, tardaba un día en venir, como digo yo, y mira. 100 pesetas. 100 pesetas. De 1975. Los tengo más antiguos, ¿eh? Bueno, ya los traeré. Bueno, a súa santidade, pois que nos reparta moita sorte, que casualidade o do neno. E agardamos que nos siga repartindo sorte a nos. Moitas grazas. A vosotros. Moitas grazas. Bueno, pois continuamos, compañeiros, seguiremos falando con máis personalidades das que estean aquí neste Teatro Real. Dende logo unha casualidade, un visionario, a súa santidade, que conseguiu unha fotografía, un vídeo con ese rapaz que repartiu este segundo premio. Falaba eu de bispo, pero é papa, que baixei eu no escalafón eclesiástico e era papa. Falando de papas, por certo, un dos decimos que este ano máis buscado, que máis se vendeu, foi precisamente o da morte do papa. Claro, o 21.425. Sí, claro, xogando un pouco coas cifras en que tivo lugar esa data. Isto sempre pasa todos os anos, non? Pasa moitas veces, por exemplo, cando hai unha desgracia, cando hai unha data significativa. Supoño que tamén, ti que te gusta moito este tema das estadísticas e dos números, me decías que tamén se xogara moitísimo o número que coincidía co famoso apagón, non? Exacto, o famoso apagón que creo que foi o 28 de abril. Vale. Entonces, 28.425. Por certo, rematou tanto a do Papa como isto do apagón en 5, que é o número sempre máis buscado. É un número que gusta moito, é un dos números así. Os números impares normalmente acostumbran, bueno, son estas historias que teñen que ver coa tradición, as preferencias do público, gustan moitísimo. 5 é dos que máis gustan. Sempre aparece unha data significativa que buscamos, bueno, sin maior explicación nin matemática, nin física, nin documental, pero isto é un sorteo sobre todo de emocións. E a sorte sempre xoga con este tipo de cousas, lóxicamente, non? Sen embargo, decían os loteiros es que este ano non percibían que houbera así como tanto fetiche no que ten que ver cos números. Estes que comentamos, o do apagón, o do Papa, tamén o nomeamento do novo Papa. Pero que foi menos intenso que outros anos. Exacto, eses acabaronse a xiña, pero despois como que a xente porque llama un pouco igual. Non sei se estamos perdendo certo fetichismo ou é que a xente se decata de que todas as bolas, todos os números teñen a mesma estadística. Un pouco polo feito de que hoxe en
día, como a actualidade, as noticias e todos os temas se suceden cunha inmediatez moi rápida, seguramente a xente xa ni se deu conta cando chegou a hora de mercar os números, e chega un momento, ademais, que eu vivín, porque ademais merquei o número da tele nos últimos días, entón que tiven que estar así na administración onde se vende bastante rato na cola, e dinme conta como a xente iba pedindo determinados números e ao final esos números xa non quedaban. Entón, bueno, pois debe tal, mira, quero o 17 non queda, e acabado en 25, e acabado en 4. Entón, chega un momento que ao final, nos últimos días, os que hai. Logo está tamén esa xente que xoga sempre o mismo número porque forman parte da familia, dunha peña, dunha asociación, e que levan un montón de anos xogando ese número. Chamaba a atención tamén outra cosa desta conexión de María Cheda co Papa que está ali no Salón do Teatro Real, que tiña plastificado décimos antigos. A este respecto, o coleccionismo dos décimos. Se cadra o décimo en sí, ese ano no sorteo non nos dá nada, pero mellor non tiralo, porque eso se pode revalorizar co tempo. De feito, apareceunos nas últimas semanas en plataformas de ventas de segunda mano, cuestión tipo Vinted ou Wallapop, aparecían coleccionistas que vendían determinados números. E outro día vi un dato que me chamou moitísimo a atención, que era o feito de que un dos números de lotería máis buscados eran aqueles do ano 1982, porque foi o ano do Mundial de España. Eso que facemos todos os anos, que cando chegan as 2 da tarde rachamos, tiramos todo, pois vai haber que guardalo. Eso hai que guardalo. Porque ao mellor dentro de 15, 20 anos, nós non, pero os nosos fillos poden pagar unhas cañas vendendo. Pois hai que deixar na herdanza dos fillos. Non sei se Bea Pérez, que está ali en Xinzo de Limia, guardará algún décimo de outros anos. Imos yo preguntar, en calquera caso, falaba antes, Bea, de que Ourense é unha das provincias, é a provincia menos afortunada, pero tamén a provincia que menos xoga, así que é todo cuestión de estadística. Bea, ti guardas algún décimo de anos anteriores? 32.800. Pois recoñezo que non, porque como vou a Ourensán son dos que xogo pouquiña cousa. Se todo este ano, por certo, cando mandaron agora os datos de venda, pois medrou un 3% a venda con respecto ao ano pasado. Entonces, polo menos vamos incrementando pouquiño a pouco. Pois estamos aquí en Xinzo porque o propietario desta administración de lotería ten unha historia cando menos curiosa. Conta non só cun irmão, senón con dous que son loteiros e ademais non ven de tradición familiar, verdad, Herminio? Bo día. Efectivamente, bo día. Contanos exactamente como chegastes a este mundo da lotería. Pois, basicamente, hai 8 anos vendíase unha administración onde estaba traballando o meu irmão e me dixo de vir a mirala e comprámola, empezamos a traballar xuntos e no 2021, pois, el colleu unha administración en Ourense e definitivamente o ano pasado colleu outro irmão que teño en Vigo unha administración ali. E os tres, e como facedes? Mercades os números conxuntos ou como facedes? Bueno, reunímonos para pedir a lotería que necesitamos, os números que nos gustan, bueno, ver un poquinho e coller a máis cantidade de diferentes números posibles para dar premio, que sea o truco. Claro, o premio gordo que decíamos que no 2023 caeu aquí e caeu tamén en Ourense, na lotería, na administración de lotería do teu irmán. Efectivamente, no 2023 dimos o primeiro premio entre os dous, na de Herbedelo, que é do meu irmão, e aquí tamén. E o ano pasado, un cuarto repartido entre os tres, non? Non, o ano pasado, entre outro irmão de Vigo e nós, dimos un cuarto. Ourense daquela non... Non colleu, non tuvo sorte. Pero ademais tes outra cosa curiosa. Eu pensei que non existía ese número, pero enséñanos que número xogas ti. Sí, mira, nós xogamos aquí o número 0, que é o primeiro número que se fabrica e se imprime, nunca tocou, pero bueno, xa sabes, a xente ten esa manía de coller números raros, pois nós temos esta manía. O 0000, é dicir, buscádelo xa cando empeza a porse a venda, non? Efectivamente, nos buscamos onde está a venta e chamamos e rogamos un poquinho para que non lo venda. Que demandado, entonces? É moi demandado, porque a xente é moi supersticiosa, os números raros teñen moita demanda. Eso é verdade. Vostede, cando vendestes o gordo, creo que despois no sorteo do neno, tamén tiñades o primeiro premio do sorteo do neno, pero devolveuse, non? Efectivamente. O sorteo do neno, nos demos o terceiro premio, xunto con meu irmán Ourense, eles deron o primeiro, e nos o primeiro devolvémolo. Daquela creo que a xente di, dame o que a xente non queira, non? Este ano foi moi demandado o sobre sorpresa. Fixemos un sobreciño, metimos o décimo e vendíamolo. A xente por saber, non querer saber, pois dame un calquera, efectivamente. Como
Niño, e que a sorte pode estar en calquer sitio, así que a ver se hoxe ven pa aquí outra vez. 46.000 euros. Falaba aí Bea con ese loteiro que tiña ese número o 0, que por certo, nada de bulos, non é un número que se reserve para a familia real, como se dicía en tempos. En calquera caso, agora vamos a volver con Sabela, que sigue ali no Teatro Real. Lembrábamos que xa saía ese segundo premio, pero de momento solo escoitamos que sigue saindo eses premios da Pedrea. Sabela. 13.904.000 euros. Pois sí, a verdade é que continúan eses premios, pero o segundo xa foi cantado, acaba de ser o máis madrugador de hoxe. Hai que lembrar que estamos escoitando ese soniquete que moita xente terá de fondo mellor na casa ou no traballo ou se vai no coche, eses 1.000 euros. Hai moita xente que di, bueno, a min ese soniquete xa me cansa porque escoitar toda a mañá esa musicalidade dos 1.000 euros. Bueno, pero que son premios, ¿no? Eses 1.000 euros que é a Pedrea son case 1.800 números que van a levar 100 euros por cada décimo, 100 euros por décimo, que é tamén 5 euros por cada euro xogado. Por lo tanto, eses 1.000 euros que escoitamos continuamente ao longo desta mañá e que están cantando os nenos e as nenas de San Ildefonso, pois son premios tamén, e son 1.000 euros, e a Pedrea. Hoxe é un día no que se fala moito de cartos, non? Dos que podes levar, dos que non levastes, dos que xogastes na lotería, dos que aforrastes para non xogar e non perder. O décimo de lotería custa 20 euros dende hai moitísimos anos, e de feito os loteiros, os profesionais que venden lotería, están pedindo que se suba ese prezo do décimo a 23 euros polo menos, e piden tamén que se suba o prezo do décimo, pero que en consecuencia suban tamén os premios, a cantidade de premios, os millóns que se reparten. Están pedindo tamén que se suba. Dende a chegada do euro, dende hai 23 anos, non sube o prezo do décimo de lotería, que son iso, 20 euros. Entón, están pedindo que suban de 20 a 25 e ademais que suban un 25% os premios. Entón, o premio gordo sería aínda máis gordo. Pero bueno, de momento, iso é só unha petición dos loteiros e das loteiras, non hai nada sobre a mesa, pero sí que é un día no que falamos e moito de cartos, porque hai moitas probabilidades de que se reparta moitísimo diñeiro entre, dicimos, 27 millóns de persoas que están xogando hoxe a lotería do Nadal. E seguimos escoitando esa musicalidade. Hai 185 millóns de décimos vendidos. A verdade é que está cantando, teño aquí o nome, Gorka, que canta os números, e a Ixa, que canta os premios. E a verdade é que teñen un soniquete no que por momentos parece que están cantando un premio importante, porque ás veces se levan un pouco o ton de voz e si que dá a sensación e certa tensión entre o público de aquí do salón, que parece que se levanta, e iso tamén axuda, porque estou mirando desde aquí que hai xente que xa está dormindo. Isto é un clásico tamén no sorteo do Nadal, a xente madruga tanto, está esperando durante tanto tempo a porta de aquí do Teatro Real, en que hai momentos nos que baixan a garda e quedan dormidos. Ademais, fora vai frío. Momentos de aplausos nos que tamén sirven para espabilar un pouco a xente, que moitos deles xa a esta hora pois está, mira, aí na parte das filas de atrás estou vendo como hai xente que xa está apoiándose na persoa que ten ao lado, está dormindo lixeiramente. Hai que dicir que o sorteo é moi longo. En principio pode durar unhas 5 horas, comezaba ás 9:10 aproximadamente, pois pode durar ata pouco antes das 2 da tarde. Entón, estar aquí pendente dos premios, dicimos, con esta musicalidade permanente que nos leva ás veces a deixarnos levar por esa musicalidade dos nenos e nenas de San Ildefonso, destes 1.000 euros, é doado quedarse dormido, porque a tensión do momento pois tamén chega un instante no que baixa de pronto, ese é o momento no que baixan a garda moitas das persoas que están aquí, moitos deles disfrazados. Non vemos tantos disfraces quizáis como outros anos, pero sí que vemos, digamos, a esencia do que foi isto durante estes anos últimos. 12 anos leva celebrándose este sorteo de Nadal aquí no Teatro Real de Madrid, e sí que o que se ve son moitísimos gorros de Papá Noel, por exemplo, e digamos vestidos ou disfraces menos elaborados, non esa xente que víamos antes, que víamos ao longo destes últimos anos
das persoas máis disfrazadas ou digamos que levan unha roupa máis original ou que chama máis a atención, máis traballada, podría dicir. Estou vendo agora unha persoa que xa unha personaxe deste sorteo extraordinario da Lotería de Nadal, que é un home que leva un traxe, unha americana e un pantalón feitos íntegramente de décimos de lotería. É a típica foto que veremos nos xornais e as persoas que adoitamos. 200.000 euros, pois un cuarto premio. Son as 10 menos case 5 minutos. En esta táboa, segunda táboa, vemos xa un cuarto premio. Hai 2 cuartos premios de 200.000 euros, pois aquí vai o primeiro cuarto premio. Imos ver rapidamente cal é o número e o máis importante tamén dos premios, onde se venderon eses décimos, para saber para onde se reparten, ou se non se reparten, se van íntegros eses 200.000 euros, a que localidade. 200.000 euros están agora no momento da comprobación dese número e vemos, a ver, 200.000 euros e o número, aí estamos vendo, 78.477 euros en cada serie. 78.477. Aplausos, cuarto premio, ás 10 menos 5 da mañá, ainda non menos 5, 78.477, 200.000 euros. Aplausos no salón entre o público deste Teatro Real de Madrid. Aí estamos, Getafe, Burgos, Olot, Madrid, San Lorenzo do Escorial, Badalona, Olot, son as localidades onde se vendeu este décimo, tamén en Segovia, Toledo, Alacuás, Mislata e Valencia. De momento, estes 200.000 euros do cuarto premio 78.477 non se vendería en ninguna administración de Galicia. 31.764. Burgos, Olot, Madrid, El Escorial, Getafe, Cazorla, Badalona, Leioa no País Vasco, Mislata, Alacuás, Toledo, Segovia e Valencia. Bueno, estamos contando que a lotería pódese mercar en calquera administración de España. Por lo tanto, pois se alguén mercou lotería Segovia, Toledo, Alacuás, Mislata, Valencia, El Escorial, bueno, pois o mellor teñen sorte tamén. 78.477, cuarto premio 200.000 euros. Lembremos que xa saliu tamén o segundo, 70.048, 1.250.000 euros. Ese foi íntegramente vendido na Rúa Barquillo, na administración número 16, aquí en Madrid, que é unha administración que está moi próxima a Gran Vía. Pois xa temos aí un dos cuartos premios, 78.477, que vai a repartir 200.000 euros á serie, 20.000 euros o décimo. Número alto este tamén? Eu creo que, bueno, vai saindo así, sobre todo, o que máis me está chamando a atención é que este ano están saindo premios importantes na primeira hora do sorteo. Sí, ainda non se fixo unha hora e xa levamos 2. Sí, se levamos 2, o cal creo que contribuye a que non teña lugar ese xento, eso que decía antes Isabela, de que a xente se vai quedando medio dormida. Home, hai xente que sí, porque pero se teño moito sono igual, 4 ou 5 da mañá, pero mantén un pouco a tensión o feito de que nestas primeira hora xa saíran un par de premios, porque logo, se tiramos moitos minutos sin que saia ningún premio, hai a xente co soniquete no salón, vaise quedando así como un poquinho amodorrada, e non espabila ata que sale un premio importante. Entón, se se van salpicando así ao longo do sorteo, parece que mantén unha certa tensión e un certo punto así de interese entre os madrugadores que están ali no salón de sorteos e que se levantaron ás 2 ou 3 da mañá para estar ali a primeira hora, claro. É que claro, hai que aguantar, levar aí varias horas. Primeiro de pé, co frío, todas estas cosas. Aí, efectivamente, ese soniquete que é un pouco hipnótico, un pouco como un mantra que charrola. Ese rum, non? Vamos a volver ao sorteo, a escoitar un pouquiño pois ese ambiente. 8.825.000 euros. Agora a Santiago de Compostela, ali está a compañeira Patricia Vilar.
Patricia, aí precisamente na Porta Faxeira, que é unha das administracións que máis vende de toda Galicia, porque é un dos puntos turísticos por excelencia no noso país. Penso que ademais aí esgotaron a lotería xa un par de días. Corríxeme se me equivoco, Patricia. Disculpa, Nuria, que non entendí o que me decías. Decía Patricia que penso que nesa administración na que ti estás esgotouse a lotería xa un par de días. Ah, sí. Agora oímos confirmar con José Luis aquí, todo esgotado. Moi bons días, José Luis. Moi bons días. Aquí esgotado todo para Sí, levamos máis dunha semana sin papel, sin lotería. O feito de que temos fe na vosa administración en que repartides moitísima sorte e a expectación mediática. Aquí estamos agora mesmo un montón de medios e de momento non tocou nada. E non tocou nada, a ver cando toque isto vai ser... Pero bueno, faime moita ilusión que estades por aquí e moi agradecido sempre. E vos estades máis que acostumados porque premios grandes son moitos ao longo da historia desta administración. Sí, xa levamos moitos anos e levamos premios importantes tanto en Lotería Nacional como en xogos activos tipo Primitiva, estas cousas, xa dimos uns cuantos. Creo que este ano tuvestes aí un momento de apurón por culpa dunha pitonisa, nada menos. Contanos que pasou. Pois sí, empezou a chamar xente polo mismo número, a mí xa me extrañaba porque tanta chamada e por un mismo número algo esconde. E preguntei a unha de que chamou e díxome que era unha pitonisa de Vigo que acertaba todo e que quería aquel número. Dixen, bueno, pois xa non o hai porque xa estaba vendido. Pero sí que o tiñades ese número. Sí, viñeran 60 series para aquí, pero estaban agotadas, xa tiñamos vendida. Pois creamos ou non neses augurios das pitonisas, neste caso o galla acerte, porque estaría a sorte aquí. Ai, é un cantado, eu ojalá, claro, que distí, estaría aquí daríamos un premio, así que por min encantado. Algúnha terminación que este ano vos demandaran máis ou distinta a outros anos? Non, en eso no único que o 7 ahora é a terminación máis pedida, pero bueno, até o rei deste o 13. Ese todos os días no mes de xullo, todos os días pídenche unha terminación en 13. Non hai día que falle. Pois estaremos aquí contigo, aquí diante da administración toda a mañá e a ver que vai pasando, José Luis. A ver se repartimos algo de diñeiro. Aquí de momento eses dous premios non tocaron, pero queda moitísima mañá, moitos premios por repartir. Nin vitorisas, nin fórmulas matemáticas. Non hai ningunha fórmula para acertar con ese número do gordo de Nadal que aínda queda por saír. Facemos agora un pequeno descanso e continuamos en breves instantes. 21.744.000. Tienes poquito tiempo, pero bueno. Sí. ¿Qué salió? El segundo y un quinto, ¿no?
37.398.000 euros. 36.742.000 euros. 36.721.000 euros. 83.000 euros. 20.537.000 euros. 10 da mañá e 4 minutos continúa no Teatro Real de Madrid a función máis agardada do ano a que protagonizan os rapaces do Colexio de San Ildefonso. Sorteo extraordinario da Lotería de Nadal. En este momento, de momento, coñecemos dous premios, dos importantes. Un segundo premio, o segundo premio, e un quinto premio. Seguimos agardando a bola máis esperada deste sorteo extraordinario. A bola dos 4 millóns de euros, o gordo da Lotería de Nadal. Caramba, Moncho, a mí Bos non días. sei, pero esta voz faiseme moi familiar. Felices festas. Que tal, Bo Nadal, Luis? que tal? Moi bons días. Moitísimas gracias. Non estou Bien. traballando no sorteo. Tantos anos. Este ano vai tocar. Eu creo que sí, que pode. Como se vive deste lado? Pois casi como cando eras cativo, porque non hai que traballar. E daquela podemos facer, este ano non pode ser, porque, bueno, esquecín todos os números en Madrid, pero sí, con moita ilusión, como sempre. Traíos anotados, non? É a forma de inaugurar o Nadal, non? Dunha forma así simbólica. Comeza o Nadal con ese sorteo extraordinario. Todos o decimos, pero non por repetido deixa de ser verdade. É certo. Sí. Así comeza. Ti eres xogador? Eres dos que te deixas levar? Eu creo que me ven de familia por parte de nai, por meu avó materno, que sempre lle gustaba moito este sorteo. Pola outra parte, a avoa paterna gustaballe máis o cupón. Pero sí, a mí sí que me gusta a Lotería Nacional. E traes lotería así para toda a familia? Mandas así dende Madrid para toda a familia? Pois non moito, porque non dan os cartos para tanto. Claro, que si se deixa levar. Sí, é mellor telos e logo repartir, se tocan. Luis, ti levaches moitos anos facendo a retransmisión desde ese Teatro Real, antes era certamente noutra ubicación, xa leva dende o ano 2012 sendo ali. Que nos podes contar algunha anécdota? Como cambiou? Que te levabas para casa? Moitísimo, mira, no ano, eu creo que foi o primeiro sorteo no 2009, era daquela en Guzmán el Bueno, no salón de sorteos, e a prensa nos estábamos no poleiro, ali arriba, apretados, todos comprimidísimos. Daquela había un servizo para manternos manternos despertos e alimentados, non? E nos daban... Non, había un bocadillo. Había un bocadillo. Era un bocadillo ben. O risco estaba en comer o bocadillo. Por? Por se tocaba o gordo. Claro. Ou se hai algún premio importante, de repente tiñas a hora de falar. Logo despois si cambiaron a un catering no Palacio de Congresos de Madrid. Estivo ali un ano, creo que foi. E no Teatro Real, bueno, é moito máis confortable, estamos xa nun palco, pero aí xa non se pode comer. Ali xa non se pode comer. Hai que agardar, hai que pasar a mañá, bueno, como se poida. Pois mira, ali agora dándoche o relevo temos a nosa compañeira María Cheda que nos vai contar, non sei se agora ten algún convidado. Aí vemos, falaba antes María Cheda do peregrino, claro, vai con ese sombreiro de peregrino histórico, coa vieira. E deixou a capa porque vai moita calor hoxe aquí no Teatro Real. Peregrino, pero non es galego. De onde eres? De Málaga. De Málaga. Pero por que este atuendo entón para vir hoxe aquí? Por que esta roupa? Porque me lo hicieron este verano. Si te hacemos el traje, ¿te lo pones, padre? Pues claro que me lo pongo. Porque ti pertences a unha asociación, verdad? Sí, Asociación Mozárabe de Málaga. Barriada del Limonar, calle República Argentina. Pola ruta xacobea, verdad? Aí está. Pero o certo é que Paco aínda non chegou a Santiago, non ha sido nunca. No ha llegado, el año que viene quiero ir. Bueno, cales son os teus décimos hoxe? Que decimos tes ti? Tengo 4. Tes 4. Tes un aquí, non? De la asociación. Pois tesme que facer unha promesa. Si toca, tes que ir a Santiago. No, es que voy. ¿Sí? 100%.
Perfecto. Bueno, pois quedamos con iso. Moitísimas grazas por levar Galicia por diante. Claro. Vale, moitas gracias. Bueno, compañeiros, imos seguir buscando máis personaxes ao longo desta mañá aquí. Quedan con este décimo, se toca, xa saben que ten que ir a ver o apóstolo, ten que ir camiñando ata Santiago, non sabemos se desta guisa ou non, pero o certo é que teremos a Paco tamén ali. Seguimos buscando novas personaxes e seguimos con vos. O sorteo da Lotería de Nadal é especial polas datas nas que se celebra e a ilusión extra, pero que a xente pon nel, pero que probabilidades hai realmente de que nos toque? As matemáticas son implacables. Como xa comentamos neste bombo grande que víamos antes, van 100.000 bolas, polo que a probabilidade de que nos toque o gordo, o segundo ou o terceiro premio é moi baixa, dunha entre 100.000, ou sexa un 0,001%. Isto é moito ou é pouco? Pois os matemáticos apuntan un exemplo bastante intelixible, bastante gráfico, din que equivale a sacar coa man a cegas dun saco de case 3 kilos de arroz un único gran pintado de cor vermella. Visto así, semella aínda máis complicado. Compañeiros, non sei como viades vos esa analoxía do gran arroz, se vos parece complicado ou non. O certo é que a estatística é a que é. Pero se vos parece, nos vamos a... Non nos quita a ilusión estadística que conste, verdad? Non. Ten que vir cosas moito máis poderosas para que tenga ilusión. Pero se vos parece, imos facer unha proba. Falábamos antes desa estadística do gran arroz. Vos agradecer os meus trebellos que teño aquí guardados. Por un lado, isto é unha furna, unha peceira e unha furna, vale? E falaba antes de arroz, e eu que son moi previsora, que me gusta moito o arroz, non sei, o risoto a vos, que tal vos hai? Eu son máis de a paella. Eu de paella tamén. Sí. Pois mira, recoméndovos moito... Recoméndovos... Ui... Case temos unha desfeita. Recoméndovos moito este arroz porque non se pasa, isto é estupendo. Primeiro, vamos a intentar... Encargas ti de preparar o risoto. Vou intentalo. Vamos a meter aquí o arroz. Podes ben, sí. Sí. Bótame aí unha man para que non se verta por fora. Ningún por fora. Mira que sonique, te parecen as bolas entrando no bombo. Verdad? É a mesma emoción, verdad? Ben. Ten que ir todo, 2 kilos 700 gramos en concreto. Con isto faz, non, un risoto... Isto convidamos a redacción da Televisión de Galicia. Bueno, pero canto te leva a preparalo? Media hora, un par de horas, hora e media? A ver, hai que ir con calma, porque aquí as cosas con cariño fanse a modo. Como nos ensinaron as nosas aguas. O programa acabará cerca das 2, casi para merenda, non? Almidón. Ben, e por aquí o arroz, e por aquí o que falábamos antes. Este, non sei se pode apreciar. Ese é o gordo. Eso que, color vermello. Color vermello. Isto é un gran de arroz, de verdade. É un grao de arroz vermello. Un grao de arroz vermello. Vale. Podedes velo. Vale. E agora vou no meter aquí dentro. Vas a meterlo aí? Luís Moncho. Vale. Tedes que... Isto é o gordo. Isto é o gordo dentro do que é o bombo. O bombo grande. Esa sería a proporción? Esta sería a proporción exacta. Que me dis? Un grão de arroz dentro de 2 kilos 700 gramos. Vale? Aí vai. Isto porque non o dis cando estamos todos xogando e agora vou remexer. Vale. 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 E agora, claro... O sea que estadística sería... Estadística implacable, Moncho. Eu sinto decepcionarte. Pois totalmente. Pero agora, mira, vamos a facer a proba. Si os ahora que se apertamos todos, claro. Que che parece? O sea, que si o que saque... Voucho pasar. Hai que sacar todo. Luís, pasa aí a Moncho, primeiro a Luís. Vou facer de man inocente. Man inocente. Ti remexe, a ver se nos dá sorte que tienes tantos anos. Con ganas e ilusión. Claro, isto é como as bolas, son todos do mesmo tamaño, ca mesma todos pesan o mesmo. Teño que coller un só. O chou. Imos ver que sai por aquí. Mira que se o saca. Mira que como sai o gordo. Desmonta a teoría. Oye, creo que non, 1.000 euros. A ver, si non vai a cámara. É unha boliña de 1.000 euros, nada máis. Non sei se será nin reintegro, Sí, reintegro sí que é, non? Nada. Bueno, vale. Pois nada, Moncho, tócache. completamos. Dalle. Vamos a ver. Ponlle máis cariño. No, me poñe todo o corazón do mundo, remexo, como se fora un adulto de San Ildefons. Un adulto de San... Xa que non puden de pequeno cantar os gordo, a ver se agora teño sorte. Podes meter as 2 mans. Incluso, vamos a ver se a 2 mans... que parece que estou facendo... Sí, parece que estás amasando aí. Vamos a ver. Ahora meto gasto fondo, un solo. Un só. A ver.
Sen mirar, Y non este fagas no me trampa, gusta, a ver este. Nah, Así. nada, nada. Quedaron as mans brancas, fíxate. Totalmente. Nada. É o almidón do arroz. E máis, nin vexo vermello por aquí a saber onde están. Nada, sinto decirche que tampouco ganaches o gordo Si este me poño a ano. buscalo agora, ata que remato o programa, nin aparece. Totalmente. Nin aparece. Nin aparece, certo. E agora vou eu. A ver, tes máis sorte. A ver. Bueno, temos que quitar 2 grados, porque estos... Bueno, non importa, non importa. Non, quitamos Deixa dos, aí, quitamos deixa aí, dos. deixa O meu aí. está, o meu Dous se está. saíron. E agora vou eu. Dale aí. A ver, vou pichar A man inocente. Non mires, Non miro. Vai facer trampa presentador, o que nos faltaba. Nada. Pois nada. Que decepción, compañeiros. Deixámoslo aquí. Nada, xa está demostrado empíricamente que che toca a lotería é bastante complicado. Que che Nos toca dá gordo, por que che menos toca para gordo. un Temos que continuar, imos conectar en directo agora por teléfono con María Martínez, responsable de comunicación de Bimba e Lola, porque, compañeiros, se me podedes botar unha man. Hola. Hola. Hola María, que tal? Parece que tal? Que tal, María? Parece que tocou aí algo do segundo premio, si estou ben informada. Ha tocado o segundo premio. Bueno, imagínate cómo está aquí a oficina, como locos. ¿Dónde estades vos, María? Físicamente. En Vigo. E que levabades? Que décimos, participacións, como é? Participacións. Canto xogabades por participación? Pois 5 euros. Eu xoguei 10, entón son casi 62.000 pavos. É que... Xa fixeches a conta, xa fixeches a conta, María. Home, non, é o primeiro que mirei. Eu mirei primeiro se había comprado ben. Sí? Non sabes como miramos os números, a ver se era verdade ou non era verdade. E despois, canto había tocado, claro. Claro, porque nós, polo que víamos aquí, destes 70.048, segundo as primeiras informacións que era... Perdón, María? Te digo que ese é o número. Creo que vou a tatuar. Creo que vas a tatuar, sí. Bueno, seguro que... Bueno, non sei se ti eres moi xogadora, se este número xa o levabades na empresa ou foi algo casual este ano. No, sempre xogábamos o mesmo número na empresa. Sempre o mesmo número. Bueno, isto xa queda blindado para vos, supoño, non? Para todos os anos. Total, home. Sodes moitos, compañeiros. Como estades vivindo aí na empresa? Bueno, imagínate. Ademais, eu chegaba tarde e de repente... chego á oficina e só los coitaba gritos, abrazos, eu dicía, pero que pasa? E nada, era o segundo premio que se había tocado. O sea que hoxe en día... Mira, decían por aquí, o mellor luz do ano. Tanto. Mira que os luz adoitan ser complicados, pero hoxe seguramente é un luz que non ides esquecer nunca. Hoxe non sei se haberá moito tempo de traballo aí ou será de celebración. Moitísimas grazas, María, por atendernos e parabéns. Están traendo champán, entonces hoxe creo que traballar o deixamos para logo. Deixámolo para outro día. Moitísimas grazas, María, por atendernos. Sí, Odito, parabéns. Nada, e agora imos ata Vigo, ben cerquiña de Porriño, ali está o compañeiro Cristian. Cristian, contanos como está indo a mañá por aí. Non sei se tamén houve algún petisco ou de momento estades a cero. Que tal? Moi boas, Nuria. Pois a mañá, como estamos vendo, cun pouquiño de chuvia. De momento aquí estamos a cero, pero non vos preocupedes porque estamos cunha das persoas máis emblemáticas de todo Vigo nesta data concreta. Estamos aquí con Juan. Juan, vente por aquí. Juan non deixa de estar pendiente da pantalla, está aí a ver se cae algún premio aquí nesta administración da Porta do Sol. Juan, canto levades vendido este ano e por que en concreto eres unha das persoas máis emblemáticas? Canto levas repartido en total? Hemos repartido moitos premios nos últimos anos, máis de 12 premios. Estamos a espera de que caiga alguno máis este año. El año pasado fueron 4 y aparte de eso, la ilusión no falta. Llevamos más de 4,5 millones de premios
en la Lotería de Navidad e aí estamos. Pero comentábasme agora hai uns minutiños, dicíasme, xa caíron 2 premios, caerá algún aquí, había dúbidas, pero ainda así a ilusión está intacta, non? Ilusión hasta el final siempre, porque siempre cualquier premio que venga siempre es bienvenido e ganas no faltan. Houbo moita venda este ano? Aumentou un pouco máis que o ano pasado, tuvo días tamén porque a choiva tamén fai moito. Cuando llueve la gente se disipa, cuando no llueve tenemos las colas moi largas. E cal foi a terminación así máis demandada este ano? Cal foi o primeiro número que se vendeu aquí este ano? La terminación más demandada siempre es el 7, se acabó toda ya 3 semanas antes del sorteo, al menos nosotros acabamos toda. Y los números más demandados siempre son el 69, el 15, el 13, todos esos que se acaban en la primera semana de venta, ya en el verano, con lo cual ya no llegan a Navidades. Tiñas coitado que este ano, como é 2025, que a terminación 25 xa se acabou o primeiro día, non? Xa nin a vimos, Pero estamos no ano 25, 5 é moi demandado, é un número moi difícil de conseguir. Bueno, pois seguiremos toda esta mañá aquí a ver se cae algún premio nesta administración de Vigo, pero xa vos digo, se cae algún aquí xa vos lo contaremos, estaremos aquí pendientes con Juan, verdad Juan? Contentos? Estaremos en eso. Así que nada, piquiños, compañeiros. Suerte para todos. Aí queda Cristian, pero xa se vai poñer en camiño a busca dos agraciados dese segundo premio en Moscos, que tivemos ocasión de falar, María, da empresa Bimba e Lola. Volvemos agora ao Salón do Teatro Real con Sabela. Sabela. DC20 e agora neste xogo que continúa, que comezaba ás 9 da mañá e no que están participando 27 millóns de persoas no sorteo extraordinario da lotaría, están comezando a entrar novos xogadores. Se nos damos de conta, primeira hora da mañá, os protagonistas neste xogo global e social que dicía Moncho eran os nenos e as nenas do Residencia de San Ildefonso, os bombos, os premios, os números, esas bolas, unhas bolas que, por certo, dicíamos, son de madera de buxo, que son exactamente iguais todas, pesan 13 miligramos e teñen xa unha antigüidade de 13 anos. Eu teño aquí anotado 15 anos levan estas bolas de 3 gramos, pesan todas 3 gramos, dicía 13, 3 gramos exactamente, pesan todas as bolas e teñen un diámetro de 18 milímetros. É moi probable que o vindeiro ano este sorteo da Lotería de Nadal vai a ser xa con bolas novas. Bueno, pois eu digo, as bolas dos premios, dos números, os nenos e as nenas da Residencia de San Ildefonso, o escenario era o protagonista, a ilusión, que eu non quero dicir moito esa palabra porque é unha palabra que se repite moitísimo ao longo do día e xa pois perde a ilusión falar tantísimo de ilusión porque hai moita xente que seguramente hoxe non ten ilusión pola lotería ou polo que sexa. Bueno, pois engádense novos xogadores. Agora estamos escoitando xa algúns dos premiados. Acabamos de escoitar a esa persoa que en Bimba e Lola pois recibían parte dese segundo premio. Escoitamos os premiados, escoitamos os agraciados e entran en escena outros xogadores novos, que son os que venden os boletos. Tamén estamos empezando a escoitar os que están nas loterías, nas administracións. Hai máis de 4.000 administracións de loterías en toda España. É importantísimo este sorteo para eles porque prácticamente o 30% da facturación en algunhas administracións, a metade da facturación anual é durante estes días de Nadal. Para eles, bueno, hai moitas veces que preguntamos, as persoas que venden os boletos gañadores levan parte dese premio, levan unha porcentaxe do premio, por exemplo, se hai unha administración que vende o premio gordo, leva parte dese premio? Pois non, a administración queda cun 4,5% dese premio. Que bueno, non, perdón, dese premio non. De cada décimo leva 90 céntimos por décimo que vende. E leva unha comisión moito máis baixa do que levan esas administracións noutros premios. Falamos de actores novos e hai un actor tamén que salta agora como novidade, Rapel, o vidente. Dixo nestes últimos días que ia caer un premio en San Lorenzo del Escorial. Pois ben, o cuarto premio que hai dous, o primeiro que saiu 78.477, vendeuse en dúas administracións
participacións de San Lorenzo del Escorial. Por lo tanto, falábamos de probabilidades, eu dicía ao principio desta conexión, cando comezábamos o programa, hai un 85% de probabilidades de que non nos toque absolutamente nada hoxe no sorteo do Nadal. Bueno, pois Rapelo, vidente, dixo que ia caer en San Lorenzo del Escorial, non acertou o número, pero acertou a localidade e tampouco era o gordo, de momento un cuarto premio. Hai 4 irmáns que cantan hoxe números de premios e de bolas, 4 irmáns que teñen hoxe a posibilidade de ir para casa, pois despois de cantar importantes premios. Deixo unha pregunta para o plató, compañeiros, compramos a lotería por ilusión ou por medo a que non nos toque nada? Pois a verdade é que o facemos tamén por certa presión social, sobre todo no que ten que ver cos vecinos da empresa na que un traballa. Pois sí, imagínate en Bimba e Lola os que non compraron ningunha participación hoxe, co feliz que estaba a responsable de comunicación, os outros teñen que estar, como diría a miña aboa, doentes. Doentes. Sí. Por certo. En relación con eso, unha cosa nada máis, non é por interrumpir. Ten un compañeiro na televisión, non vou decir quen é, que di que a lotería de Nadal é o imposto revolucionario, que mercamos todos aquí na radio e na televisión, porque imagínate que toca, entón, él non lle gustan nada os xogos de azar, por medo Por si acaso. considera isto o imposto revolucionario, que no sitio onde traballas tes que mercar sí ou sí. Sí, porque quedache unha cara de tonto, parvo. Falando de empresas, Luís, tantos anos traballando nesta casa, unha das caras máis coñecidas e máis queridas. Contanos, por favor, en que andas agora mesmo, e temos que dicir que se che bota moito en falta. Bueno, gracias. Eu agora dirixo a Casa de Galicia en Madrid. É a representación do goberno galego e ademais desa función non temos encomendadas cousas moi bonitas. A relación ca colectividade galega, a relación cos axentes económicos, sociais de Madrid, polo que nos interesa de intercambio, e a promoción da nosa lingua, da nosa cultura, do turismo e da economía. Temos nese sentido retos importantes, non? Estamos rematando xa as obras para inaugurar na Casa de Galicia a Oficina Económica de Galicia en Madrid. Será a primeira oficina económica que se abre fora de Galicia e creo que vai, bueno, aquí está dando moi bo resultado e creo que é moi interesante poñer un pé en Madrid para tamén captar ali inversores, xente que veña a crear riqueza, que veña a crear emprego e acompañalos durante todo o proceso. A cousa é máis técnica, pero non sei se lembrades, cando se presentou aquí en Galicia, se presentou unha campaña que era desburocratización. Eso é o que pretende, coller o inversor e poñerlle todo moi doado. E seguiremos... Moitísimas grazas, Luís, por estar Non aquí hoxe. deixes que se marche, a ver, que número xoga a Casa de Galicia en Madrid? Pois non xo sei, porque digo que me quedaron ali os números. Veño absolutamente cego. Pero mercaría todo o mundo ali, non? Pois espero que sí, esperemos que sí. E espero tamén que se hoxe se o gordo e nos toca, pois que alguén... Que non lo digas para que poida chamar, non? Que me chame e diga, Luís, temos o gordo. E da tele sigues mercando, non? Tamén. Claro, eso hai que ter un pé aquí tamén. Da miña casa e da casa. Hai que comprar os dous. Pois moitísimas grazas, Luís, por acompañarnos. Seguro que un talismán hoxe para nos neste programa especial. Pois sería unha alegría, se isto supón que ven a sorte que ven o gordo para Galicia. Oxalá que sí, oxalá que sí. Nos temos que seguir o noso percorrido. Imos agora ata a esquina máis lonxana en que estamos hoxe cun dos nosos reporteiros, Alejandro, que está no barco de Valdeorras. Non sei se empezou a aquecer un pouquiño o día porque por ali as temperaturas andan bastante frías. Que tal, Nuria? Efectivamente, estamos tendo unha mañá moi fría, pero estamos pasando un bo rato agradable aquí nesta administración número 1 desta localidade. Precisamente, acompáñanos Alicia Alonso, que é unha das súas loteiras. Alicia, moi bons días. Que pasa aquí no barco que parece que non toca nunca? A verdade é que nos ten un pouco olvidada a sorte, pero bueno, nunca non vimos un quinto premio no ano 2011 e tamén creo que fai 2 anos un quinto premio tamén no sorteo de Nadal. A verdade é que o gordo non o temos dado hasta o momento, pero aínda estamos a tempo. Ainda estades a tempo. Imos ir precisamente a ese ano 2011.
Repartistedes aquí case máis de 3 millóns de euros. Como lembras ese día? Pois, bueno, é un día que se vive intensamente de todas as formas posibles e sobre todo para nosos loteiros porque temos a ilusión de polo menos compensar a xente todo o diñeiro que se gasta e toda a ilusión que pon no sorteo de Nadal. A verdade é que foi un día diferente, un día de alegría e, bueno, esperemos que este ano se volva a repetir. Hai nervios por un día como hoxe? Sí, sempre temos nervios. Os días anteriores aos sorteos son días de nervios, de moito traballo. Bueno, esperemos que se compense un pouco todo o esforzo que facemos durante estes días. Dicíamos, estes últimos días houbo moito movimento aquí nas administracións? Moitísimo movimento, moitísimo. Toda a semana. Este ano, ademais, foi un ano no que vimos un incrementado o número de ventas. Foi un ano que se vendeu moitísima lotería. Non sei se aquí tuvo algo que ver todo o problema dos incendios. Como sabedes, durante o verán asolouse prácticamente a comarca inteira, non quedou creo que ningún concello sin que sufrir esa lacra dos incendios. Bueno, creo que eso tamén fixo que a xente se animara un pouquiño máis a comprar lotería, porque sempre hai esa cousa de que o sitio onde hai algunha desgracia é o sitio que despois resulta agraciado no sorteo de Nadal. A ver se é verdade. É tamén un sitio de paso, ven moita xente, non, a mercar lotería por aquí de fora da localidade. Si, somos a única administración que hai na comarca de Valdeorras, veñe xente, bueno, somos fronteira coa provincia de León, camiño para entrar xa na meseta, e si, temos moitísima xente de fora, peregrinos que veñen a facer o camiño de inverno, si que pasa moitísima xente ao largo do ano. Pois Alicia, moitísimas grazas por atendernos. Só vos digo, compañeiros, que Alicia e a súa compañeira Yolanda teñen o cava preparado aí na trastenda da administración por se fose necesario. Agardemos que sexa así. Falaba Alejandro e a loteira de que é a única administración do Barco de Valdeorras e que oxalá que chegue a sorte ali porque pasaron, bueno, pues eso, un verán bastante complicado co tema dos lumes. Ás veces pensamos que hai unha especie de lei compensatoria nos lugares en que sucederon cousas que é xusto que caia un premio. Iso é o que nos leva moitas veces precisamente a mercar nestos lugares ou nestas datas ou en relación con estos sitios algún tipo de cupón, premio, participación de lotería. E a lotería de Nadal sí que se presta moitísimo a este tipo de xogos, entre comillas, porque sempre temos un pouco esa sensación de que a vida ten que compensarnos en alguna medida e o lado dunha desgracia, e ademais, se facemos un pouco o histórico destes sorteos da lotería de Nadal, sí é verdad que atopamos, é certo que atopamos moitas veces que non hai esta relación, pero hai outras que sí, que o mellor... Oxalá que fora así en calquera caso, porque despois é moi agradable ver cando chegan as 2:30 da tarde os compañeiros do telexornal falando con esta xente destos sitios onde houve problemas ao longo deste ano, que senten como unha especie de liberación, de sensación de alivio, non de... Pois mira, dentro da desgracia rematamos ben o ano, aínda que o diñeiro non é importante, sí que axudan este tipo de... A ver, os cartos non son importantes cando estés, cando che faltan, vaya si non son importantes. É que estaba ahora contando, sabes por que digo eso? Porque estaba ahora escribindo aquí un amigo que me decía, bueno, vou poñendo xa nas redes sociais o de saúde... O día da saúde, non? O día da saúde, porque logo xa, como sei que as dúas non me vai a tocar nada, xa despois os cartos quedan, pero se vou poñendo agora o da saúde. En calquera caso, parece unha banalidade, pero sí que é certo que a saúde é o máis importante, o que... Se nos falta a saúde, todo o demais ten pouca importancia. De feito, creo que deberíamos de cambiar o printer do programa, en lugar de poñer o especial Lotería de Nadal, poñer especial Día da Saúde, porque o día que todos os nos acordamos de que é importante ter saúde, e por certo mandamos un saúdo moi agarimoso a toda aquela xente que o mellor agora nos este vendo dende as súas camas de hospital, dende esa situación difícil que o mellor está atravesando, ou fora das súas casas, porque e que se está acompañando un pouco con este programa, non? Entón, poñerles un saúdo. Tamén vamos a retomar eso que comentaba a compañeira dos bruxos e dos adiviños, que non sei, Rapel, que decía que iba a caer nun determinado sitio, non sabía o número, pois sabía o sitio. Eu quería preguntarche se ti levas así algún tipo de portafortunas así aí debaixo da mesa, non? Ai, non. Xogas así. Debaixo da mesa teña algunha cousa, pero despois vale. Agora temos que facer unha pequeniña pausa para a publicidade, despois seguiremos falando de todo o que nos depara esta mañá, da sorte e da saúde tamén. 7.163.
13:34 da mañá, levamos xa hora e media de sorteo, Moncho. De momento só saíron dous dos 13 premios principais, ainda queda moita tela que cortar, por tanto volvemos ao Teatro Real. Sabela, mantense a emoción ou xa decaen un poquinho os ánimos a vista de que xa hai un bonaquiño? Ai, parece que cae agora mismo. Premio. Agora mesmo. Un quinto premio. Outro. 10:34 da mañá, un primeiro quinto premio. Lembremos que hai 8 quintos premios. Cuarta táboa da mañá, houbo premio na primeira táboa e na terceira. 60.000 euros, o número, estámoslo vendo, o 23.112. Número 23.112, premiado con 60.000 euros en cada serie. 23.112, 60.000 euros, primeiro quinto premio. Imos escoitar a Alba e a Italy, que son as nenas da Residencia San Ildefonso, que cantaban esta cuarta táboa no primeiro arame. Un quinto premio. Andorra, Zaragoza, Granada, Bilbao, Plasencia, Barcelona, Castro Urdiales, Campo de Criptana, Zaragoza, Manises, Alacuás de novo, Béjar, San Pedro del Pinatar en Murcia, en Madrid, tamén en Sort, en Girona. De momento, tamén en Palma de Mallorca e en Madrid, vendidos 23.112, son 60.000 euros por serie, 6.000 euros por décimo o 23112. A verdade é que é un número dos que chaman bonitos. 23.112. máis aplausos neste Salón de Loterías no Teatro Real de Madrid. 10:34 minutos, terceiro premio, que un quinto. Hai 8 quintos premios, pois este é o primeiro. De momento, dos bombos, dos premios e dos números, saíron 3 números premiados. O 70.048 ás 9:22 minutos, 1.250.000 euros por serie, que son 125.000 euros por décimo. Un cuarto premio, que hai dous, de 200.000 euros por serie, 20.000 euros por décimo, 78.477. E un primeiro quinto premio que acaba de sair, 60.000 euros por serie, 6.000 euros por décimo, 23.112. De momento, os 3 premios están moi repartidos, pero ningún deses números foi vendido nunha administración de Galicia. É certo que é posible que algunha participación ou que tamén moitos dos décimos vendidos noutras administracións acaben en xente de Galicia ou en galegos, pero de momento o que din desde Loterías e Apostas do Estado, no rexistro de vendas destes números, ningún deles foi vendido en administracións de Galicia. Hai 1.980 décimos que teñen o mesmo número. 100.000 números, 198 series. De momento, estes 3 premios que xa saíron, ningún deles se vendeu en ninguna administración galega, pero iso hai que matizar, claro, non significa que non haxa ningún galego que non fora agraciado. Antes viámolo, as traballadores de Bimba e Lola que sí que levaron un petisco. Pode ser que a xente que o mercara online ou iso nas vacacións, así que a esperanza non está de todo perdida de momento. Non, además eu creo que hai que reservarse para os premios importantes. Absolutamente. Os galegos agora mesmo é reservarnos para esos premios importantes que aínda van a sair. De momento está a sorte un poquinho esquiva, pero eu creo que é como se nos agardáramos esos minutos finais do partido con ese primeiro premio, con ese gordo, e logo con un montón de premios menores que tamén están pendentes de sair, e que eu son
teño esperanza, aínda que teóricamente non a podo demostrar, de que sí que toquemos algo aquí en Galicia ao longo desta edición. Seguro que sí. Antes comentaba Sabela un tema que me parece importante destacar, esa reivindicación dos loteiros co tema do décimo, non? Que está conxelado o seu prezo dende hai tempo, pero non vamos a falar diso, vamos a falar de algo que seguro que preocupa máis que o feito de que eses premios, esas contías que antes hai anos parecían pois moi grandes, moi grosas, que daban para mercar moitas cousas, hoxe en día xa non é tanto, digamos, a inflación foi menoscabando, non, o poder adquisitivo, o sea, o poder dos premios. Creo que, un momentiño, temos que volver ao salón agora mesmo, Sabela. A ver, que hai un novo premio, un novo quinto premio. Son 8 quintos premios, acababa de salir o 23.112 e, por certo, había unha persoa premiada no Salón de Lotarías. Agora está falando con algúns compañeros dos medios de comunicación porque el tiña un décimo que ensinaba do 23.112, ese primeiro quinto premio que saía, e agora acaba de sair outro. Acaban de cantar Alba e Italy da cuarta táboa. É o segundo premio que cantan estas dúas rapazas e aínda non van nin pola metade da táboa. Polo tanto, Alba e Italy hoxe marcharán contentísimas para casa. Imos ver, 60.000 euros a serie, 60.649, 60649, segundo, quinto premio, que son 8 quintos premios, son 60.000 euros a serie, 6.000 euros por décimo. Imos a escoitar a Alba e a Italy, 60.649. Aplausos entre o público nas butacas, estas case 600 persoas que están asistindo en directo aquí no Teatro Real de Madrid a este sorteo. 60.649, 60.000 euros por serie. Aí estamos vendo as localidades onde se venderon. Na administración número 6 de Roquetas del Mar en Almería, Málaga, Pontevedra. Atención, na administración número 1 de Pontevedra, Las Palmas de Gran Canaria, Madrid, Fraga, Cuenca, Santander e Vila de Cans. Pero atención, porque este número 60.649, 60.000 euros tamén na Illa de Arousa, Sanxenxo, Ourense. Na administración número 4, na número 1 de Illa de Arousa, na número 1 de Sanxenxo tamén, en Plasencia, Cádiz, Huesca, Laguna de Duero, en Valladolid. E a relación de localidades onde se venderon este quinto premio, que é o segundo quinto que sae desta mañá, 60.649. Atención, Pontevedra, Illa de Arousa, Sanxenxo, tamén en Ourense. O sorteo continúa, pero agora, cando son as 10:42 minutos, a noticia de momento desde o Teatro Real de Madrid é que este número foi vendido en parte en varias administracións de Galicia. É unha novidade porque ata agora, ao longo desta mañá, dende a 9 que comezaba o sorteo, tivemos que esperar, xa o vemos, case 2 horas, algo máis de 1 hora e media, para que algún destes números premiados fora vendido en algunha administración de loterías de Galicia. Bueno, pois xa o temos, un quinto premio, o segundo que sae, 60.649, vendido en parte porque está moi repartido, a venda en moitas administracións de varias localidades de España, pero parte deste quinto premio foi vendido en Galicia. Lembremos, un quinto premio, que hai 8 quintos premios, son 60.000 euros por serie, 6.000 euros por décimo. Estamos a espera de que nos manden, de que nos fagan chegar ata aquí cantas series se venderon deste número nas administracións galegas, pero en breve poderemos ter esa información e saberemos canta cantidade destes cartos deste segundo quinto premio que sae vai para Galicia. Por fin nos estreamos, Moncho, que alegría, caeu parte deste quinto premio dos 60.649 en Sanxenxo, na Illa de Arousa, en Pontevedra.
e tamén en Ourense capital. Sí, Que alegría. comentarlle a xente que, bueno, que aqueles que tiñen unha pequena participación que non chegue a 2.000 euros se poden pasar a cobrar esta tarde. Home, en canto se verifiquen os premios a partir das 5:30, 6 da tarde en calquera administración de lotería, sempre cando a cantidade non supere os 2.000 euros. Sí, poden facelo, xa ali lles pagarían en metálico ou ben por Bizum, que tamén a loterías tamén se actualiza, se moderniza. Iso sí, xa para premios maiores hai que agardar a mañá. Pero dá máis Unhas gusto horiñas. o feito de que ir ali, entregar o 10º e marchar cos 2.000 euros, non? Outro. Estamos en racha. Aí, A ver que pasa. atención. Tenemos carrerilla. Atención porque o público está de pé aquí no salón, no Teatro Real. Os fotógrafos apuntan directísimamente o gordo, premio gordo. Atención, 4 millóns de euros. Acaba de sair o premio gordo cando son as 11 menos cuarto da mañá. Este número era o máis esperado como cada ano, 4 millóns de euros, 79.432, 79.432, 79432, imos escoitalo. Bueno, 4 millóns de euros en cada serie, 400.000 euros por décimo, menos o que leva Facenda, quedan uns 328.000. Hoy vendido na Bañeza, en Villablino, en León, en Madrid, en na Pola de Gordón, en León tamén. Atención de momento únicamente nestas 4 localidades, en León, Madrid, no, en León e Madrid únicamente, porque La Bañeza, Villablino e Pola de Gordón están ubicadas en León e tamén na administración número 246 de Madrid. Atención porque o gordo únicamente vendido na provincia de León e de Madrid. Premio gordo 11 menos cuarto da mañá, 79.432. Bueno, pois era o número polo que levábamos agardando probablemente moita xente desde o ano pasado, non? Desde o sorteo de Lotería Extraordinaria de Nadal do ano pasado. Había dúbidas, non se sabía o número que era, nunca se pode saber, e aí está a graza do xogo. 794332 é o número do premio gordo do sorteo extraordinario da Lotería de Nadal este ano. É un dos máis madrugadores? Bueno, pois a verdade é que sí, estou vendo aquí as notas o ano pasado, 2024, o premio gordo saiu ás 11:27, no 2023 a 1:15, no 2017 ás 12 prácticamente, 2016 tamén ás 11:57, no 2015 ás 12:15, 2014 a 1 do mediodía. Pois é un dos madrugadores, poderíamos decir, 10:45 da mañá, vendido íntegramente en administracións ubicadas en León e en Madrid. Todo o mundo a mirar onde mercou as súas papeletas da sorteo de Nadal, porque en varias administracións de León, en 3 e tamén en Madrid, ese número 79.432, que son 400.000 euros o décimo, 4 millóns de euros en cada serie. Pois nada, Moncho, xa temos aquí o primeiro premio e outro ano que non nos toca. Non, pero caeu cerca, coincide aquilo que ti apuntabas relacionado precisamente cunha desgracia e con un verán que tiveron problemático e conflictivo con tema dos lumes, porque foi precisamente en León, Villablino, se non recordo mal, o sea, zona afectada. Mira como neste caso, aquilo que comentábamos de unha desgracia ben asociada con este premio. O que sí é que rematen dous, que non é das terminacións
premiacións máis queridas, non? máis queridas polos consumidores, non? Por certo, falamos sempre dos premios principais, eses 13 premios gordos e tamén esas pedreas, pero ollo porque hai máis combinacións que son premiadas, as aproximacións, por exemplo, imos a Porriño con Xoán Pereira porque ali venderonse as aproximacións deste premio gordo. Contanos, Xoán. Pois sí, Nuria, é unha aproximación, pero está roldando a sorte aquí nesta administración. Xa contábamos a primeira hora que algo habería que celebrar seguro ao longo da mañá. Estamos aquí con Benjamín Martínez, que é o xerente da administración. Exactamente, a aproximación, é dicir, o número anterior e o posterior do gordo que acaba de sair, non é así? Sí, justamente, tanto do primeiro como do segundo premio demos o número anterior e o posterior. Unha pena por non dar na diana, do punto da diana, pero bueno, contentos tamén de repartir o que son pedreas e terminacións e aproximacións. Bueno, ainda quedan bastantes números por repartir, seguro que algún dades na diana, pero máis ou menos de que cantidad de diñeiro estamos falando por décimo, tanto na aproximación do gordo como no do segundo premio? Sí, o premio creo que son 1.200 euros por cada décimo da aproximación do primeiro, o anterior e o posterior o primeiro premio. E nada, queda moito sorteo ainda quedan grandes premios, quedan terceiros, cuartos, quintos, con moitas ganas de sacar o champán a ver se podemos brindar e celebrar algo aquí en Porriño. Seguro que nos imos mollar con viño espumoso ao longo da mañá en algún momento do sorteo, que ainda queda moito, pero tampouco é por agora un dato que tedes eso de cantos décimos pudestes vender dos 79.431 e o dos 79.433, que son os que se aproximan ao gordo, non? Sí, non sabemos neste momento cantos décimos demos de cada un, pero bueno, contentos de eso, de sempre dar premios entre nosos clientes, e cando son aproximacións preferíamos o gordo, pero a verdad que sempre contentos. Bueno, o historial de premios desta administración é xa ben coñecido, falábamos a mañá de que figura no quinto posto da administración en que máis premios caen, e iso, bueno, pois funciona o azar, a sorte, obviamente a fortuna, pero tamén unha estrategia de vender cantos máis números distintos mellor. E iso explica un poquinho parte do éxito, non, Benjamín? Sí, bueno, nós por sorte, ao final, cando máis creces, máis clientes tes, evidentemente máis número, volumen de ventas tes, pois máis números podes chegar a alcanzar, pero bueno, nós todos os números que temos, que podemos alcanzar, calquer punto de venta de lotería, ten o seu alcance. Creo que tamén debe haber un meigallo, porque iso, nos últimos 6 anos 5 gordos, pois non é cousa fácil. Moi contentos de ser a nivel nacional pois un dos que máis premios reparte, pois a nivel de nunha vila como Porriño. Por final, Porriño somos 20.000 personas, comparándonos con cidades como pode ser Madrid, Barcelona, Manises, que claro, vive moita máis xente, pasa moita máis xente, pero super orgullosos de todo o traballo que hai detrás de todo isto, porque isto é unha campaña de Navidad que empeza xa en xuño, entón hai moito traballo detrás e contentos. Empeza en xuño e non só aquí na oficina, na venta de billetes físicos a través da máquina, porque esta é unha administración que ten un negocio compartido, non é exclusivo de loterías, tamén ten parte de estanco e outros elementos, pero sí é que por aquí pasa milleiros de persoas, peregrinos sobre todo do camiño, que fan o camiño portugués, que teñen parada casi obrigatoria pasada, o sea, o tránsito casi obrigatorio polo Porriño, e iso quere dicir que os premios que aquí se reparten viaxan por todo o mundo prácticamente. Sí, temos tamén vendemos pola web, por internet, mandamos moita lotería por todo España e tamén por Europa e todo. Eso, pasa moita xente por aquí, eso, primeira etapa de Camiño Santiago, Camiño Portugués, e por sorte temos moita clientela diversa, e nosa lotería pois recorre todos os lugares, poblacións de toda España. Bueno, pois é unha aproximación que non dá para aínda sacar a camiseta nin cartaces, pero bueno, ímonos achegando. De si caeu algo foi dese quinto premio, os 60.649, que caeu en Sanxenxo, na Illa de Arousa, en Pontevedra e en Ourense. Creo que temos comunicación precisamente co loteiro de Sanxenxo que despachou este número. Hola, que tal? Hola,
Non o temos aínda, de momento, intentaremos establecer esa comunicación máis tarde. As persoas están, claro, chamando... Claro, estamos todos chamando. E non se pode atender a todos simultáneamente, supoño que estará absolutamente co teléfono totalmente bloqueado, non? E estábamos antes no porriño con Xoan Pereira, con esas aproximacións. Que sensación ten que ser estar rozando o gordo e quedarte ou ben por diante ou por detrás? É outro clásico, si acaba en 2, teño 4 e teño 1. E logo hai outra historia que pasa moitas veces, que dis, manda, acabo de estar, por exemplo, en León, e non merquei lotería. Que curioso. Ou pasache por ali... Pensa agora mismo en toda aquela xente da zona de León onde tocou que o mellor este ano por cuestións de ocio ou de traballo visitaron 20 ou 30 localidades. Levan lotería desas 20 ou 30 localidades e non leva do seu pobo onde tocou. Como che queda a cara? Esas cousas pasan. Esas cousas pasan, está claro. Imos agora, volvemos a Vigo, está ali Cristian Romero. Cristian, contanos, hai ambiente xa por aí? Estou vendo bastante ambiente xa. Vaya, se hai ambiente, non escoitaba nada do que me dicías, Nuria. Aquí, xusto na sede... Segundo premio aquí en Vigo. Sabedes o animadas que están todas. Que locura, 125.000 euros por cada décimo. Chicas, que como estades, contentas? E de repartir un pouco conmigo, ou non? Agarra, que estamos en directo, por favor, a ver. Bueno, chicas, canto vos tocou? A todas 125.000? No, pero por aí da igual. Ay, para non hacemos asco nada, E o premio, cale o décimo? Vente por aquí, Armando. 70.048. Qué alegría vivir isto aquí. Ai, ai. Pero que ao final acabamos salpicados todos. Qué alegría vivir isto aquí, compañeiros, de verdad. Qué emoción tremenda, ainda por riba comentalo en directo. Ainda que estou seguro que o mellor para elas é pasar este rato sen traballar, El sueño de mi vida era este, el sueño de mi vida. Que toca a lotería e que, non? No traballo con toda a xente. Ainda por riba este anaco de tempo que, pois descansalo, non? Tomar un poquinho de champán. A veces non se traballa. Pois bueno, compañeros, nos vamos quedar por aquí un pouquiño celebrando con elas e con todos eles esta tremenda alegría, esta tremenda ilusión que teñen. E a ver nada, a ver seguimos cantando premios por Galicia. Oxalá que sí, que sigamos cantando premios. Que alegría ver estas manifestacións de euforia, non? Xa tiñamos ganas. Sí, porque ademais é que cando, bueno, xogas un número por unha cuestión de recaudar cartos para un viaxe fin de curso, para algún tipo de actividades solitarias, incluso para algún tema de asociacións. Ahora estaba mirando, por exemplo, os datos do Premio Gordo. Houve unha parte, bueno, relativamente importante que caíu nunha asociación que se dedica a axudar a xente con problemas de Alzheimer. Entón, bueno, cando é ou ben para ocio, ou ben para unha sociedade, para un grupo que o necesita, pois aí ten un pouco esa sensación de que dis, mira, a min é que non me tocou, pero realmente, bueno, que lle toque a xente que o necesite. Eu creo que o que necesitábamos agora, Nuria, me gustaría se puidéramos ver a esos personaxes que sabes que a mí me volven absolutamente todos, que nunca lles toca nada, pero teñen os seus minutos de gloria, non sei se aquí ou no salón de sorteos. Temos máis desos, ou non? Pois os teus desexos son ordes para min, porque María Cheda atopou dous deses personaxes singulares irrepetibles que poboan o Salón do Teatro Real e agora mesmo van a ter o seu minuto de gloria, María. Dende logo que mañá levamos, compañeiros. Aquí temos a dous superheróis. Dous superheróis? Sí, Super Arlequín e Goku. E que levades aquí? Misión El Gordo. Bueno, a vos polo de agora non vos tocou nada. Bueno, la misión seguirá. Volveremos al año que viene a seguir con la misión. Pero que diciades, non lles toca nada, pero viven con moitísima ilusión, con moitísima emoción este momento, porque cando tocou o Gordo, os primeiros en aplaudir eran eles. Sí, claro que sí. Canto tempo levades aquí? Canto tempo tivechedes que agardar para chegar aquí? Pues nosotros lleguemos aquí viernes
o venres, e dende o venres dormindo na rúa. No, teníamos un hotel, yo anoche no dormí en el hotel, que aunque hubiera cogido una noche sola me hubiera valido. E ia desturnando, ¿no? Ahora nos cogemos otra vez el AVE y nos vamos para Alicante. Bueno, é a ilusión de, aínda que non gañades algo de cartos, pois estivechedes aquí, ¿no? Claro, y a seguir trabajando y a ver si el año viene volvemos a ver si la conseguimos. Venga, pois moitísimas grazas aos dous. É o importante poder estar aquí, ter saúde, é o día de saber que quedan moitas cousas, ademais dos cartos. Por certo, aquí sabemos que o Premio Gordo se deu en Madrid, pero aquí no Teatro Real, nunha das butacas, está un dos gañadores do quinto premio. Imos ver se conseguimos falar con el, porque pegou un salto dende a súa cadeira e todos tentamos ir por el correndo, porque foi un dos gañadores do quinto premio e está aquí no Teatro Real. El sí, agraciado, eles non, pero igualmente contentos. Todos contentos, iso sí, dicía que hai unha persoa nese patio de butacas que leva un 10º premiado con ese quinto premio, oxalá que despois podamos falar con el, que nos conte como se vive dende ali, non? Hombre, creo que se vive dun xeito distinto e diferente. A mí, máis que cando lle toca, como son un pouco rabudo, me gusta cando hai unha falsa alarma. Ai, claro. Sí, cando tocou, non é nada. Teño aquí unha curiosidade, mira, o Gordo este ano acaba en 32, vale. Sabes cando foi a última vez que acabou en 32, no ano 1875, que o número premiado foi o 7.932. Dende entón non volverá a acabar en 32. Xa choveu, Xa choveu bastante, e máis que choverá seguramente, polo menos aquí en Galicia. Home, espero que acabar en 32 tarde... Nunca se sabe, pode sair repetido. En calquera caso, nos vamos a seguir aquí contándolles, porque ainda nos queda un terceiro premio, un cuarto premio e 6 quintos premios. Facemos unha pequeniña pausa agora para a publicidade. 58.751. Sorteo neste día de lotería, deste sorteo extraordinario de lotería de Nadal, e imos agora a falar con Celia Portela, que é a administradora da Administración número 1 de Pontevedra, onde caeu parte dese quinto premio dos 60.649. Hola, que tal, Celia? Nada, parece que se nos están fallando as conexións telefónicas. Bueno, é normal que estén saturadas ademais as redes, porque todo o mundo está chamando a esos afortunados, esas administracións. Nun minuto se concentran todas as chamadas, entre o barullo que hai ali, o lío e as conexións e a expectación mediática, e os loteiros que non dan contestado, porque imagínate o rebumbio que además viviches algunha vez estas historias nos teus directos, o rebumbio que se monta, aínda que facer cola, para poder falar coa xente. É complicado, o loteiro está desbordado, e logo a xente que vai aparecendo. E a mí sempre me gustou moito aqueles que non lles toca nada, pero están por ali. É que compartir alegría é algo moi agradable. Claro, sí, porque sempre sacan un pouco de champán, non sei que, van ali a felicitarse, a disfrutar da celebración e da festa, ainda que non le ven nada. Seguro que a que está compartindo a ilusión, a alegría e todas estas cosas, ainda que non me deixa de decir a palabra ilusión, vou ter que pagar €1 por cada vez que a diga, é Sabela continúa ali no salón do Teatro Real. Xa saíron varios dos premios importantes, o Gordo sobre todo, pero aínda queda bastante cousa por repartir, Sabela. Home, pois son 13 premios gordos, vamos, dos máis importantes, os maiores premios, digamos, o primeiro, o segundo, un terceiro, 2 cuartos, 8 quintos, son 13, de momento saíron 5. Son de táboas e estamos neste momento na quinta. Son as 11 da mañá, poderíamos dicir prácticamente que estamos no ecuador do sorteo, pero o Gordo xa o sabemos. Polo tanto, é posible que agora, estando no medio do sorteo extraordinario da Lotería de Nadal, vayamos probablemente baixando un pouco esa intensidade, non vou dicir de ilusión, porque sí que é verdade que é unha palabra que hoxe se repite demais e que perde a esencia, pero quizáis emoción. Emoción sí que poderíamos dicir que é un día de emoción, porque hai un sorteo, hai a posibilidade de que nos toque un premio, e como en todos os sorteos hai
certa sensación, iso, non? Certo nerviosismo, certa emoción por ver se nos toca ou non nos toca. O gordo, 79.432, sabemos que foi vendido íntegrame. A ver, premio, quinto premio, 60.000 euros na quinta táboa. 3 premios foron na anterior táboa, na táboa número 4 e agora na táboa número 5, que é o Ecuador das 10 táboas que se van cantar esta mañá. Aurora e Armin están cantando un quinto premio no primeiro arame desta quinta táboa. Este é o momento importante deste protocolo do sorteo, no que están ensinándolle os responsables de Loterías e Apostas do Estado que o número corresponde co que cantaron e que está todo correcto. Aí están vendo 60.000 euros, o número 77.715, 77715, é un terceiro quinto premio. Hai 8 quintos premios, digamos que agora son os quintos, os premios que quedan, 1, 2, 3, 4, 5 quintos premios quedan todavía. Imos a escoitar a Armin e a Aurora, que ademais son irmáns. Aurora Rodríguez Osorio e Armin Rodríguez Osorio son irmáns. E ian xuntos nesta quinta táboa e xuntos, a dúas voces, están cantando, aí os vemos, este terceiro quinto premio do 2025, 77.715, un quinto premio que xa levamos 3. Quinto premio, 60.000 euros por serie, 6.000 euros o décimo, vendido en Burgos, en Zaragoza, en Elda, Alicante, en San Lorenzo del Escorial, onde xa se vendían tamén outros premios. Na Coruña, en Fisterra, na administración de Fisterra, foi vendido este quinto premio. En Baleares, en Guadalajara, en San Sebastián, Benidorm, Alicante, Palma de Mallorca, en Cáceres, tamén en Oviedo, Asturias, en Gijón, en Torrevieja, en Manises, en Alacuás, onde tamén se vendía outro premio, en San Pedro del Pinatar, en Murcia, Barcelona, el Prat de Llobregat, Balmaseda, en Vizcaya, en Leioa, Vizcaya tamén, Cáceres, Cádiz, Huelva, Benasque, en Huesca, en Jamilena, en Jaén, en Málaga, Móstoles. Este premio está moi repartido na súa venda. En Lugo tamén, atención, Llaiza en Las Palmas, Castillo del Romeral en Las Palmas, Úbeda, Jaén, Linares, Vigo, Salvaterra do Miño, Porriño, Illa de Arousa, que repite, Torremolinos, Morón de la Frontera. Atención, Porriño, Salvaterra do Miño, tamén en Valencia, en Manises, en Xiribella, en Valencia, en Puerto de la Cruz, Santa Cruz de Tenerife, en Granadilla de Abona, en Santa Cruz de Tenerife, tamén en Morón de la Frontera, en Sevilla. Atención, porque este 77.715, terceiro quinto premio da mañá, vai en parte para varias localidades de Galicia, igual que o facía o segundo quinto premio que saía, o 60.649, vendido en parte en Pontevedra, en Sanxenxo, en Ourense, na Illa de Arousa. Bueno, pois este terceiro quinto premio, 77715, anoten, porque foi vendido en parte en varias administracións de Galicia. Veremos en que cantidade en breve, cando nos pasen aquí esa información. Lembremos, é un quinto premio, 60.000 euros por serie, 6.000 euros o décimo, pero lembremos tamén que saiu o gordo, 79.432, e o número anterior é posterior a ese número, a ese 79.432, leva un premio de 2.000 euros por cada décimo, que son 100 euros por cada euro xogado. Ademais, tamén a segunda, terceira e cuarta última cifra do premio gordo dese 79.432 leva 100 euros por décimo mailo reintegro, que son en total 120 euros. O 79.432, que é o número da xornada, é o número do ano tamén deste 2025, porque é o número gordo. Saía ás 10:45 da mañá e foi vendido íntegramente en administracións de León e de Madrid. De León, en varias localidades que foron afectadas nestes últimos meses de un xeito bastante importante polos incendios. Esperamos 1, 2, 3, 4, 5, 6 premios, 7 premios aínda quedan por sair, entre eles o terceiro, un segundo cuarto e tamén varios quintos premios. E mentre seguimos escoitando esta melodía da Pedrea, 1.000 euros, que son 100 euros por cada décimo ou 5 euros por cada euro xogado. E temos que volver ao Porriño. Antes falábamos con Xoán Pereira porque ali caeron dúas das aproximacións do premio gordo, pero é que tamén caeu parte dun quinto premio, Xoán.
Pois sí, non iba a tardar moito en caer algún premio dos importantes deste sorteo. Ese terceiro, quinto, 77.715, e a mañá dos setes, e temos de novo a Benjamín, porque, bueno, agora sí que hai algo que celebrar, porque destes, aínda que non unha diana pequena, pero na diana. Sí, a verdad que xa demos un quinto premio e super contentos de empezar xa agora a coller un pouco de alegría e a saltar leticia, moi contentos por o premio verdade, un quinto premio. Isto sí que é para sacar a camisola xa, non? Estaredela preparando, bueno, tedes camisolas de outros anos de quintos premios e de outros máis gordos. Non sabemos máis ou menos canto se puido ter vendido dese número, dese quinto? Ainda non nos deu tempo porque coa mala sorte de que agora o ordenador xusto reiniciouse e agora iremos a miralo e sí, xa as camisolas preparadas a imprimir o cartel e a celebralo coa xente, que ao final é unha ledicia, non? Dar un quinto premio son 60.000 euros a serie, 6.000 euros cada décimo, pois super contentos de empezar a repartir sorte entre nosos clientes. Perfecto. Moi ben, pois nada, grazas Benjamín, pois eso, un quinto premio, algo é algo, pero seguro que, como aínda quedan bastantes por sair, volveremos conectar aquí co Porriño, porque xa lucirá a camisola e sacará a botella para celebrar este primeiro premio que cae aquí nesta administración. Ese quinto premio dos 77.715 que tamén caeu Moncho na Coruña, Fisterra, Lugo, Vigo, Salvaterra do Miño e na Illa de Arousa, que tamén caerá xa noutras ocasións. Repartido. Apunte para conspiranoicos, para aqueles terraplanistas, para empezar a facer cábalas. Hai un montón de premios que empezan por 7. Aí vai, outro. 500.000 euros, premio, temos premio. Terceiro. Premio. 500.000 euros é o terceiro premio, era un premio que estábamos agardando, bueno, agardamos este premio como os outros tamén, 500.000 euros, pois bueno, tocoulles na quinta táboa a Aurora e Armin Rodríguez, que dicíamos, son irmáns, acaban de cantar un quinto premio e agora o terceiro premio, 500.000 euros por serie, que son 50.000 euros por décimo. O mesmo protocolo de sempre, comprobar que todo está correcto, 500.000 euros por serie, o número 90.693. De momento, a única terminación que se repite nos premios é o 2 do premio gordo e dun quinto premio. O terceiro premio remata en 3. Vale. 500.000 euros, 90.693. Case todos son números altos. O premio gordo, 79.432. 70.000 o segundo. Aí vemos onde se vendeu este terceiro premio. En Granada, Vizcaya, Alicante, a Coruña. Atención, administración número 18 da Coruña, que vendeu parte deste terceiro premio na Coruña. Tamén en Chantada, Lugo, na administración número 1. Madrid, León, Linares, Girona, Zumaya en Guipúzcoa, Montilla en Córdoba, Jerez de la Frontera en Cádiz, el Prat de Llobregat en Barcelona, en Santa Cruz de Tenerife, Los Realejos, en Alcira, Valencia, Gandía, Valencia tamén, Manises, Valencia, Arroyo de la Encomienda en Valladolid, Zamora. Continúa esta relación de localidades onde venderon as administracións Palencia, Cadaqués, Granada, Pamplona, Las Palmas de Gran Canaria, Baio. Atención na Coruña, administración de Baio vendeu parte deste terceiro premio. Tamén en Mérida, Vigo, Pontevedra, tamén parte deste 90.693 foi vendido en Vigo, Huelva, Cuenca e Mesón do Vento na Coruña. Tamén parte deste terceiro premio foi vendido ali en Albacete, Alicante, Lugo. Tamén parte deste premio está vendido nunha administración de Lugo, en Onín, Alicante, Torrevieja, en Almería, en Oviedo, en Badajoz, en Barcelona, en Tarrasa. A verdade é que este terceiro premio é onde vemos máis repartido se vendeu na administración 48 da Coruña. Sigue esa relación e que estou vendo na pantalla que nos mandan dende Loterías e Apostas do Estado aquí no Teatro Real, onde nos van
mandando as localidades onde se vendeu este número e os outros, bueno, pois o 93.693 terceiro premio vendido dun xeito bastante importante polo que vemos en varias localidades de Galicia, como tamén sucedía cos dous quintos premios, os 60.649 e os 77.715. Mira, Moncho, vemos aí en ventaniña, no Porriño, como vémolo aí agora aí a total, no Porriño, como xa puxeron as camisolas, como van a abrir esa botella de champaña para celebrar que parte dese quinto premio dos 77.715 caeu ali, que eses son os momentos que estamos aguardando, que dan sentido esta mañá. Que teñen as administracións de lotería, que son unha xentileza da administración de lotería, as teñen eles por xentileza, e teñen tamén esas botellas, non sei se de champán ou de cava, pero nos alegramos moito porque máis creo que o premio máis de todos os que levan saídos o que tocou máis puntos de distintas provincias. O terceiro tamén parece moi repartido, o terceiro que acaban de cantalo, ese 90.693. Ese é o que máis ese é o que máis repartido parece que está. Porque decía Sabela, hai un montón de teño aquí apuntado na Coruña, en Chantada, en Baio, en Vigo, Pontevedra, Mesón do Vento e Lugo. Un montón de localidades grandes e pequenas, entón haberá que de Galicia mellor mandarlle algún detalle a Eva e a Armín, que son os rapaces que cantaron este premio. Sí. A ver se nos acordamos deles. Estámoslo vendo agora aí a ese loteiro que nos atendía aí uns minutiños aí a Xoán Pereira e os compañeiros tamén de outros medios de comunicación. Sacando esa foto tradicional. Ese é o momento, mira. Sí. Isto é fantástico, non poder brindar. Está tamén a compañeira Eva Sandino da Radio Galega. Unha das cousas que me gusta dos informativos de hoxe ao mediodía é que esta imaxe que máis se repite. Normalmente, os que traballades diariamente no mundo da información sempre estamos cos conflitos, cos problemas, con este tipo de cosas. Entón, hoxe é o día onde realmente a imaxe é unha imaxe de cordialidade, de alegría. Eso que te enseñan en primeiro de xornalismo de que a boa noticia non é unha noticia. Hai un día ao ano en que isto é realidade, que é o día da lotería de Nadal. De feito, decía o gran Iñaki Gabilón, do mestre de xornalistas, que hoxe é un día de alegría. O que vas a traballar con outro corpo, con outra alegría, porque sabes que vas contar boas noticias. Isto non pasa prácticamente nunca. Vas a traballar para intentar transmitir que se sinte cando un ten alegría. Claro, o que pasa que os que nos gusta a parte máis ceniza, o mellor é que poñerlle o micro ao da lado que sempre está... E vostede quedou sen o... No, eso está feísimo. Bromas a parte, eu creo que incluso se alegra aquela xente que o mellor non tivo a sorte coa lotería, pero sabe de un primo, dun amigo, dun familiar que tivo unha pequena pincelada. Pero a ese respecto do que estás comentando, agora víamos, non, aí en Ventaniña os loteiros no Porriño, pero sabes o que botou en falta? A ver, dime. Botou en falta, por lo menos nos últimos anos, no que respecta a miña experiencia, non, cubrindo este tipo de sorteos, é que moitas veces son reticentes agora os agraciados a hora de chegar ali e contarche, pois tocoume tanto. Poden decirche, pois sí, tocoume un petisco, pero a xente non quere concretar moito. En xeral, o galego somos bastante, creo que, digamos que da nosa intimidade nos cortamos bastante. Non só como noutras partes de España, onde tocoume 10.000, o mellor tocoulle 1.000. Aquí ao revés, o mellor... Pois para dentro. Sí, tocoulle 300.000 e di que lle tocaron 1.000. Pero sí é verdad que nos últimos anos hai unha maior, non sei se por medo, por temor, porque non apareza o cuñado de turno... Exacto, a rascar algo, non? Sí, pero eso se nota incluso na quiniela, en todo tipo de sorteos, en este sorteo de Nadal, bueno, como sale a túa imaxen, como estás aí, sí, é verdad eso que apunta, sí que ten lugar que sucede. Temos que volver ao Porriño, porque parece que ali a sorte hoxe tocou a súa porta en varias ocasións. Xoán Pereira, a verdade é que supoño que tamén un día de alegría para ti, porque podes contar moitas boas novas. Pois sí, aquí na miña vila natal, por decirlo de algún xeito. Si antes o contamos, antes cae o premio que se estaba agardando, o premio que queda máis gordo que quedaba por sair. Ese terceiro premio, acabamos de celebrar un quinto e agora, Benjamín, xa descorchamos botella, temos a camisola, porque este sí que é un premio de verdade, non? Sí, agora un terceiro, pois estamos no podio, non? Primeiro, segundo, terceiro, contentísimos, empezamos polo quinto e ainda queda sorteo, teño fe de dar outro quinto premio. Sí, estou convencido de que vai caer aquí en Porriño, nesta vila. Esta vila é a vila da pedra, a vila do pan e a vila da sorte. A vila da sorte porque
a sorte está aquí. Gracias a un meigallo non sabemos que hai, pero bueno, xa son moitos anos repartindo. Algo debe ter esta administración ou esta zona do centro do Porriño que sempre cae algo. Bueno, eu en terceiro premio si xa hai camisola, pero por ese pequeno problema electrónico que ten no seu sistema non se sabe canto repartiu, canto vendeu. Non, nin carteles pudimos facer, xusto marchou a luz, xusto cando estábamos para celebralo, pero bueno, sacar o champán e brindar aquí con todos os veciños como estamos aquí é o mellor que pode ter un loteiro despois de tantos días, tantas semanas de traballo, non? De deixar cousas atrás, de non poder disfrutar coa túa filla, de deixar os teus amigos un pouco de lado. Pero bueno, isto é un premio moi merecido e super contentos de voltar outra vez na Navidad a dar a sorte aquí en Porriño. Moi ben, gracias Benjamín, pois nada, estaba con Andrés que se foi para dentro para seguir atendendo o negocio porque é moi probable que teñamos que volver a conectar para informar de outra alegría, aínda que agora son un poquinho menores. Estamos falando do 90.963, se non me equivoco, dese terceiro premio que parte del caeu aquí no Porriño e seguimos celebrando a boa sorte desta administración aquí no centro da vila do Porriño. Andrés, que nos trae aquí outra botella de cava para abrir? Pois como non, abrimos e celebramos. Andrés, oye, xa son moitas botellas que levas aberto ao longo da tua vida, non? Por sorte sí, espero que seguilo facendo moito tempo, sobre todo por a delicia tamén de nosos clientes, porque é unha gran felicidade. É a recompensa ao traballo feito, é unha maravilla, e vamos alá a podela, aguántame a copa, Benjamín, vamos a por outra, va. 97.816. Que llueva. Bueno, pois xa vedes, aquí a alegría inmensa, todos empapaos aquí con cava, toma a copa, que senón pola botella non imos beber. Pois nada, este é o ambiente que se respira propio deste día, unha vez máis nesta administración do Porriño. Qué maravilla ese momento no Porriño, ese momento que todos agardamos, neste caso decía os loteiros, non? Que ademais decían cosas moi bonitas, isto é o que dan sentido ao noso traballo, esta é unha administración que xa leva dados moitos premios, nesta ocasión, neste día de hoxe, 22 de decembro, nada menos que 3 premios que se veñen sumar a todo ese histórico, non xa, de premios que levan concedidos, supoño que para eles hoxe ten que ser un día especial. Claro, además ten unha cousa importantísima neste negocio. Ti acordaste aquilo que te decía seguramente os teus pais ou os teus avós, aquilo de cartos chaman a cartos, non? Entón, cos loteiros pasa un pouco isto. Se tienes unha administración que dá moitos premios, parece que hai unha tendencia, aínda que volvemos ao de sempre, a estadística neste sentido non ten demasiadas, non sustenta demasiada historia, pero vamos a preguntar ao noso seguinte convidado, porque temos xa por vía telefónica, vamos a falar con Celia Portela da Administración número 1 de Pontevedra, que repartiu un quinto premio. Kitty. Hola, Kitty. Venga. Kitty, escoitasme? Hola, que tal? Bo día. Vos sodes da Administración número 1 de Pontevedra, verdade? Sí. Repartistes un quinto premio. Un quinto premio, sí. Que número foi en concreto? Lémbranos, Kitty. Ai, espérate. Non letes a man, botoche unha man. 60.649. Kitty, sabedes se é un premio moi repartido, se vendeu aí na propia administración ou como foi? Foi aquí na administración, foron os 45 billetes aquí para unha empresa máis para a xente de Pontevedra, o sea que moi ben, moi contentos. Para unha empresa en concreto, levaban ese número? Sí, unha empresa, porque hai varias empresas que levan, e unha empresa eleximos yo nós, de feito. Como non elixe nunca, pois dicen, bueno, pois este para X personas. Non sei se se pode decir o nome da empresa ou preferides... Non, eu non podo decir, prefiro que... Despois intentaremos saber de quen se trata. En calquera caso, non sei se xa algún dos agraciados se puxo en contacto con vos, achegou por aí ou é aínda prematuro? Nada. No, aínda non, pero bueno, vos non chamareu por teléfono, porque é conocido, o sea que sí. Vas a ser transmisora de boas novas. ¿Qué? Vas a ser transmisora de boas novas. Efectivamente, seguramente xa supoño que o saberá él, pero bueno, por si acaso, Kitty, dicía eu antes, que significa para os loteiros dar un premio un día como hoxe? Algo moi especial, supoño.
moi especial, a verdade é que sí, porque xusto na provincia, no centro de Pontevedra, que sempre últimamente estaba tocando moito nos arredores, pois por terminal, por un décimo aquí, un décimo alá, e sonase moito, eso sona un montón. Entón estábamos todas as loteras aquí dicindo, porque nunca nos chega aquí ao centro de Pontevedra, e por fin chegou. O sea que, bueno, facía moitos anos que non tocaba, moitos anos. Xa fixeche la conta de cantos cartos repartides dende a vosa administración? Pois mira, son 45 series a 6.000 euros por décimo, o sea, 60.000 por serie, multiplícame ti, porque é que acabo de chegar, estou con todo. Entón, ainda non fixen nin contas, pero un montón de pasta. Vale? Un montón de pasta. Moitísimas gracias, Kitty, por atendernos, parabéns. E o sorteo ainda non rematou, ainda podedes repartir algún premio máis. Veña, ojalá. Graciñas. Gracias, boas festas. Adiós. Graciñas, ata logo. Chao, chao. Volvemos agora ao Teatro Real porque a nosa compañeira María Cheda está aí preparadísima. Ela está cazando auténticos personaxes que son o que lle gustan a Moncho Lemos. Totalmente. Preséntanos, María, quen tes aí? É para facerlle un favor a Moncho, bueno, e a toda a nosa audiencia. Estamos con dúas convidadas novas, como se chaman? Maite e María Dolores. Como vedes, non teñen pelo, non? No, nos hemos quedado calvas de repente. Bueno, calvas para dar sorte, non? Hombre, claro que sí. Claro. Contábanos antes que desta volta non lles tocou aínda nada, pero que sí que amarraron un chisquiño de lotería outro ano, non? Sí. Hace 2 años yo y hace el último año de las pesetas, que fue el 21, nos tocó 2001. Una participación de 500 pesetas, nos tocaron 500.000. Bueno, non está mal, e ademais este ano agraciadas porque están vostedes aquí, primeiro ano. Contenlles a nosa audiencia que se sinte estando aquí. Emoción. Sí. Vale la pena vivirlo, ¿eh? Vale la pena pasar frío y no dormir. E halles dicir, pasando frío, sen dormir, moitas horas aí. Mucho. Desde las 4 de la tarde de ayer, imagínate. Veñen vostedes de Barcelona, logo marchan, supoño. Sí. Mañana nos vamos. Mañana. Sí. Aproveitan para facer turismo, igual para mercar algo de lotería. Bueno, no hemos cogido. Igual hoy compramos alguno de niño. No, ayer cogimos. Ya que estamos aquí. Ya que estamos. Pues... Bueno, eu non teño o décimo aquí, pero se non era para pasar yo así pola cabeza, verdad? Claro. Bueno, moitas grazas ás dúas. Gracias. Bueno, seguimos, porque eu ando buscando o gañador dese quinto premio, sabemos que anda por aquí, pero non para, porque vai por todas as cadeas que pode, andamos todos os compañeiros detrás del, a ver se conseguimos falar con el, porque teño entendido que non só lle tocou o quinto premio hoxe, senón que xa lle tocara o gordo nunha edición pasada. Dende logo, unha persoa moi afortunados como todos eles, como todas estas personaxes que lle gustan a Moncho Lemos, e que hoxe están aquí 600 persoas nestas cadeiras tan codiciadas. Menuda galería de personaxes, estarás contento, eh? Sí, estou encantado, e ademais, non sei se este ano estará, hai unha muller, hombre, creo que aínda sigue viva, non? Que debe ter como 87, 88 anos, que leva, pero décadas, indo, era unha clásica da súa presencia así no salón de sorteos, que estaba sempre aparecía nas televisións, na radio, sempre lle facían entrevistas. Supoño que este ano andará por aí, se é moi maior, está cerca dos 90 anos, e, bueno, claro, imagínate, ela cando comenzou a, non digo que cando comenzara o sorteo a acudir se sorteara a historia en reais, pero en pesetas sí, por exemplo. Sí, claro, por suposto. Bueno, en pesetas lembro claro que lembramos. Mira, pero é curioso, porque ahora falas, por exemplo, con xente de 30 e tantos anos e non recorda, claro, para os que temos unha certa idade, recordar isto en pesetas. Pero non sei a ti, pero eu lembro o primeiro ano en que se produciu ese cambio. Sentíaste rara, verdad? Non me gustou nada. Non, costoume acostumbrarme. Me parece que non sonaba ben, incluso que eran menos cartos. Sí. Bueno, ainda non éramos capaces de facer tampouco cálculo automático, é certo, pero me parece que perdía a cousa. Eu tardei algúns anos en acostumarme ao feito dos 1.000 euros. Botaba de menos ese soniquete das pesetas e acordeime do que decían sempre os nosos avós cando, acordaste que se falaban de rupias e decía, que me distí de rupias e tal, a peseta, somos da xeración que creceu cas pesetas. Ahora, con mira, estou moi de boomer, o millennial, estarán escoitando a xente nova, hoxe na casa, os rapaces, os pequenos
dicindo, estes de que estarán falando? Sí, pero esos rapaces que nos están vendo o sorteo exactamente igual que o veíamos hai 40, 50, 60 anos e que se veía na televisión en branco e negro, hoxe en color, pero o sorteo sigue sendo o mismo, e incluso moitos dos rapaces de San Ildefonso non son daquela época, pero por exemplo, non sei se sabes que hai moitos que repiten ano tras ano, e algún ano que din, este ano non di ningún premio, o ano que ven teñe moitas ganas para dar premios. E en cambio, estaba eu pensando que claro, hai algunha parella de rapaces que non cantan ningún premio e outros que cantan 2 ou 3, claro, eso supoño que... Hai esa competencia entre eles, eu creo que sí. E ao final do día, algúns deben marchar moi contentos para casa e outros un pouco decepcionados. Claro, pero sempre din, bueno, o ano que ven volvo-me a presentar o casting, a ver se me collen, e o ano que ven teño moita máis sorte. Por certo, un casting rigoroso, teñen que ter mínimo 8 anos ou unha certa altura, porque claro, hai nenos de 8 anos pois moi altos e outros ben cativos, e ademais teñen que ter un timbre de voz e unha potencia e unha dicción, o sea, que non vale calquera. Creo que é máis difícil. Que crees que nos collerían? Non, eu creo que moitos dos que traballamos neste negocio da televisión ou da radio, se temos que facer o casting de voces de San Ildefonso, igual saímos escaldados. Temos que facer unha pequeniña pausa nestes intres, volvemos ao cabo duns minutiños. 68.231.000 euros, 21.777. 11:35 da mañá, retomamos nesta altura o sorteo extraordinario da Lotería de Nadal, que comezaba, como ben saben, ás 9 da mañá e 2 horas e media. Xa se cantou o gordo, segundo premio, o terceiro, un cuarto e 3/5, Sabel, así que xa levamos bastante peixe vendido, pero quedan algúns premios por saír. 30.041.000 euros. 6. Quedan 6 premios, Nuria, e imos na táboa número 6 de 10 táboas, polo tanto xa pasamos o ecuador das táboas, acaba de comenzar esta sexta táboa, canta os números Agustín Nicanor e canta os premios Axiel Quirón. Son 13 os premios máis importantes, máis potentes. Bueno, pois levamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 deses 13 grandes premios, quedan 6. E dicía eu que pasamos do Ecuador e que é probable que agora o sorteo vaya un pouco, digamos, cos folgos un pouco para baixo. E digo iso porque xa estou percibindo, vendo desde aquí, desde onde estou nos palcos do Teatro Real, o patio de butacas, onde xa comezamos a ver algunhas butacas baleiras. Dicía eu antes, moita xente queda dormida porque a xornada de hoxe aquí na lotería é moi longa, para moitos comeza moi cedo, madruga moitísimo, hai moitos nervios, certa tensión. Bueno, pois agora xa hai varias ringleiras de asentos das butacas que están baleiros. Por que? Bueno, pois porque hai xente que vende lonxe, hai xente que ten outras cousas que facer e o que queren realmente o máis importante, digamos, é velo gordo, non? A todos hoxe o que máis nos apetece é ver cantar o gordo, que foi ás 10:45, polo tanto agora pois hai moita xente que xa non agarda polos outros premios, queda un cuarto premio e despois quedan quintos premios, polo tanto ademais de saír o gordo saiu tamén o segundo premio e o terceiro, un cuarto, digamos que a tensión informativa en canto a que números van sair pois xa vai un pouco a baixa. Por certo que os números son moi altos, 79.000 o premio gordo, 70.000 un segundo, 90.000 un terceiro, 78.000 un cuarto, 77.000 tamén un quinto, 60.000 un quinto. Hai premios que caen, ese quinto premio importante en Lugo, na Illa de Arousa, no Porriño, Salvaterra do Miño, en Vigo, tamén terceiro premio na Coruña, na administración número 48, na Illa de Arousa, na administración número 1, no Porriño, en Vigo, en Ourense, en Sanxenxo. Importante agora, sobre todo, ter moito cuidado e cerciorarse ben de que o décimo que levamos ou a participación corresponde cos números e, por suposto, non facerlle caso a ningún correo electrónico que nos manden ou en ningún unha chamada que nos chegue por parte de Loterías e Apostas do Estado, porque non nos van a avisar desde ninguna entidade, desde ninguna administración de xeito oficial, digamos, se nos toca a lotería. Temos que ser nós os que nos cercioremos de que o número que levamos, sexa nunha participación, nun décimo, nun billete, onde sexa que levemos ese número, temos que cerciorarnos de que é un número premiado. Pódese facer a través da páxina web de Loterías e Apostas do Estado e tamén a través dos medios de comunicación en internet, e tamén hoxe, aínda que vai a ser
moi complicado para moita xente que nos está vendo, non é necesario, pero van quedar os arameos e as táboas cos números premiados aquí expostos ao público durante as vindeiras horas, por se alguén quere achegarse ata aquí, ata o Teatro Real de Madrid, para cerciorarse en persoa de que o seu número levou o premio. Dicimos, eso vai a ser moi complicado e ademais é innecesario, porque agora a tecnoloxía permite que comprobemos os números na distancia. Ademais tamén se vai poder facer o pagamento ou o cobro dos premios a través de Bizum. Dicimos, seguimos escoitando a pedrea de 1.000 euros, 100 euros por décimo, 5 euros por euro xogado. Quedan aínda 1, 2, 3, 4, 5, 6 premios por sair, entre eles o segundo cuarto. Iso, quedan 6 premios aínda por sair, 5 quintos premios e tamén un cuarto. A ver se algún destes premios que aínda restan por sair nesta mañá vai para a provincia de Lugo, que de momento levou pouquiño petisco deste sorteo. Temos en Vilalba o compañeiro Xoel Rodríguez en Vilalba, que lembramos caera o gordo en 2017, pero este ano de momento pouquiña cousa, Xoel. Sí, xa sabemos polo menos que o gordo aquí en Vilalba non vai caer, pero estamos moi pendentes deses 6 premios que aínda quedan por sair. Segundo algúns datos, esta provincia de Lugo xa tería conseguido pouco máis d'1 millón de euros entre un terceiro premio e un quinto premio que xa se repartiron. Agardan en calquera caso dende esta administración de lotería número 1 de Vilalba conseguir dar algún premio durante o que resta de xornada. Nos estamos con Carmen Rouco, ela estivo precisamente no ano 2017 con aquel número 71.198. Carmen, que nos podes contar do que recordas daquela xornada? Aquelo foi moi fuerte, porque, Dios mío, repartino todo aquí moito, aparte del vendino todo aquí no pueblo, entonces, quero dicir, é unha satisfacción poder vender aos nosos propios veciños. Foran 520 millóns, máis de 520 que se repartiron nesta administración, e tamén nos contabas nun bar, non? Sí, nun bar, pero no bar tamén, encima na miña propia parroquia e aos meus propios veciños. Entendo que iso dá moita emoción, non? Recordas? Oye, que máis queres? Iso xa... Que se repita este ano. Non pode haber máis emoción, Dios mío. Vimos tamén esta mañá nesta administración moita xente que viña preguntando por se tocar algo, algún que incluso se enteraba esta mañá de que hoxe era o propio sorteo. Non sei se xa a xente está pensando nos vindeiros sorteos, no do Neno, por exemplo. Tamén pode ser, é verdad, sí. E no Neno sempre tamén hai máis socios, tamén há máis premios. Non sei este ano, xente, como estivo o gasto? Notasteis aumento das compras de décimos, números semellantes? Sí, tal vez, porque eu penso que este sorteo de Navidad xa é tradición. Cada vez a xente reparte máis, se comparte máis, non sei, a xente volcase demasiado neste sorteo, Eso, dende logo, é o importante, o que queda. Exacto, porque isto é, non sei, é moi compartido, sobre todo coas familias. E en caso de que toque, Dios mío, se toca unha familia completa, iso é moi fuerte. Porque deso se trata precisamente a xornada de hoxe, de compartir, así que pendentes aínda deses 6 premios. E agora temos ocasión de falar precisamente cun loteiro que hoxe seguro que o celebra con moita emoción. Imos ata Chantada con Uxío Lorenzana da administración número 1 desta localidade da Ribeira Sacra, onde se vendeu parte do 90.693, o terceiro premio. Hola, Uxío, que tal? Uxío, non sei se nos podes escoitar. Escoitamos aí algo de fondo, pero o Xío non nos contesta, Moncho. Non, eu quería preguntarlle ao Xío se ten problemas para falar co loteiro. O mellor é interesante que se chegue ata unha inmobiliaria, porque eu quería saber agora mesmo co que queda por sair. Se me toca algo, que podería comprar ao mellor? Un pendello. Un felpudo. Un pendello. Penso que un alboaio e nada máis. Claro. Teño curiosidade por saber co que queda por sair, que podo, non sei, os gastos de notaría, non sei, a cociña, Claro, co que queda por sair, o que nos queda son uns quintos premios e máis un cuarto. O quinto premio temos por aquí, a ver, 6.000 euros por décimo, pouco che vai dar. Nuria, cal era a clásica? Tapar buratos. Outra frase mítica, outra frase mítica. Pero que ten moito de certo, Home, igual se son 6.000 euros, pois
en vez de tapar buratos, pues te das un pequeniño capricho, Outro non? día ti comentabas, cando estabas así facendo os preparativos deste programa, tiñes así un ranking posto do que normalmente os galegos acostumbramos a facer, o que fai normalmente cando ten estos pequenas alegrías da lotería. E decían que normalmente a maior parte da xente pensa nos fillos, en botarlle unha man económica aos fillos e, sobre todo, pagar débedas, que eran así un pouco. E logo o capricho queda como en terceiro lugar. Sí, pero eso se cadra tamén, hai unha certa idiosincrasia propia dos galegos, que somos como máis tradicionais ou máis conservadores, e non despilfarramos tanto, porque é certo que din os psicólogos que cando ti recibes un premio pois moi abultado de moitos millóns, primeiro de todo, mente fría, asesorarse ben, porque os cartos como entran poden sair. Sí, hai unha estadística que di que de cada 10 afortunados de algún premio de lotería, ou de quinielas, ou de algún premio de azar, 7 acaban arruinados. Eu non tive unha ocasión de acabar arruinado, non sei, pero... De feito, coñezo algún caso, sin entrar en detalles, pero de algún caso de algunha persoa que efectivamente recibirá moitísimos cartos e a súa vida foi completamente a peor. Por malas inversións, estar mal asesorados, e sobre todo porque supoño que todo hai que aprender a xestionalo. Aprender a xestionar. E logo, os psicólogos din, claro, como é un premio que non son os cartos que tentan, que non supoñen ningún esforzo, eso tamén indica que o mellor hora de gastalos non tes esa sensación de que, claro, hai moita máis alegría porque conforme entra por unha man, como extra de Nadal, que diste, pois bueno, gastas todo, deixas pouco de colchón. Pero en outro tipo de... Pero tamén comentabas algo moi interesante respecto de para canto nos dá se gañamos un premio gordo, porque isto foi concebido na súa orixe, non? Eran premios moi abultados, decíase que cando se concebiu, en 1812, podía dar os cartos que eran, teño por aquí apuntado, me parece que 64.000 reais. Exacto, que daban para mercar 3 vivendas en Madrid. De 150 metros cuadrados, sí. Eran señoras vivendas. A ver, o que pasa que tamén hai que matizar algo con respecto a esta historia, non? Naqueles primeiros anos, mercar un décimo de lotería non estaba ao alcance de todo o mundo. Entón, solo unha élite determinada podía mercar estes décimos. Por eso, a partir dos anos seguintes, instaurouse o tema das participacións, porque era unha maneira de que todo o mundo, claro, poidera popularizado e poidera mercar, se non o décimo, pois polo menos unha parte. Exactamente. Vamos a volver a Pontevedra, onde está o compañeiro Cristian Romero. Cristian, antes xa nos contabas como vivían parte dese segundo premio que caía para a empresa Bimba e Lola, pero tamén caeu algo dun quinto premio, non? Temos premio. Aquí na administración, no que repartiron... 200.000 euros, o segundo cuarto premio que estábamos agardando, e sae na sexta táboa de 10 táboas que ten este sorteo extraordinario, 200.000 euros a serie. 20.000 euros o décimo, son 300 euros por cada euro xogado. 25.412, 25.412, 20.000 euros por décimo, 200.000 euros a serie, son 300 euros por cada euro xogado. Imos escoitar a Agustín e a Axiel como cantan este segundo cuarto premio. Atención, porque é un quinto premio. Dicía eu que é un cuarto premio, non. É un quinto premio vendido Málaga, Madrid, Almería, Málaga, Salamanca, Zaragoza, Maracena en Granada, 60.000 euros. Quinto premio. 25.412. Vendido en Zaragoza, Málaga, Madrid, Almería, Salamanca, Morón de la Frontera. 25.412. Quinto premio. Quedan 4 quintos premios e ainda queda o cuarto.
Imos agora así a Chantada Ribeira Sacra, temos conexión telefónica con Uxío Lorenzana da Administración número 1 que repartiu parte dese terceiro premio, 90.693. Uxío, que tal? Bo día. Que tal? Bons días. Aquí contentos. Moita alegría, supoño, non? Sí, había tempo que non dábamos algo e hoxe a verdade que además foi bastante cedo e ben, moi contentos. Que sabedes ata o momento? Cantos décimos? Non sei se vendeu aí na administración, como foi a cousa? Sí, vendeuse todo aquí en Ventanilla, foron dúas series do 90.693. 366, 20 décimos, perdón. 1 millón de euros. Temos un quinto premio, 25.412, acababa de sair o cuarto quinto premio de 8 e agora temos outro quinto premio, son 60.000, a ver, 61.366. Número 61.366, premiado con 60.000 euros en cada serie. 366. 61.366. 60.000 euros. 61.366. 60.000 euros. 61.366. 60.000 euros por serie, 6.000 euros o décimo. Acaban de cantar dous quintos premios, Axiel e Agustín. Vemos vendido Madrid, Albacete, Barcelona, al Hospitalet de Llobregat, Granada, Huelva, Salamanca, Gandía, Arroyo de la Encomienda en Valladolid. Quedan 3 quintos premios, vendido tamén en Zamora, en Xinzo de Limia, en Ourense, na Administración número 1 e tamén en Ourense, na Administración número 4, parte deste 61.366, quinto premio, 60.000 euros por serie, 6.000 euros por décimo. Volvemos agora así con Cristian Romero, que está en Pontevedra. Cristian, antes ti tiñas ocasión de falar con parte das agraciadas dese segundo premio. Con quen estás agora? 52.366. Agora mesmo, que antes deixástesme coa palabra na boca, Nuria. Agora mesmo estamos coa loteira da Administración número 1 de Pontevedra. Por qué? Porque hoxe repartiu case 3 millóns de euros, verdade? Yes! Sí, estou moi contenta. Sí, pero moi ben. Antes estive en conexión telefónica con eles, non? Agora xa lle poñedes cara a unha das loteiras máis famosas de Pontevedra agora mesmo. Que tal, xa viu alguén a cobrar o premio ou ainda non? No, ainda non. Sei, bueno, a persona que é unha empresa tamén que leva moitos billetes, pero xa o sabe, e entonces, bueno, agora xa lle dixemos, xa lle dimos a boa nova. Yupi! Xa tes o cava preparado e tal ou ainda non? Teño aí. Cantas botellas se compra Chon? 3. Pero chegan, non? A ver, pa 3 millóns de euros... Para a primeira hora. Agora virán máis botellas e xente. Entonces, vamos, repartimos ahora vasos sin control. Unha festa hoxe pola tarde, non? Sí. En que data se acabou xa este número? Pois fai 15 días, nada máis. 15 días, sí. E ti aproveitache para traer algún pa a casiña ou ainda non? Non pasa nada, que repartimos a gracia por... No, dese xusto no, pero estou encantada porque queda aquí na ciudad, que facía moitísimos anos que non tocaba un premio importante de Navidad na ciudad, entonces moi ben. Cantas series vendeche? 45 tiñas coitado, non? E é todo por aquí, pola cidade de Pontevedra, todo na cidade de Pontevedra, o sea que perfecto, moi ben. Que maravilla, isto é unha honra para toda a cidade, compañeiros, así que, a ver, non sei, se despois pillamos a alguén que lle tocara que veña por aquí. Que veña por aquí e que o diga. E podemos comentalo para toda a xente en directo. Ensina o premio a cámara. Como é? Canta o ti? A ver, 60.649. Canto? Cousas do directo, rapaces, non pasa nada. Bueno, vémonos despois, vale? Xa non me acordo. Estou moi nerviosa. Pero non é para menos, biquiños, compañeiros. Un montón de pasta. Gracias, Veña, boas festas. Chao. É que é difícil ás veces facer os cálculos así rapidamente do que toca, non? Saben que tocou, pero aínda
Ainda teñen que facer os cálculos os loteiros, como seguramente teñen que facer os cálculos tamén en Xinzo de Limia, onde está Bea Pérez. A Xinzo finalmente foi caer parte dun quinto premio dos 61.366. Bea, dicía eu que a ilusión é o último que se perde, por fin vai para Xinzo, para Limia. Sí, aquí nesta administración estaban ansiosos por repartir un premio e chegou en forma dese quinto premio. Temos cos nos Herminio, vendéronse 10 décimos, verdad, Herminio? Efectivamente, 10 décimos nos acaban de confirmar. Salieron por ventanilla, o sea que será no pueblo onde tocou. 60.000 euros repartidos por aquí. Efectivamente, sí. E moi contentos, porque ademais tamén os meus irmãos repartiron o mesmo premio entre as tres administracións e por eso pues, estamos super contentísimos. O sea, non hai maneira de... Claro, lembremos que os teus irmáns teñen unha administración en Ourense e outra en Vigo. Os dous repartiron este quinto premio, sí, efectivamente. E, bueno, aparte de outros premios que tamén repartiron eles, pero, bueno, simplemente por compartir o premio entre todos, eso xa non ten precio. A ver se ven algún agraciado por aquí a celebrarlo. A ver, ojalá. Ainda temos tempo, que ainda temos unha hora do sorteo. Ainda poden quedar máis. Pois a ver se temos sorte e aínda volvemos a conectar aquí, que aínda quedan quintos e aínda queda un cuarto por sair. Que ben que vai para Ourense tamén. E claro, entendo que o que antes decíamos, caeu en Ourense, en Xinzo e en Vigo. Claro, caeu da man destes tres irmás que teñen cada en súa administración, que é curioso, non? Sí, aí, evidentemente, como pasa sempre, aquelas administracións que máis venden teñen máis posibilidades de dar algún tipo de premios, e logo hai determinadas administracións que teñen diferentes despachos. Ti acórdate, por exemplo, cando estivo de moda aquela famosa administración de lotería que era de Sort. Sí, a bruxa de Sort, que incluso había excursións de autobuses que iban ali expresamente a mercar. Logo, xa cando empezou a poñerse de moda o feito de mercar tamén online, bueno, vendían para toda España, incluso para outras cidades europeas. Entón, neste tipo de xogos, evidentemente, claro, hai determinadas administracións, a mítica de Madrid, de Doña Manolita. Pero míticas tamén esas ringleiras de xente que, ao cabo, si nos insisten todos os anos os matemáticos dicindo que todos os números teñen as mesmas posibilidades, tanto che pode tocar no bar da esquina como nunha destas administracións. Logo tamén é moi importante para determinadas administracións de loterías o feito onde estén ubicadas e situadas. Por exemplo, na capital de Galicia, en Santiago de Compostela, esa mítica administración coa que falamos todos os medios de comunicación que está na Porta Faxeira. É unha imaxe clásica de todos aqueles que veñen no Xacobeo, que veñen de vacacións a Santiago de Compostela, dende o mes de agosto, esas ringleiras de metros e metros de personas mercando aí lotería de Nadal, coincidindo precisamente o mellor ca visita a Santiago de Compostela co Día do Apóstolo, non? Imos agora ata a Coruña, que lembramos a cidade onde máis veces caeu o gordo aquí en Galicia, 9 veces. Esta non é a 10ª, porque o gordo non caeu para nada na cidade da Coruña, pero sí que levou un petisquiño do terceiro premio do 90.693. Ana, contanos. Saludo. Que tal? Bo día de novo. Pois si xa decíamos esta mañá que estábamos agardando que a sorte volverá a caer aquí, efectivamente caeu aquí, nesta administración, nun barrio obreiro da cidade. Estamos co propietario da administración, que está moi atarefado atendendo os medios de comunicación. A versenos un segundiño nada máis. Falamos desa cantidade, 10 millóns de euros. 10 millóns de euros, sí. Coméntenos un poquinho máis, César, deste número, un número aboado que levan xa moitísimo tempo xogando, sí. Non? Os cartos quedaron por aquí. Quedaron todos en el barrio, prácticamente. É moi boa nova, non? Porque comentábamos es un barrio obreiro, un barrio traballador. Exactamente. Que falle falta estes multicultural, que le hacía falta... Pero bueno, en este barrio solemos tener suerte habitualmente. Es una zona muy poblada y normalmente trabajamos muy bien siempre. Parte deses cartos deste premio, di que é un número aboado, pero outra parte tamén foi para o barrio dos Rosais. Sí. Una pastelería allí de la zona cogió una parte, cogió 40 décimos, 4 series, y bueno, 2 milloncitos de euros que soban para allá abajo. Los otros 8 están aquí. Os outros 8 quedan aquí, ningún número foi devolto, non? No, nunca. Los abonados sempre se venden todos. E como anécdota comentaba tamén que a piques estivo de quedarse con un décimo destes. Sí, hija, sí. Bueno, iba a quedarme con 5, pero bueno, al final es así. El caso es dar suerte.
E sabes a quen pode ser algúns dos agraciados? Porque di que xente do barrio coñece. Los abonados, sí, sé quiénes son, claro, porque lo juegan siempre. El resto son los vecinos del barrio. Aínda non se chegou ninguén por aquí. No, llegasteis antes vosotros, que es muy rápido llegáis. Bueno, pois agardaremos que se vayan presentando aquí ao longo da mañá. Dicimos eses 10 millóns de euros para este barrio moi preto da zona das Conchiñas. E, bueno, moitísima sorte, noraboa. Muy bueno. De hecho, los últimos décimos aún los vendí ayer. Creo que quedaban 2 o 3 que habían devuelto y se vendieron ayer en ventanilla, ayer domingo. O sea que fíjate. Pois eses afortunados pilloulles a sorte ao último momento, pero dende logo estaba agardando por eles. Exactamente. Muchas gracias. Gracias. Bueno, pois nada, aquí continuamos esperando a que empecen xa seguramente algúns deses agraciados. Parece que xa coñecemos tamén quen pode ser, falan das traballadoras dun supermercado próximo, así que imos a chegarnos ata ali a ver se podemos falar tamén con elas. Decía un petisquiño, Moncho, ven máis que un petisquiño porque foron 10 millóns de euros e moitos deles, como decía o loteiro, mercados onte a última hora, prácticamente antes de devolver a lotería. Sí, acórdate que ainda falabas outro día. Onte, que además era festivo, pero habrían moitos centros comerciais e houve administracións de lotería que estaban en moitos centros comerciais de Galicia que estiveron vendendo e con ringleiras de xente mercando os últimos números. En relación co que diste, pois mira, estaba aquí mirando os datos e mirando as estadísticas, sabes que, home, isto queda moi atrás, non, pero nos anos 40 e 50, se viviras naquela época e te tocara a lotería o premio gordo, podías deixar de traballar, así, e mercar unha casa ao contado, pero sobre todo podías deixar de traballar como se foras millonaria de familia. E agora, basicamente, amortizar parte da hipoteca, digo eu, se cadra comprar un coche si que che fai falta ou algún caprichiño, pero non moito máis tampouco, depende, claro, estamos falando de se vivimos nunha gran cidade ou bueno, pois nunha zona rural onde aí os cartos sí que poden render algo máis, aínda que a inflación e o custe da vida nos afecta a todos. Claro, por eso esas comparacións son un pouco torticeras neste sentido, non? Además, con este sorteo da lotería de Nadal pasa algo, é moi difícil, hombre, casos hai, pero é moi difícil que alguén teña unha cantidade moi importante de cartos, porque é moi repartido, se xoga dun xeito moi repartido, entón, como moito podes levar unha participación dun décimo, unha parte, a mellor sí, se toca o gordo, pois evidentemente tes unha cantidade importante, pero non é como outro tipo de sorteos. Non te fas millonario, digamos. Non é para facerse millonario. Eu sempre me pregunto, o habitual, o normal é comprar un décimo, como moito dous dun mesmo número, pero ninguén compra 10 décimos, non? E hai xente, ti acordaste que coñecerás xente que o mellor si compra varios décimos, pero logo para facer participacións. Entón, normalmente, aquela xente que é moi proclive a dedicar parte dos seus gastos de ocio ou que é lo que ten que ver co tema do azar e das loterías, non é no sorteo de Nadal donde máis gastan. Pero sí é verdad que este sorteo ten unha significación especial por eso, porque aqueles que habitualmente non somos xogadores deste tipo de xogos de azar, pois evidentemente aquí sí que participamos por costume social, polo que significa de tradición familiar ou profesional e por a significación que ten, que va moito máis alá do propio sorteo e do que os estamos vivindo como todos os anos este 22 de decembro, non? Este 22 de decembro que xa vai avanzando bastante, imos facer agora unha pequeniña pausa e aínda nos vai a quedar algún quinto premio e ese segundo... Ainda podemos cruzar os dedos, non? Aínda podemos ter sorte. Sí, muller, sí, hai que ser optimista, faltaría máis. Estaba eu recapitulando, Moncho, quédanos só por cantar un cuarto premio e 3 quintos. E unha curiosidade. Dime. Ese número 5 que todo o mundo busca na terminación saiu só unha vez. Ves? Como sempre hai algún ano que rachamos a estadística. E hai algún número que aínda non saiu. Vexo aquí o 0 ou 1, por exemplo.
Nada de nada. Iso sí, casi todo números altos, moitos 70 e pico mil, o 90.000, a verdade que este ano todo... E poucos números feos, non? Sí, racharon esa estadística que dicías ti, o 5, que saiu hasta ahora 32 veces, o 4 e o 6, que saíron 27 veces, e logo esas terminacións que aparentemente son feas, porque claro, é unha cuestión intuitiva, pero houve algún número que eu, si teño que mercar por ventanilla, non quero ese número. Non. Ainda que eu, neste sentido, son da teoría, que número queres? Cando me dio o loteiro, digolle o que ti queiras. Ah, sí? Sí, non teño preferencias por ningún... Este ano había unha lotería, non lembro en que lugar de Galicia, onde che vendían o 10º dentro dun sobre. Sí? Sí. O sea, cego, mercabas... Totalmente cego. O xogo é que ti o descubriras ese sobre o propio día do sorteo. O propio día do sorteo. Original, realmente. Sí, bueno, eu miraría antes onde pagaba. Porque ti, claro, a curiosidade matou o gato. De miralo. Pero sí, logo, este tipo de cousas, hai, por exemplo, xente que xoga a data na que naceu o seu fillo, a data en que tivo o seu primeiro emprego, cando gañou tal historia, cando se casou, cando este tipo de... Claro, cada un ten unha filosofía especial, específica, a hora de pedir un número determinado. Bueno, forma un pouco parte de todas esas manías que temos relacionadas coa tradición, coa sorte, porque por eso se chama precisamente sorte, porque non é unha cuestión mecánica, nin estadística, nin matemática, é unha cuestión de intuicións. E se ti o mellor tes a intuición de que se mercas un número rebatado en tal cifra, ou que empece por tal outra, tes máis posibilidades, quen te vai a quitar a ti esa ilusión? E realmente non te vas guiar polas matemáticas, porque se nos guiamos polas matemáticas non xogamos. Mira, decía tamén unha frase que me chamou moito a atención destes matemáticos que nestas semanas entrevistamos todos os medios de comunicación e decía todos os bombos entran na bola e o bombo non ten memoria. É certo. É dicir que tanto pode... Tocou este ano un número, o ano que ven ten as mesmas posibilidades. Mira, pero hai unha cousa, son matemáticos, coñecen a estadística, coñecen as cifras, pero chega o sorteo do Nadal e xogan igual. Cando están no... Sí. Cando están no traballo, os que traballan na facultad, os que traballan nunha empresa, oye, ti non vas a mercar, eles mercan igual. O famoso por si acaso, non? Sí, que agora os psicólogos chamanlle FOMO, non? Que é este medo a non formar parte de algo. Do éxito de algo, de non estar na primeira liña, na pomada do tema. Non, e logo o que decimos sempre, a ver, o bar onde vas sempre, bueno, pois terás que mercar, na panadería onde vas habitualmente, o centro de traballo, por suposto, todos estos condicionantes contribuyen precisamente a eso, a que sexa un sorteo moi repartido e onde a xente leva participacións dun montón de números, non? Sí, e tamén a este respecto decían os expertos que, claro, este sorteo, aparte do tema da parte da tradición, do rito, da cerimonia, temos tamén a sensación, ao contrario que noutros sorteos, como por exemplo o do Neno, en que hai moitos premios. É 1.807, 13 son grandes e o resto son pedreas, pero e esas terminacións, aproximacións, etc., dá a sensación de que temos moita cousa. Malo será que un cuarto premio, un quinto, un segundo premio, pero logo, sí, é verdad, mira, o que ti acabas de mencionar, con respecto á lotería do Neno, a min a lotería do Neno me dá unha sensación así de tristura, sabes por qué? Porque ao final das festas. Esta lotería é o comezo, claro, ten un punto de arranque maravilloso que a partir de agora comeza ese tempo de festa, ainda que toque traballar, ainda que toque seguir a pé de obra, pois evidentemente son esos 15 días que temos sensación de Nadal e que todo arranca con este día, non? Pois sensación de Nadal e de alegría, sobre todo a que teñen en Fisterra. Estamos en comunicación con Carmen Castiñeiras, da administración desta localidade da Costa da Morte, que repartiu un quinto premio, o 77.715. Carmen, que tal? Moi bo día. Hola, bons días. Supoño, Carmen, que obvio, contentísima, non? Home, non, contentísima bastante. Moi contenta, a verdad que sí. Aunque non estamos moi decididos a dar Lotería de Nacional, porque seremos 4 premios, de Lotería Nacional. Aparte de que, bueno, de Bonoloto, de Primitiva, tamén demos algunha, tamén demos da quiniela de fútbol, pero da Lotería Nacional somos máis asidos de dar. Xeremos 4. E digo eu, claro, este sorteo ten algo de especial, non? Que bueno, que son premios que adoitan ser moi repartidos, non sei, no voso caso, Carmen, si se vendeu aí na propia administración, ao final Fisterra...
Claro, aquí en Fisterra, por exemplo, cando sale a lotería, que xa en julio, hai moita xente turista que a compra. Ahora, por exemplo, a mañán chamou unha señora de Lleida. Entón, quero dicir que tamén aí se chegou o premio de Fisterra. Claro, porque Fisterra, Carmen, é un lugar especial onde concorre moitísima xente, peregrinos, xente de prácticamente todo o mundo, Claro, un dos lugares... moita xente de fora, entón, claro, xente de fora xa ven a comprar a lotería de Navidad. E temos moito, verdad? Que agora, por exemplo, ven a mañá unha chica que viña, que é de Fisterra, ela non é de Fisterra, que é húngara, creo, pero está vivindo en Fisterra, e claro, viña co premio na man, e dixo, mira, isto te tocou. Moi ben, Carmen. Sí, te tocou. Pois moitísimas gracias, Carmen, por atendernos e parabéns por repartir sorte. Moitas gracias. Graciñas. E agora vamos a subir un pouquiño cara ao norte, cara a Coruña, porque a compañeira Ana Nieto creo que ten ao seu lado algunha das agraciadas, algunha desas traballadoras do supermercado que levou un petisco para casa, un petisco importante, Ana. Pois sí, falábamos de que estábamos agardando de que comenzasen a chegarse algúns dos agraciados, e aquí temos a dúas afortunadas. Son dúas... Bo día, que estamos en directo para a Televisión de Galicia, se nos podedes atender. Son dúas traballadoras dun supermercado moi próximo, levan moito tempo xogando, non a este número, pero desta volta sí tocou a sorte. Contádonos un pouco como foi o de marcar este décimo. Pois mira, eu levo aquí 25 anos traballando, sempre xogamos, e este ano Manoli encargouse de compralo porque, bueno, por circunstancias personais eu non o estaba pasando moi ben, e ela dixo, vaime tocar, que meu marido di que me toca, que teño moi boa sorte. Manoli, encárgaste ti. Encargouse. E, bueno, sempre temos a tradición de comprar aquí un décimo, ou dous ou tres. Este ano collemos un. Non, collemos tres. Tres aquí, unha cafetería, sí. E dous traxeron outras compañeras de outras cidades. Ofrecéronos de outras cidades. 75.031. Persoa. Sí, 2.000 euros. Temos problemas de comunicación con Coruña, con Ana, que estaba falando con esas traballadoras dun supermercado que levaron parte dese terceiro premio, 90.693, que, como dicimos, caeu parte na Coruña, pero tamén en Chantada, en Baio, en Vigo, Pontevedra, Mesón do Vento, Lugo, O Porriño, Cuntis ou Ordes. Pero mira que bonita historia que nos contaban, de que tiven problemas personais, entón mercamos o número, sempre hai unha historia humana emotiva detrás dun premio destas características. Mira, a temos aquí nesta conexión, non? E agora volvemos ao Salón do Teatro Real coa compañeira María Cheda. Xa queda pouquiño, pero hai que manter aínda a emoción, a ilusión. Nos mantemos a ilusión de que nos poida tocar algo, María. Bueno, dende logo, nos aínda non, pero estamos cunha das persoas máis solicitadas, máis demandadas hoxe no Salón do Teatro Real, Miguel Ángel, agraciado cun quinto premio. Miguel Ángel, parabéns antes de nada, e quería dicirche unha cousa, estabas prácticamente dormido cando saiu o premio, contanos. No, me acababa de despertar hacía nada, pero me había dormido ya 3 veces porque hemos estado toda la noche haciendo cola, y al estar haciendo cola pues hemos cantado, bailado, lo hemos pasado, es una experiencia total, ¿no? Hemos pasado súper bien, y hemos llegado aquí después de toda la noche sin dormir, sentando aquí calentitos y tal, nos hemos dormido, y en una de las veces que me he despertado, al oír el 23.112, digo, ostras, es que me suena mucho, el 23.000 es mi favorito, el 112, con que he mirado en el móvil, abierto, que lo tengo todo fotografiado y apuntado, y sí, justo, el quinto premio, digo, ostras, que sí, le he dicho, compañero, que me ha tocado. Qué emoción, bueno, aquí o vedes que está moi contento, pero que ademais se ha agraciado por partida triple, porque hoxe tocou o quinto premio, pero hai máis. Ah, sí, hace 6 años me tocó el gordo, que fueron, el gordo es mucho dinero ya, y hace 30 años me tocó este mismo, el quinto premio, también, el mismo, sí. De logo hai que achegarse moito a ti, porque eres o que reparte a sorte. Cantos décimos tes? Este año 62 creo que tengo, vale. 62. ¿Este número? Un décimo. Entonces serían 6.000 euros. 6.000 euros, sí, sí.
Sí. ¿Qué vas a hacer con esos cartos? Con ese Mira, a mi hijo y mi hija les compré un ordenador y un cochecito de segunda mano que mi hija se ha sacado el carnet, que se lo iba a comprar igual, que ya se lo había dicho, pero bueno, ya está. Quería hacer una última pregunta, porque ganar un premio es muy importante, es bonito, pero ¿gañarlo aquí? Sí, no me lo esperaba aquí, porque menos haciendo 6 años que me tocó el gordo, piensas que aunque me guste jugar, no te va a tocar nunca más. Pero menos venir aquí por primera vez, que era la ilusión de mi vida, y venir aquí y estar así medio dormido, que no esperas nada, y ¡buf! Pues es muy emocionante, mucho. Pues muchas gracias, parabéns, a Muchas disfrutar gracias a vosotros. de esos cartos. Pois nada, compañeiros, aquí seguimos buscando persoeiros, seguimos buscando agraciados. Tamén digo, temos por aquí ao lado dous galegos, temos a Paula Vázquez e a Tamar Novas, logo a ver se podemos falar con eles. Muchas gracias. Que sorte. Hai xente que parece que a sorte o persegue. Sí, además eso. A nos escápanos, pero hai xente que a persegue. Cumple a ilusión de estar este ano no salón de sorteos e curiosamente toca ese premio nun dos seus números favoritos que, como decía, seguramente leva xogando un montón de... Claro, que non sabemos é canto leva xogado este home. Claro, esa é outra parte das historias, que moitas veces, claro, a ver, toca a lotería, pero que levo 40 ou 50 anos xogando e nunca me tocou absolutamente nada, ou cada ano gasto centos de euros en participacións ou en décimos. Evidentemente, se xogas moitos números distintos e diferentes, sí que tes, de feito sempre se recomenda xogar números distintos, números diferentes, en lugar de poñer todos os ovos nunha mesma cesta, nun mesmo número. E vamos coñecendo pouquinho a pouco datos relativos a eses millóns que caeron aquí en Galicia. Xa hai algún medio de comunicación que di que en Bimba e Lola, por exemplo, que antes tiñamos ocasión de falar con algunha das traballadoras, levaron parte do segundo premio de 70.048 e que repartiu nada menos que 97 millóns de euros. Ahora habría que intentar poñerlle o micro a ese típico traballador que hai en todas as empresas que este ano non mercou. Ti sempre pensando no malo, Moncho, solo pensas no que non comprou. Sempre hai algún caso de alguén que, bueno, non me veñas con parvadas, que nunca toca. Digoche unha cousa, algunha vez fun eu esa que non comprou. Dixo, tanto me ten. Todos o fixemos en algún momento, sí, verdade. Pero despois, como coñecemos casos de que sempre hai unha empresa onde hai un tipo ou unha tipa ou un trastornado ou alguén que non quere simplemente, que non merca, ese ano toca. Claro, por eso que dicíamos antes ao principio do famoso imposto revolucionario, non? Que, claro, mercas porque, vale, levamos 30 ou 40 anos que na empresa nunca tocou nada. E xusto o ano que ti non mercas, eso ten que ser un trauma... Sí, un shock grande. Un shock bastante grande. Sempre dixen, pero así coa boca pequena, que se iso me pasaba, que me alegraría polos compañeiros. Home, sí, non quita que te alegres, pero tamén pensas, caramba, podía chorrear un poquinho máis por esta banda, non? Exactamente. Mira, temos máis datos. Por exemplo, en Pontevedra venderonse 45 series de un quinto premio. Pode ser, non sei en concreto de cal sería, teño o dato aquí, por exemplo, podría ser deste 60.649 que caeu en Sanxenxo, Illa de Arousa, Pontevedra, Ourense, Illa de Arousa, por certo, que xa leva varios anos dende que caera aquel premio, non sei se lembras, con participacións, creo que dun colexo, eran rifas ou algo así, lembras? Pois dende ese ano parece que a sorte levaba bastantes anos sin que tocara, porque houve épocas onde, aparte de nun sitio de Galicia onde se xogaba moitísimo, houve unha época que sempre tiñan, non con premios importantes, pero que con pedreas, con cuartos, con... Sabes onde non volveu caer? Que Usaiba, na Fonsagrada. Nunca caíu. Non, te acordas? Ah, sí, acorda, claro, que hai un montón. Que decíamos nunha taberna, ademais, acordas... Non, é que eu recordo que fixéramos unha conexión a primeira hora no programa correspondente daquel ano e que moita xente ainda non se acababa de enterar, porque era a primeira hora, como as 10 e pico da mañán, empezaban a chegarse ali este bar a tomar o café, e moita xente ainda estaba dormindo, hasta non sei se fora festivo ese ano, non sei que... Pero eu creo que a Fonsagrada, como tamén parecido ao caso de Vilalba, non son sitios especialmente turísticos, que teñan especial
chegada, non, de visitantes, entón sí que adoita caer entre os veciños. Claro, porque aí normalmente é unha administración, un bar, entón aí todos xogan, claro, mercando neses 2 ou 3 puntos, e claro, o 80-90% dos afortunados, pois evidentemente sí que son veciños. Pero mira como despois pasan os anos, oye, que foi de fulanito? Non sabe si mercou 2 coches, unha casa. O que decías ti antes da discreción dos afortunados. Cantos saíron nos medios de comunicación contando que fixeron cos cartos? Moi poucos, moi poucos. Exactamente. Vamos a volver neste punto a ese salón do Teatro Real. Sabela Romar, xa vai decaendo aí o ambiente como comentabas ou aínda se mantén a emoción? Non sei se no patio de butaca xa empeza a ver ocos de xente que marchou a celebralo. 24.653. Hai ocos, non sei se marcharon a celebralo ou a dormir, porque sí que vemos que hai moita xente que está apoiada como pode no compañeiro, unha compañeira do lado, está botando aí unha cabezadiña. Falabades de premios, de vendas. Galicia é a 9ª comunidade autónoma que máis merca lotaría. Os galegos somos os 9º de toda España que máis mercamos. De media, cada galego, cada un de nós, haberá quen mercou moita máis ou haberá quen non mercou nada, pero de media gastamos uns 83 euros con 29 céntimos, que é 10 euros máis case que a media do que gastan no resto de España. Falaba Moncho de que estes son premios nos que se reparte moito por participacións en bares, en tabernas, como corría no ano 2023, por exemplo, que se repartía moito carto en Galicia co 88.008. Bueno, pois, por exemplo, van trascendendo informacións nunha taberna da Coruña, na Cunquiña, repartiron un montón de cartos porque levaban un premio, un número 42.432, que non está entre os 13 premios gordos máis importantes, pero sí que leva un petisco moi importante, importantísimo. Ademais dos premios, do que adoitamos falar tamén ao longo das mañás como as de hoxe, do sorteo extraordinario da Lotería do Nadal, e das anécdotas. A que sí, estamos buscando coa compañeira, con María Cheda, que estou vendo desde aquí, que está na parte das butacas na platea aí abaixo, pois estamos buscando os protagonistas, os máis vistosos, os que teñen unha historia máis curiosa ou máis divertida de contar. Esa parte das anécdotas do sorteo do Nadal, que é histórica, levan anos facendo desta maneira esas persoas que viven este día con moita ilusión e con moita implicación, digamos, e tamén forman parte un pouco do espectáculo que dan a través dos medios de comunicación. Nos agradecemos tamén esa parte da xente que está tan involucrada e que se toma a molestia de, digamos, trasladarnos un pouco esa emoción a través, pois dicimos, dos disfraces ou desas historias que contan que levan moito tempo esperando por este día e transmiten en parte esa emoción. Bueno, pois esa sería a anécdota global e xeral que se repite todos os anos. Outras anécdotas tamén que se esperan nun día de hoxe, que entre o público haxe unha persoa agraciada. Pois esa anécdota tamén se cumple este ano, porque acabamos de escoitar que entrevistou aquí María Cheda a unha persoa que estaba entre o público media dormida e que escoitou o seu número e saltou un chispo, está a ser entrevistada en todos os medios de comunicación. Faltaría este ano quizáis anécdota dos nenos e das nenas da residencia de San Ildefonso, porque sempre hai esa pequena bola que marcha desa cunca e sempre hai algún neno, algunha nena que se trabuca nun número ou nunha cifra que por mor dos nervios, da situación, da tensión, teñen moitísima responsabilidade. Bueno, pois sempre hai ese momento que ademais os medios de comunicación, hai que dicilo, tal día como hoxe, porque buscamos as anécdotas e os detalles, estamos moi pendentes. Probablemente nos outros sorteos da lotería que hai ao longo de todo o ano pasan cousas como esa e moitas máis, pero non estamos aquí todos os medios de comunicación o detalle mirando con lupa cada palabra, cada xesto. Os xestos, falando de xestos, este ano estamos vendo como os nenos e as nenas de San Ildefonso en algunha ocasión, sobre todo para a xente que estea vendo a tele, que se estea fixando o detalle nas facianas dos nenos e das nenas, miran cara arriba do espazo no que estamos, no Teatro Real. Por que miran cara arriba? Quizáis na pantalla de televisión ás veces vemos que esa mirada se eleva. Premio. Bueno, pois mentras eu estou dando este discurso de que por que os nenos e as nenas miran cara arriba no Teatro Real é porque teñen as familias arriba, e xustamente este momento a Danis e Evelyn estaban mirando e vemos como desde arriba, miro agora para as familias, e miran con caras de absoluto orgullo a estas dúas nenas que acaban de cantar un premio. Xa non quedan moitos, polo tanto agora os nenos e as nenas que participan, quedan 4 táboas, pois xa non teñen tantas posibilidades de cantar un premio. Bueno, pois no caso desta sétima táboa,
Aramis e Evelyn acaban de cantar un premio. Vemos que aí hai unha pequena discrepancia. Se eu falo antes de anécdotas, aquí temos a anécdota da xornada seguro. E hai aplausos para elas. Claro, que teñen que colocar as bolas nese punto exactamente para que as cámaras, 60.000 euros e un quinto premio, agora comezarán a xirar esas bolas para comprobar exactamente cal era o número. Dicía que non había anécdotas, pois aí temos esa anécdota da táboa número 7 ás 12 e case 20 da mañá. 94.273, 94.273. Estábamos esperando un quinto premio, aínda quedan dous, pero este 94.273, 94.273, que o canten elas, que son as que levan practicando durante meses. 94.273, 60.000 Monzón en Huesca, Torrejón de Ardoz en Madrid e en Alcañiz, Teruel. As administracións, 1, 2, 3, 4 administracións reparten a venda destes décimos en total deste quinto premio, 60.000 euros a serie, 6.000 euros o décimo, 94.273. De novo un número alto, o máis alto de toda a mañá, 94.273, o seguinte máis alto era o terceiro, que é un 90.000, 90.600, e o premio gordo era o seguinte máis alto, 79.432. Polo tanto, este ano a xente que vai buscando ou que ia buscando, porque xa os números xa están vendidos e xa están prácticamente todo o peixe vendido tamén, pois a xente que apostaba polos números baixos ou polos números máis bonitos por ser máis pequenos, quizáis, bueno, pois esa xente este ano non acertou prácticamente en nada, porque o número máis baixo que saliu ata o momento é o 23.112. Un quinto premio e o 25.412 o segundo máis baixo. O resto empezan por 7, prácticamente todos, 7, 6 e 9. Polo tanto, este sorteo extraordinario da Lotería da Nadal prácticamente é para os premios, para os números altos. E os premios altos que xa saíron tamén, queda un cuarto premio de 200.000 euros e dous quintos premios de 60.000 euros a serie, 6.000 euros o décimo. Mentres continúan dando voltas eses bombos, os bombos dos premios, o bombo dos premios e o bombo dos números, hai moita xente que xa está celebrando que gañou algo neste sorteo, ou porque alguén que coñece, alguén próximo tamén gañou. Falo dos bombos, que son 450 kilos, o que pesa o bombo máis grande, non, o máis pequeno, que o bombo pequeno que pesa 450 kilos, que o bombo dos premios. O bombo dos números, o máis grande que vemos, 850 kilos de peso. Son dous bombos que están feitos cunha aleación de latón e de bronce. Foron fabricados hai agora 20 anos. E como curiosidade, porque ademais das anécdotas, nun día como o de hoxe, no día do sorteo extraordinario do Nadal, ademais das anécdotas, tamén se fala moito das tradicións e das curiosidades que hai no propio sorteo. Bueno, pois unha das curiosidades que hai no sorteo é que hai outro bombo grande e outro bombo pequeno guardados por se fallar algún destes que están, digamos, saindo de titulares neste sorteo, pois se houbera algunha incidencia con estes bombos, habería outros de reposto. As bolas, igualmente tamén. Hai bolas de reposto por se houbera algún fallo, algunha incidencia con algunha destas centos de bolas que están dando voltas ao longo de toda esta xornada e que son a banda sonora de cada 22 de decembro, día da lotería. O bombo máis grande ten 2,5 metros de alto, algo máis, 2,64 metros centímetros de alto, que é unha altura considerable. Coa parte de abaixo que vemos que é ese soporte, pois ata arriba son máis de 2,5 metros de alto, con máis de 2 metros tamén de ancho. Aí dentro había 100.000 bolas cos números, agora xa hai menos bolas porque xa saíron moitos números. O bombo máis pequeno ten 450 kilos de peso e mide de alto algo máis de 1,5 metros. Vemos como as cativas non chegan case á altura do bombo pequeno. As persoas que están detrás deses bombos, os que están detrás do bombo grande, non os apreciamos exactamente na pantalla porque dicimos as dimensións dese bombo son moi grandes, pero as persoas que están na parte detrás do bombo pequeno sí que as vemos. Ese bombo ten de alto 1,5 metros de alto. Dicíamos que as bolas son de madeira de buxo e que levan dando voltas no sorteo
extraordinario da Lotería do Nadal, 15 anos, pesan 3 gramos, pero antes de ser de madeira de buxo, estas bolas eran de papel, non eran bolas, pero era outro xeito de facer a Lotería do Nadal, eran billetes de papel. Entón, pois, evolucionou, porque o sorteo xa estamos contando que ten máis de 250 anos, evolucionou, entón, agora son bolas de madeira de buxo. Eran de papel ata o ano 1913. Eran outros tempos, era tamén outra a tecnoloxía. Agora está todo, vemos, milimétricamente controlado. Falou de anécdotas, aquí temos unha nena a que canta. Ahora aplausos, claro, porque a verdade é que os nenos e as nenas están moi nerviosos porque levan meses ensaiando e xa é un logro para eles que os elixan, porque na residencia de San Ildefonso fan un casting. Falabades antes, Nuria e Moncho, dese casting. Teñen que ter un ton de voz determinado, teñen que ter unhas condicións tamén determinadas e moi concretas. Ao longo de toda a historia, pois foron moitísimos centos de nenos e de nenas os que cantaron e participaron neste sorteo de Nadal. Bueno, digo nenas e nenas, pero as nenas foron incorporadas a este sorteo dese colexio dende hai uns 41 anos. Antes únicamente cantaban neste sorteo os nenos, pero bueno, tamén é certo que o colexio non era mixto, únicamente había rapaces, entón, en consecuencia, pues, únicamente cantaban este sorteo nenos, pero no 1984, a partir dese ano, comezaron a incorporarse as rapazas a este sorteo. E, de feito, este ano, dos 28 participantes neste sorteo que están cantando desa residencia San Ildefonso, 16 son nenas e 12 son nenos, e entre eles hai varios que son irmáns, hai 4 que son irmáns, e coincide ademais que 2 deses irmáns cantaron un premio. Polo tanto, hoxe nesa familia, que é na familia Rodríguez Osorio, que é o que son eses irmáns, hoxe seguro que teñen moito que celebrar e ademais por partida dobre. Seguimos escoitando ese soniquete da Pedrea, 1.000 euros, 100 euros por décimo, 5 euros por euro xogado. Hai moita xente que seguro agora está comprobando se lle tocou ou non a lotería. Dicimos que a única maneira de facelo, de ratificar que o noso número está premiado, é mirar o listado oficial de loterías e apostas do Estado. Moitísimo ollo, porque hai moita picardía tamén e moita picaresca neste sorteo do Nadal, porque estamos todos como desexando que nos toque algo. Bueno, pois ninguén nos vai a chamar para advertirnos de que nos tocou e de que o noso premio, de que o noso número está premiado. Ninguén de loterías e apostas do Estado. Que ninguén reciba ningunha mensaxe de texto que lle leve a pinchar ou a premer ningún enlace de premio, nin de nada, porque ademais a única maneira de cobrar os décimos premiados é ir en persoa físicamente co billete e cobrar eses cartos nunha administración de loterías se o premio é baixo ou nunha entidade bancaria. A partir desta tarde estarán os premios oficialmente publicados e a partir desta tarde tamén se poderán cobrar. E moitos van poder cobrar a través de Bizum. Continúa o sorteo, quedan 3 premios, o segundo cuarto e 2 quintos. Quedan 3 premios por cantar. Facemos agora un pequeniño descanso e volvemos en breves instantes. 200.000 euros. 25.500, 200.000 euros. Cuarto premio. Na tabla número 8 son 10 táboas, Rosario Martínez e Matías Martínez, que estou lendo e vexo que son irmáns tamén. Rosario Martínez García e Matías Martínez García acaban de cantar o segundo cuarto premio, que está dotado con 200.000 euros, 25.508. 25.508, premiado con 200.000 euros en cada serie. Bueno, 25.508 e case o máis baixo que saliu hoxe. O terceiro máis baixo do día de hoxe. Aí vemos como eses irmáns Martínez García, Rosario e Matías
Están cantando este número vendido en Alicante, Málaga, Cádiz, Ubrique, Chinchón, en Benidorm, en Almería, en Arenys de Mar, en Barcelona, na Administración 215 da cidade de Madrid, en Jaén, en Sort, en Lleida, en Santander, en San Boi de Llobregat, en Barcelona, tamén en Villarcayo, en Burgos, Ourense. Atención, Administración número 2 de Ourense, vendeu parte deste cuarto premio en Ourense na Administración número 2. Toledo, Manises, Arroyo la Encomienda e tamén en Madrid, Santa Cruz de Tenerife. De momento non saen máis localidades en Galicia, pero sí que en Ourense parte deste 25.508 foi vendido na cidade de Ourense. Bueno, pois son as 12 case e 40 minutos. Agora quedan dous últimos premios xa, dous quintos premios, que son os premios máis baixos que se reparten neste sorteo extraordinario da Lotería do Nadal. Pero, ollo, porque son os baixos, pero a quen lle toque, pois non creo que considere que se sean baixos. Parte dese cuarto premio caeu na cidade de Ourense, pero agora ímonos ata a illa da Arousa, onde caeron dous quintos premios. Estamos en comunicación telefónica con Manuel Núñez, da Administración número 1 da illa. Que tal, Manuel? Moi bo día. Bo día. Que tal? Todo moi ben, moi contentos. Isto, pois, un ano máis aquí co sorteo do Nadal. Nada, coa satisfacción de picar algo outra vez. Demos dous quintos premios e tamén algo do terceiro. Destes dous quintos premios é algo do terceiro, nada menos. Sí. Super contentos. Sabedes a contía do que repartistes ou aínda é cedo para sabelo? Fixestes os primeiros cálculos? Escoitoche un pouquiño así lonxe con eco. Isto foi todo vendido así aquí en Ventanilla. Foi un billete dun quinto premio e os outros foron determinadas. Foron determinadas, sí, todo en Ventanilla. Realmente, seguramente, pues, xente de paso, de verán, de... Manuel. Non sei se perdemos a Manuel ou segues escoitándonos. Sí. Manuel, decía eu, non sei se te has posto por aí algo da televisión que igual fai un pouco de acople, por eso nos escoitas con algo de retardo. Pero es que hai, non sei que hai algún probleminha de conexión, non? Non te preocupes, deixámolo aquí, Manuel. Moitísimas gracias en calquera caso por atendernos. Parabéns. Imos agora ata Chantada. Gracias. Graciñas. Imos agora, decía eu, ata Chantada, onde caeu parte do terceiro premio, 90.693. Non sei quen temos por aí en Chantada. Está Noelia Casariego. Hola, Noelia, que tal? Noelia, non sei se me... Estamos nesta administración número 1 de Chantada, a única administración como tal que hai aquí en Chantada, que repartiu dúas series dese terceiro premio, 1 millón de euros. A ese número estamos con Uxío, que é un dos 4 irmáns que son propietarios desta administración. Contentísimos, entendo. Moi contentos, sí, a verdade é que xa empezamos a mañá con outra enerxía. Con este frío que fai, polo menos, unha alegría, non? Contanos un pouquiño, porque me decías que desde que os 4 irmáns tedes a administración nunca repartirades un premio de Nadal. Si outros premios, pero non de Nadal. Sí, de outros de xogos activos, de primitivas, bonolotos, de eso sí. Pero de Nadal é o primeiro que damos. Xa levamos desde 2013 e é o primeiro que damos. Bueno, pero espero que sea o primeiro de moitos, vamos. O de repartir premios membros de familia. Sí, xa este era un negocio familiar, era do meu pai. E ele xa deu un segundo premio no 99 de Nadal, despois era 2 quintos entre o 2008 e 2010, era 2 quintos. E despois en Reis que xa tiña máis sorte. Ele era un tío afortunado. Nós xa somos algo máis gafes, xa me decía aí un veciño, tío, los gafes. Xa ves que non. Pois rompeste desa maldición hoxe con esas dúas series. Contanos un pouco, ese número vendeuse en Ventanilla, Máquina, que sabemos? Non, vendeuse en Ventanilla, eran dúas series físicas. Sei que se vendeu este mes, porque reservei o que eran
salpicados, tiña moitos números salpicados e moitas terminacións, porque despois a última hora sempre a xente quere máis variedade, como se vayan acotando o número de números, e sei que o vendín a principios deste mes vendeus. O sea que eu considero que se vendeu na vila. E despois no Grao sí que traballamos con moita xente de fora, moita xente por detrás, estamos aquí en plena Ribeira Sacra e sí, móvese, hai moito movimento no verán. Pero só tiñades esas dúas series, tiñades máis dese número? No, dese número só viñeron dúas series. Viñeron dúas series e vendeuse todo, claro. Non sabemos nada de momento dos afortunados, non? Porque diste, caeu na vila, pero ninguén se chegou por aquí, quen pode ter algún deses de... Nada, non veo, nadie me dixo nada. Non me veo nada. Son 50.000 euros o décimo, non? O décimo, sí. Un agasallo bonito para nada. Sí, é unha... Está ben. Para a noite boa, pois xa che digo, non? E quedou algunha administración? Nada, xa me preguntaron varios compañeros vosos e dixen, no, é que se xogamos a todos os números, mi má. Non nos dá o reto po descosido, É un número que se soe pedir ou non? Bueno, rematan tres que... Veu dos salpicados, que non é dos abonados que temos nos aquí, e bueno, tampouco era un número, non era feo. Despois dicía que era alto, que era tal. Bueno, non é... Para mí todos os números son iguales, non é... Pues nada, nos vamos a seguir aquí a ver si aparece algún dos afortunados, porque xo di que este premio que quedou aquí no Pobo, entonces vamos a agardar. Temos que decir que este terceiro premio non somente chegou a Chantada, tamén chegou a Lugo e a Ribadeo. É dicir, esas tres localidades que foron agraciadas con este terceiro premio na provincia de Lugo hoxe no sorteo de Nadal. Non é moito para ser Lugo, que son os que máis xogan en Galicia, curiosamente. Sí, o que pasa que neste caso o tema das estadísticas de que hasta ahora acumules un número determinado de euros xogados ou menos, pois non ten nada que ver. Eu teño moita curiosidade por saber, que cando falemos outra vez con Sabela, con María Chega, como é o ambiente a estas horas, é 1:15 da tarde, como é o ambiente, supoño que xa, unha vez que saen os premios gordos, toda aquela xente que estaba no sorteo xa comeza a desfilar. E logo este ano pasa unha cosa moi curiosa, o sorteo está tendo lugar un luz. Eu sei que hai moita xente que vai de outras partes de España para estar ali neste salón de loterías e que moita xente xa marchou o venres e o sábado, o sea, aproveitaron para facer a fin de semana en Madrid, van de festa, van de compras, facemos un fin de semana de chicas e logo despois estamos no salón de sorteos a 6 da mañá. Ti imagínate, despois desos 3 días, imagínate realmente o que pode pasar, claro, hasta as horas, 1 da tarde. Con razón decía Sabela que hai xente que botaba unha soneca. Non, que normal. Desfondados, vamos. Pero decía eu antes que me sorprendía, non? Este ano parece que en Galicia aumentamos un poquinho, non? 83 euros xogamos por galego. 83 euros, a media española é 76, pero ollo, que en Soria gastan 220 euros por cabeza. Sí? 220. Castela e León parece ser que é a comunidade onde máis gastan, pero que Soria, en concreto, 220 euros. Eu non sei ti, pero ti escoitache que saíran moitas localidades premiadas de Soria? Non sei, me parece números moi abultados xa, non? Como por cabeza. A ver, hai sitios, sí é verdad que hai sitios donde sempre hai unha tradición longuísima de participar no sorteo de Nadal. E logo, supoño que tamén contribuirá o feito moitas veces de que en un momento determinado toca un premio gordo importante. E logo, durante varios anos, nesa localidade, efectivamente, hai un efecto arrastre, un efecto que durante varias temporadas fai que aí aumenta o número de participantes. Tamén é algo moi curioso que acostumbra pasar cando ti ganas un xogo de azar, non só a lotería, sino, por exemplo, as quinielas, a bonoloto, calquera destos, logo sigues xogando. A toda a xente que coñezo que en algún momento determinado levou algún premio medianamente importante, logo hai unha inercia para seguir xogando, aínda que estadísticamente tes as mesmas posibilidades. Pero claro, logo falas como estos invitados que pasaron así polo programa, que di, non,
no, é que xa me tocou hai 4 anos, xa me tocou hai 4... Casi incentiva este feito a seguir xogando, non? Pregúntanos ti si ali polo Salón Real a xente comezaría a marchar, preguntamos, eu sei que eres a Sabela, que está ali. Sabela, contanos, empeza xa a desfilar a xente ou non? A vaciarse o Teatro Real, ou aínda hai xente que queda ata o final, aquí como a nós, como a ti, e como a Moncho e como a min, ata que saia a última bola. Hai de todo, pero sabedes unha particularidade que ten o de asistir de público aquí o sorteo extraordinario de Lotería do Nadal? É que a xente que entra e que sae, despois non pode volver a entrar. E vemos que hai butacas libres, porque non hai opción a entrar ao longo do desenvolvemento do sorteo. É dicir, esas ringleiras de xente que vemos durante toda a noite ou mesmo desde días anteriores ao sorteo da lotería que están esperan porque é importante chegar no momento exacto no que se abren as portas deste Teatro Real. Mais que no momento exacto no que se abren, o capital é chegar ás 500, 600 primeiras persoas, porque a partir dese número de xente xa non entra ninguén máis, independentemente da hora, porque é certo que agora, por exemplo, estou mirando así desde aquí, podería, bueno, pois case máis da metade das butacas están baleiras agora mesmo. Non era así a primeira hora, e nas primeiras horas deste sorteo estaban cheas de xente porque o aforo encheuse, pero a xente vai marchando e hai esa particularidade que parece que é por seguridade. Non se pode acceder ao interior do Palacio Real como público ao longo do sorteo. E iso implica que quedan moitísimas butacas baleiras, sobre todo cando o gordo, como pasou este ano, é madrugador, que foi ás 10:45. Entón, a partir desa hora, vai baixando moitísimo a intensidade do interese, digamos, do público que está aquí vendo este sorteo en directo. En consecuencia, moita xente marcha e ten esa particularidade que non se pode entrar. De feito, para acceder é bastante complicado, hai que pasar algunha medida de seguridade, os xornalistas tamén temos que estar acreditados, hai un control tamén bastante estricto á entrada, e vou contar desde aquí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, hai máis de 20 gardas de seguridade nas zonas fronte ao escenario. Hai 1, 2, 3, 4, 5, 6, e nos laterais hai 4 gardas de seguridade, e tamén na porta e despois no exterior do teatro, e tamén nas zonas dos corredores que están fora deste espazo onde se está a desenvolver o teatro, o sorteo, perdón. Falaba eu antes das anécdotas, que son tamén ingredientes importantísimos e fundamentais deste sorteo, que en boa parte vive precisamente diso, das anécdotas, das curiosidades, das cousas que se repiten como unha tradición, porque é certo que non hai tradicións tan multitudinarias ou tan socialmente coñecidas que teñan tantos puntos que se repiten durante tantos anos, non? Agora as cousas son máis efímeras. Bueno, pois este sorteo ten máis de 200 anos, e durante máis de 200 anos o máis habitual é que teña un seguimento e que se lle preste moitísima atención. Polo tanto, xa hai veces que xa non se sabe que buscar, non? Pois eso, as anécdotas das nenas e dos nenos que cantan esas bolas, sempre pasa algo. Este ano estou dicindo eu que non está pasando gran cousa. As anécdotas no patio de butacas, veíamos como unha persoa era premiada, pero é que hai anécdotas máis aló deste teatro, porque agora as anécdotas trasládanse a outra parte deste taboleiro que digo eu, que este xogo do sorteo extraordinario no que están xogando 27 millóns de persoas. 27 millóns de persoas levan algún décimo ou algunha participación, e agora as anécdotas, digamos que se trasladan a eles, os premiados, as persoas que levan ese boleto ou esa participación gañadora e que ten unha anécdota, pois porque viaxou a algún lugar e mercou ali o décimo que non contaba porque lle regalaron o décimo, pois aí hai unha anécdota, porque finalmente lle chaman por teléfono e lle din que case toca, pois aí hai outra anécdota. E ademais agora, ademais do momento das anécdotas, e o momento das chamadas, o momento dos WhatsApps, o momento dos SMS, moita xente estará traballando, e hai xente que seguramente agora en calquera localidade de España está recibindo unha mensaxe no teléfono móvil que lle di que acaba de gañar un montón de cartos. Ou hai outra xente que está recibindo unha mensaxe na que lle din que case por un número levan o gordo, pero que finalmente non o levaron. Por certo, que hai unha administración no Porriño que quedou a nada, a un número, de vender ese número gordo, ese 79.432, que é un número
5 cifras que seguramente lle vai cambiar a vida a moitísima xente. Bueno, sobre todo a xente que mercou ese número, a outra xente non. En León e en Madrid, nesas administracións onde se vendeu. Pero é certo que hai participacións repartidas por toda España e agora é ese momento no que a xente está comprobando ou está recibindo esas chamadas de familiares, de amigos, de xente próxima, de xente do traballo. Por exemplo, en Mimba e Lola, hoxe, malia que están traballando nas tendas, están traballando pois os que levaban ese número premiado con outra, digamos, con outro talante ou con outra ilusión, non? Que é unha palabra que hoxe se repite, pero que a mí non me gusta repetir para non queimala, porque a ilusión, se a repite, se a machaca, se acaba perdendo a ilusión, que é a propia esencia da palabra. Entón, a mí pareceme que hoxe un termo que se adapta quizáis máis a isto do sorteo da lotería é emoción, porque é certo que hai moitos cartos en xogo, é certo que hai moita xente que está xogando. Por tanto, sí que mantemos esa emoción de pensar que podemos levar algún dese premio. Son 13 premios gordos, pero hai centos de premios que non son tan importantes, que son os premios que non saen na tele, pero sí que saen nese listado oficial que publica cada ano Loterías e Apostas do Estado. E hai que estar moi atentos porque neses premios que non son os máis mediáticos, digamos, tamén hai unha importante cantidade de cartos. Mentras eu falo, están cantando a 9ª táboa Rosario Matías, que dicía a 8ª táboa, que son irmáns. Hai 4 nenos e nenas que son irmáns neste sorteo de hoxe, son nenos e nenas da residencia San Ildefonso, que está ubicada aquí en Madrid e que leva máis de 100 anos cantando este sorteo da Lotería de Nadal. Quedan 2 premios, o seña que agora case a unha menos 5, non poden tardar moito, ou sí, veremos, seguimos escoitando. Se hai un lugar en Galicia que se pode considerar tocado pola sorte da Lotería de Nadal é a cidade da Coruña. Ali caeu o gordo 9 veces, a primeira en 1903 e a última en 2023. Ese ano, ademais, acompañado dun segundo premio e de 2 quintos, o que se di unha auténtica chuvia de millóns. En Lugo, o gordo caeu en 6 ocasións, a última tamén en 2023. Vigo completa o podio do gordo con 5 anos nos que caeu ese premio máis importante, a última tamén nese ano 2023, igual que no Porriño, onde o gordo repartiu cartos en 4 ocasións. Outros lugares tocados polo primeiro premio da Lotería de Nadal en Galicia son Santiago e Carballo con 3, en Pontevedra, Poio e Vilalba en 2 ocasións. O que dicíamos antes, Moncho, a cidade da Coruña é a máis agraciada, a que tivo máis sorte ao longo da historia do sorteo de Nadal. Este ano, en cambio, parece que só levan pouca cousa, nada do gordo. Eu creo que o titular así un pouco para nós en Galicia, que ao longo pasounos de refilón. Eu quedei un pouco triste porque facía moitos anos que o gordo non caía tan temprano. Estaba ahora recordando máis ou menos a que hora caíu, foi sobre as 11 menos cuarto aproximadamente, e tiñamos aquí os datos, que ti que te encantan os números, as matemáticas, me pasaras, entón, tes aí esa... Teño, mira. A ver, vamos a facer, ano 2020, a que ano tocou? As 12:01. No 2021? As 12:12. No 2022? As 11:21, como este ano, máis ou menos. 2023? Máis tarde, as 13:17. No 2024? Pasado mediodía. No 2024, o ano pasado, tamén caeu tarde. Ese sí que o disfrutei moitísimo, porque estábamos aquí esperando. Bueno, este ano foi moi madrugador. Pero podía ser peor, porque en 2004, non sei se ti estabas aquí ou non, andaba por aquí traballando, sí. 9:16 minutos, tendo en conta que o sorteo non empeza como tal ás 9:00, porque hai uns preparativos como tal, pode empezar ás 9:10. Ainda nos estábamos sentando e se saiu o gordo. Eso sí que é un chof total, non? Oye, por certo, que sempre nos preguntan por que lle chaman o gordo? De onde ven a historia do Ai, pois aí vasme pillar, vasme pillar, Moncho. Sábelo ti, seguro. A mí estas cousas me gustan moito, entón, chamase o gordo porque a publicidade da lotería, antes de que existira ese famoso calvo, por certo, as nosas condolencias, que sabes que nos enterramos que este ano que morrera o famoso calvo da lotería, que era un actor moi famoso, no século XVIII, a publicidade do gordo era un señor
señor baixiño, con algúns kilos de máis, entón rodeado de billetes de lotería. E a partir de aí quedoulle o nome de, fíxate, o importante que é a publicidade. Bueno, e porque a gordura en moitos tempos era considerado símbolo de prosperidade, evidentemente, non todo o mundo podía comer un cocido diario. Ainda se di, non? Está fermosa, está gorda. Está oronda, está como ten que estar. Entón, chamanche gordo dende esa época. Máis alado que non estético, que é o que menos nos importa a nos. Agora temos en comunicación telefónica a Jorge Anta, da Administración, penso que da Rúa do Paseo de Ourense, se non me equivoco, que repartiu 10 décimos dun quinto premio. Jorge, que tal? Moi bo día. Moi bo día. Podeche correxir, un cuarto, non un cuarto premio, un cuarto premio. Supoño que moi emocionados porque sempre dicimos que Ourense é tal vez a capital de provincia menos afortunada, pero nesta ocasión pois poder repartir algo de sorte e uns cartiños, non, Jorge? Sí, a verdade é que moi emocionados porque estábase terminando o sorteo e non chegaba nada, é verdade, non, que Ourense é unha cidade que, comparado con todas as de Galicia, vende pouquinha cantidad de lotería de Nadal, pero, bueno, xa levamos nesta década, a partir do 2020, que bueno, estánse a repartir, ainda que sean petiscos, non tanto como gordo, pero estánse repartindo premios. Nos levamos o noso cuarto premio nesta década, é un cuarto e o cuarto, e estábamos esperando que caera algo para os nosos veciños, para a nosa cidade. Jorge, creo que o 25.508 décimos, se eu teño ben feitos os cálculos, non? Sí, xa o comprobamos no ordenador, que foron 10 décimos, un billete completo que se vendeu aquí, bueno, son 200.000 euros, que, bueno, está moi ben, está moi ben. Pois, e Jorge, supoño que, bueno, ainda quedan 2 quintos premios, por suposto, aproximacións, todo este tipo de premios ainda menores, pero que tamén son importantes. Deses 2 quintos premios gardada esa esperanza, non, de repartir algo máis, e senón para o neno tamén. Sí, claro, bueno, un pouco que xa estaba desfalando deses premios pequenos que non teñen tanta repercusión, non, que ao final pois véndense sobre todo entre colectivos locais por aí, claro, a terminación do gordo, do segundo, do terceiro, as centenas e tal, son moitos cartos que se reparten tamén, e bueno, por suposto, esperando tamén por o neno, que casualmente ni nos habíamos percatado que non lo dixo un cliente en Ventaniña, que temos o número que saliu no gordo de Nadal, témolo colgado a venta para o neno, o mismo número, non nos habíamos dado conta. Os 79.432, tédelo a venda aí. Pero para o neno. Para o neno, para o neno. Temos para o neno. Bueno, pero como dicía aquí Moncho, sorte chama sorte, igual este é un dos números que máis se venda ahora de cara ao seguinte sorteo, non? Seguramente, somos así, non? De supersticións e seguramente sea moi demandado tamén. Quería preguntarche unha curiosidade, Jorge, porque vemos, non, que hoxe é un día moi especial para vos os loteiros, moitos de vos ao cabo de poucos minutos xa vos poñedes esa camisola, como vos la fan chegar? Non entendo, quero dicir, podedes imprimilas aí, como é o mecanismo? É sinxelo, en todas as provincias hai unha delegación comercial que fai de ponte entre Madrid e todas as provincias de España, xa teñen preparadas ali as camisetas, entonces donde toca o premio, pois enseguida lo levan, non? Ajá, entendo que esa camisola non se quita en todo o día para os loteiros que afortunados, non, que repartiron máis sorte, é un galón, é algo que se leva con moito orgullo, non? Eu penso que hasta dormirei con ela. Esa vai para pixama despois, non? Esa nunca se desbota. Claro que sí. Moitísimas gracias, Jorge. O dito, parabéns, por fin, un petisquiño que chega para a cidade das Burgas, que, como sempre dicimos, pois os ourensás non son os máis aficionados a xogar a lotería de Nadal, pero está demostrado que tamén toca. Moitas grazas, Jorge. Moitas gracias a vos. Unha aperta. Ata loguiño, grazas, unha aperta. Que idea máis estupenda me acabas de dar con esta conversación. Mira, os loteiros teñen preparada sempre esa camisola por sei que sacala. O ano que ven
como vas a ter que estar traballando no especial loterías, eu creo que tes que ter aí a caixa de champán por si toca. Por si toca, non vai ser que toque. Mira, se che toca, a mí tocou traballar moitas veces a pé de rúa como reporteira, non? Ás veces hai que animar un pouco o ambiente, porque chegar ali en frío pois non gusta, non? Sempre nos gusta pois transmitir esa imaxe de alegría, pois igual levar un matasón. Hai que levar algo así, unha petaca. Si que se entende isto como fomentar o alcoholismo, hai que levar unha petaca, porque a xente que non este así demasiado animada. Non, a ver, si é verdad que hai unha transmisión de alegría, todo o mundo achegándose pois ás administracións de lotería. Este ano sí que se nota, por exemplo, o feito de que é día laborable, porque acordaste o ano pasado que era festiva, foi domingo, ti estabas traballando. Eu non estaba traballando, estaba seguindo dentro da casa, pero sí que é raro un domingo. Acordaste, non sei se algún ano que te tocou traballar, que os domingos a xente vai máis tarde ás administracións, non hai esta historia, entón o ambiente é distinto. Un día laborable, eu creo, e vais a satisfacción que ten que ser o feito de que toque a lotería, que estou traballando, pliegas e sales disparado. Claro, que te privas desa satisfacción. O domingo na casa non é a mesma sensación, non? Vamos a facer agora unha pequeniña pausa, xa é unha das últimas pausas deste sorteo que comezou ás 9 da mañá, son as 13:02, a 1:02, facemos agora un descanso e voltamos de contado. Unha de 5 minutos da tarde, volvemos agora a conectar con ese salón do Teatro Real, perdón, non estamos no Teatro Real, María, tiñasme un pouco desubicada, creo que xa estás con algún dos agraciados, non, deste sorteo, contanos. Claro, Nuria, que saímos correndo do Teatro Real para vir ata esta administración que repartiu o primeiro premio, o premio gordo, o 79.432. Estamos con Esther, a loteira encargada de repartir este premio. ¿Cómo estás? Oye, muy bien, muy contenta y muy feliz. La verdad es que muy contenta. ¿Qué sabes de este premio? ¿Qué sabes da xente agraciada, dos que gañaron todos eses cartos? Sé que se lo ha llevado gran parte una asociación. Vinieron, pidieron un 2, le di este 2. ¿Sí? y está hecho en participaciones. Y entonces, bueno, vinieron también el último día, algo devolvieron, se puso a la venta, entonces me imagino que también algún vecino que otro habrá cogido este primer premio. Un total de 16 series. ¿Cantos cartos son iso? ¿Canto diñeiro? Creo que me han dicho por ahí, porque no me ha dado tiempo, que son 64 millones. 64 millones. Claro, son 4 millones por cada serie, son 16 series, pues 4 millones por cada... E para esta asociación un total de 60 millóns, pareceme que foi así. Non queres dicir o nome da asociación? Contanos, que hai misterio aquí. No es que haya misterio. Yo no consigo contactar con la asociación porque debe estar como yo, con todas las llamadas y tal. No es que no lo quiera decir, es que hasta que ellos no me den a mí decir sí, gracias. ¿Estás recibiendo os parabéns dos veciños? Si me dice sí o si no, yo no quiero decirlo, que sea ellos los que primero se pronuncien, porque, a ver, yo me imagino que para ellos será mucha alegría, que lo querrán decir, pero hasta que no me digan sí, yo no digo. Bueno, pois moitas grazas, Esther, deixamos que sigas celebrando. Muchas gracias a vosotros. Bueno, compañeiros, pois xa vedes, Esther, que aínda non podemos dicir quen son eses agraciados, polo de agora, mira, imos xirar para que vexades todo o ambiente que hai hoxe aquí. Temos xente na administración, pero posiblemente o mellor atopámolo aquí fora, porque están todos os medios de comunicación aquí polas rúas. Están todos os medios por aquí. Nos ver, fixadevos, pouquiña xente do barrio, pero iso sí, moitos medios de comunicación tentando dar esta última hora. Non sabemos o nome desta asociación, pero sí sabemos que levan 64 millóns de euros.
aí é pouco. O que falábamos, Moncho, hoxe é o día dos loteiros e dos medios de comunicación, porque moitos dos agraciados revisan, confirman que efectivamente resultaron agraciados cunha cantidade, sexa cal sexa o premio, pero prefiren non comparecer, non? Unha certa prudencia. Logo tamén hai que insistir que agora estamos, estas listas que ahora mismo se están publicando nos medios de comunicación, incluída a página web desta casa, podedes consultala, pero de principio, digamos que son listas oficiosas. A lista oficial realmente é a partir das 5:30, 6 da tarde. Entón, invitamos a todo o mundo, por favor, que ninguén tire os décimos das participacións. Non, que xa dixemos ao principio que non hai que tirar os décimos, que despois poden ser obxetos de coleccionismo. Non, pero sempre hai que comprobalos un par de veces, non vai a ser que logo hai as terminacións, hai as aproximacións, este tipo de cosas, ese premio, ou perdón, ese décimo que tes por aí perdido na carteira, que hai que mirar con mellor tasa de evolución, bueno, hai que miralo con calmiña. Claro, en calquera caso, o que dicías, a partir desta tarde van poder confirmar en distintos buscadores, bueno, pues na página web oficial da Administración de Loterías, pero o certo é que hai outra tradición que chega mañá, que é co xornal. Bueno... Que me dis? Eso é a sábana vamos a facer unha historia. Isto encántache, seguro. No, me gusta moito, tienes máis nova que a min. Gústame que o digas, xa o dixeste dúas veces. Porque ti non recordas cando os xornais publicaban unha edición de urxencia hoxe mismo pola tarde. O vespertino, cando había edición vespertino. Houve unha época que os xornais, en días como de hoxe, sacaban unha edición extra alrededor das 5:30, 6 da tarde. Por exemplo, había en Galicia, o xornal que facía, creo que era el Correo Gallego, non recordo si a Voz de Galicia creo que facía só para a área de Coruña e comarca, porque era moi difícil chegar a todos lados. Entón, había esa lista oficiosa e xa poñía unha nota que decía: esta lista non é oficial, é oficiosa, consúltese mañán, a tecnoloxía non era que era hoxe, consúltese mañán a lista oficial. Entón, hoxe, algúns xornais xa publicaban a partir das 5 ou 6 da tarde unha edición extra de tarde que era preciosa, onde aparecía e mañán todos os xornais. Hai circo, sabes, que se facía así, como co décimo, e co número, ibas así mirando. E logo, hai algo que se perdeu, que a mí me dá un pouco de mágoa, que é o feito de que un día como mañán casi todos os xornais traían como capa, como portada, a lista oficial. Ou se hai algúns medios que son non o fan, que meten a lista incrustada dentro, e que era un dos días do ano que máis xornais, incluso se vendían, mira, eu falando moitas veces cos quiosqueiros, un día preguntei a un quiosqueiro: oye, cando vendes máis exemplares? O día seguinte a unhas eleccións autonómicas, locais ou xerais, ou o día da lotería? Non, dicía, bueno, o día que máis xornais vendo é o día seguinte, o 23 de decembro, é o día do ano que máis xornais se venden, precisamente por eso, non? É que, claro, aí os xornais exercían unha labor auténtica de servizo público, como tamén o día en que se publicaban as notas da selectividade. Aí tamén así íamos a mirar o xornal. Ainda que algún fillo non lle facía moita gracia. No, certamente, pero sí que realmente a tecnoloxía cambiou moitísimo estes rituais. Oxe, seguramente haxa moita xente que colla un móvil, no móvil, na televisión, ou que lle pregunte a inteligencia, a ChatGPT: mira, teño este número, saiu gañador, que levo? Non sei se acertaría, por certo, que ás veces... Temos aí 40.000 ordenadores, a página web desta casa, teléfonos, radios, o mañán andamos por aquí, polos pasillos de San Marcos, coa lista do xornal, mirando e comprobando, porque o papel ten ese obxeto, é un obxeto, ao final parece que se miras nun obxeto vas tachando e vas mirando para ver se nos equivocamos, non? E a ver se mirei mal e o mellor tocou a pedrea. Conste que con algo de presbicia tampouco xa era fácil mirar aí se era o número ou non. Vas tachando, mirando e tal, remiras por terceira vez, a ver se hai sorte, a ver se me quedou esta terminación, esta pedrea. Bueno, é un ritual, ves como é un ritual do día 23. Isto toda a lotería vai de rituais. Quedan agora mesmo tan só 2/5 premios, volvemos con Sabela, o Teatro Real, agora sí que estamos xa nos últimos compases, Sabela, deste sorteo extraordinario de Nadal. Quedan 2/5 premios, pero os cartos xa se están repartindo dos outros premios que xa saíron eses números. E hai números que se están anotando e que quedan xa para sempre na historia de moitas administracións, de moitas familias, de moitas localidades. Por exemplo, a administración número 18 da Coruña, con número 96.693, repartiu
10 millóns de euros. Repartiu, está repartindo, porque agora mesmo estánse enterando os agraciados seguramente de que levan ese número, que ese número foi o terceiro premio do sorteo extraordinario da Lotería do Nadal. Por lo tanto, están literalmente repartíndose eses cartos. Tamén en Bimba e Lola, 70.048. Esas tendas de moitas localidades de Galicia repartiron parte do segundo premio, que son case 100 millóns de euros, 97 millóns de euros. En Chantada, o terceiro premio, tamén venderon ali 20 décimos. En total están repartindo 1 millón de euros. E dicimos están repartindo porque é literal, o sorteo estáse celebrando agora pola mañá e os números están saindo, seguramente aínda ninguén, bueno, seguramente non, ata esta tarde non se poden comezar a cobrar eses números, eses décimos, polo tanto aínda ninguén é, digamos, millonario ou millonaria de verdade. Aínda ninguén puido tocar eses cartos porque o sorteo aínda está en marcha e polo tanto todo o mundo está agora sendo os que levaron eses premios millonarios ou millonarias un pouco así no aire. E hai curiosidades, hai anécdotas, non me canso de dicilo porque a xornada de hoxe en parte está dedicada a iso. Por exemplo, dicimos, os premios van moi repartidos, un pode mercar un décimo en calquera localidade. Bueno, pois a través da páxina web dunha administración de lotería que está en Armilla, en Granada, moita xente de Galicia mercou o 23.112, que é un quinto premio, 23.112, que se vendeu en parte en Granada, nesta administración de Armilla, pero a través da páxina web. E comentaba a dona desa administración que moitos deses décimos foron vendidos a Galicia. En total, 660.000 euros foron vendidos dese número desde Granada a través da páxina web desta administración de lotería de Armilla a Galicia. A Fisterra tamén chegou parte do premio da lotería do sorteo extraordinario do Nadal este ano. Máis de $500.000 están repartindo en Fisterra. E iso que trascende agora, porque é un sorteo este no que ten a particularidade, a peculiaridade, e quizáis por iso tamén ten algo máis de interés social e global, que vemos ao mesmo tempo o sorteo e os premiados. É como vivir en directo as dúas partes, non? Normalmente sabemos cando hai un sorteo que a alguén lle toca. É moi pouco habitual que coñezamos ou lle poidamos poñer cara ou historia a persoa que leva ese premio, non? Os agraciados, pois, non sei, normalmente xogamos pois os premios tamén da Loterías e Apostas do Estado, a Lotería Nacional, o Bonoloto, outros sorteos que hai, a Quiniela, non sei, hai moitísimos sorteos. Bueno, pois sabemos, pois tocou aquí, tocou alá, pero nunca profundizamos, ou os medios de comunicación, lóxicamente, non tería sentido profundizar nos gañadores. Bueno, pois non sucede o mesmo neste sorteo. Un dos lemas do sorteo, e vemos na parte traseira en moitas partes deste Teatro Real, é o sorteo que nos une. E nos une en parte porque é un sorteo transparente. Vemos como se introducen as bolas dos premios e as bolas dos números nos bombos. Sabemos que hai un protocolo de control baixo candados. De feito, os bombos están durante varios días no soto deste Teatro Real, baixo chaves, vixilados por varios gardas de seguridade, extras os gardas de seguridade que hai habitualmente neste teatro. Hai como un halo de misterio que se crea un pouco para aumentar o interese. Bueno, digo que vemos o sorteo en directo, estámoslo vendo dende as 9 da mañá como facemos todos os anos, pero é que ademais paralelamente estamos coñecendo tamén as historias dos agraciados, das agraciadas, e ademais tamén engadimos a historia da persoa que vendeu ese boleto, ese décimo, esas participacións. Por lo tanto, podemos pechar, digamos, o círculo da sorte, o círculo da boa sorte para os premiados, e sabemos o número cando sae, e podemos ver en tempo real a dirección exacta que levou ese premio. Sae de aquí do Teatro Real un número e inmediatamente desde Loterías e Apostas do Estado, porque a técnica avanzou moito, sabe exactamente onde se vendeu ese número. E exactamente nese momento cada un de nós podemos saber se mercamos ese número nesa localidade. O sorteo continúa e a esta hora xa, cando son as 13:16, case toma máis peso a historia dos premiados e dos que venderon eses boletos agraciados que a historia dos números que seguen saindo, porque aínda quedan 2 premios, pero xa o foco agora mesmo, porque xa saíron os premios máis importantes, digamos, está na outra parte, fora do Teatro Real, nesas persoas que agora mesmo están gozando e celebrando que levaron un premio dun sorteo que non me canso de dicilo, no que participamos, porque prácticamente todos temos un pequeno petisco do sorteo de Nadal seguro, 27 millóns de persoas.
estábamos falando dos agraciados sempre no sorteo de Nadal, pero sabías que houve un ano, Moncho, en que o gordo non lle tocou a ninguén? Sabes por qué? Pode pasar eso? Pode pasar, por qué? Porque ese décimo en concreto non se vendeu, foi devolto no ano 1931. En 1931? Sí, e aí... O sea que gañou o Estado. Exactamente, exactamente. Bueno, o Estado gaña sempre, sabemos. Pero aquí ganou totalmente. Aquí ganou totalmente porque ese décimo en concreto non se chegou a vender, ninguén o quixo, igual era feo, non o sabemos, en calquera caso, efectivamente, ese Pois ano mira, non houve agora gordo. que me dis eso, vou a facer unhas averiguacións, mirar na miña hemeroteca, a ver se averiguo que número foi o que ese ano, para non mercarlo outra vez, vamos, máis que nada, porque, oye, estáme dando, ahora que dis eso, estáme dando unha certa preocupación, porque, mira, son a 1 da tarde, 18 minutos, e ainda quedan estos dos premios sin sair. Pode pasar que non saian, teño as miñas dúbidas, mira que se non salen estos dos premios, non sei se preguntar en Madrid como van as cousas, pode pasar que non saian estos premios, estou empezando a estar un pouco preocupado. No, estate tranquilo, que seguro que saen. E, por certo, que antes decía Sabela que a partir desta tarde xa se poden cobrar os premios pequenos, os que son de menos de 2.000 euros. A partir de mañá xa os premios grandes, nesas... Teñense que ir cobrar as entidades que teñen convenio con loterías. Pero hai unha data, hai 3 meses como máximo para poder cobrar ese premio, senón perdes. Sí, non se pode pasar esa data. Teño apuntado 24 de marzo. O sea, este ano, a partir do hasta o 24 de marzo. Claro. Non esperes se toca algo, non esperes o 23 pola tarde. Claro, é que imagínate a tesitura, porque houve un ano en que 5 décimos do gordo non foron cobrados. Non sei se esa xente, non sei se lle pasou o arroz, non sei que pasaría, ou os extraviarían, non sei. Eu creo que moitas veces sí que é verdad que hai unha estadística, non teño agora os datos, pero hai un montón de premios aparentemente menores que non se cobran, destas terminacións, e logo tamén sucede algo moi curioso, que isto sea máis voluntario. Moitas veces, cando tes unha participación, por exemplo, de algo que para unha entidade social, para un grupo de nenos que recaudan cartos para unha excursión, ás veces tocan o mellor 20, 30, 40 euros, non os cobras para que esos cartos vayan para esta asociación. Oye, mira, cobra os ti e tal, pero sí é verdad que eu creo que quedan ás veces premios, non, hombre, co gordo é difícil que pase, pero con estes premios menores, non? É difícil que pase, pero poñamos por un exemplo, pois alguén estranxeiro que pasa por calquera sitio, despois non está moi ao tanto, esquécese, e ademais tería que vir persoalmente a cobralo, eso sí que non o sei. Tería que vir unha entidade española. Creo que tes que vir personalmente a cobralo co décimo na man. É como, por exemplo, cando tes o décimo averiado, estropeado. Se tes o décimo averiado, estropeado, porque o tes deteriorado, tes que ir á administración. E che foi a lavadora, por exemplo. Sí, tes que ir á administración co décimo, entón, ali o lotero fai unha especie de cargo, un pliego, para que ti mandes unha comunicación a loterías, unha reclamación, e que en loterías deciden se realmente é unha falsificación ou tes dereito a cobralo. Ou admítense, ainda que veña danado. Nada de reconstruílo na casa, que eso non vale, Vamos a volver con Sabela ao Teatro Real de novo. Sabela, contanos como hai o ambiente agora por aí xa rematando. Pois vemos que o ambiente está un pouco alicadido e tamén mesmo entre as rapazas Fidelia e Camila, que son as que están cantando os números os premios nesta novena táboa, son 10 táboas, por tanto xa estamos chegando ao final, quedan únicamente 2 premios, así que vemos que elas están algo cansas, de feito pararon en varias ocasións para beber auga, non está sendo habitual ao principio da mañá, aquí ningún neno e nena de San Ildefonso tiña nin sede, nin estaba canso, nin cansa, nin nada de nada, estaban coa emoción e cos nervios moi arriba seguramente, non tiñan tempo nin pensaban en parar para beber. Agora non é a situación así, é un pouco diferente porque dicimos o importante é cantar os premios, todos os premios son importantes, pero claro, o gordo, o segundo, o terceiro, os cuartos, pois son os principais para estes nenos e nenas os que preferirían cantar. Sí que están de sorte o Abigail, a Londra, porque son as dúas nenas que están extraendo os números e extraendo os premios. Vemos que hai 4 nenas neste caso
unha non a vemos moito porque está detrás do bombo grande, pero as de atrás son as que extraen esas bolas. Bueno, pois a Abigail e a Londra están nesta táboa número 9 e van a estar na táboa número 10, van repetir. Polo tanto, sabemos que elas dúas van ser as encargadas de extraer os números e as bolas que serán dos dous últimos quintos premios que quedan para rematar os 13 premios máis importantes deste sorteo de Nadal. Despois cantarán outros dous rapaces, pero sí que repiten elas dúas para extraer os números e as bolas. Falabades do importante que para cobrar os premios, os décimos que estean en bo estado. Eu non me canso de dicir que é importante tamén que a xente non caia neses calotes onde o mellor recibimos unha mensaxe de texto a través do teléfono móvil ou a través do correo electrónico onde nos din que temos un premio da Lotería do Nadal, que o noso número foi premiado. Aí agora xustamente estas horas son importantes e críticas porque é certo que están o sorteo público, os medios de comunicación estamos dando os números, están publicados xa a través da internet en todos os medios de comunicación, tamén en Loterías e Apostas do Estado, pero é certo que hai moita xente que agora mesmo non está vendo a televisión ou que non está escoitando a radio, que non está pendente de ver se o seu número é agraciado ou non exactamente o detalle, pois perfectamente poden estar traballando. Bueno, pois esa é a xente que pode ter máis risco mellor de picar nestes calotes onde te din, pois si este número foi premiado, ti non sabes exactamente o número que leva, sabes que hoxe foi o sorteo, podería ser perfectamente que levaras un premio, pinchas premes nun enlace que non hai que premer, e poden quedar cos teus datos que introduces algún dato ou algunha cousa que pode logo perxudicarte. Polo tanto, importantísimo non premer nin deixar os datos en ningún enlace de internet que poida resultar sospeitoso ou non facelo a través dunha chamada de teléfono que tamén pode ser. Insisto, desde Loterías e Apostas do Estado non chaman para dicir o seu número foi premiado co gordo da Lotería do Nadal. Hai que ser, nós temos que mirar se o noso décimo, nosa participación está premiada ou non. Nada, non mandan tampouco correos, nin hai ningunha maneira de enterarse se non o facemos nós ou se non temos a iniciativa de alguén. Bueno, falando de premios, que é do que estamos falando ao longo de toda esta mañá, porque é o que nos interesa, estábamos esperando por eses dous últimos quintos premios, que son 8 quintos premios. A familia dos quintos ten 8 membros, 60.000 euros. A serie, 6.000 euros. O décimo, penúltimo premio xa do sorteo extraordinario do Nadal de hoxe. 60.000 euros a serie, 6.000 euros o décimo. Esta é a penúltima táboa. Vai haber premios prácticamente en todas as táboas. Imos ver onde van repartidos estes números, ao menos, aí está, o 41.716. Número 41.716. 41.716. 60.000 euros en cada serie. Pois sigue sendo un número baixo tamén. É 1, 2, 3, o cuarto número máis baixo. Imos a escoitaras a Fidelia e a Camila, que hoxe é o seu día. Bueno, vendido en Madrid, en Arganda del Rey tamén en Madrid, en Segovia, en Murcia, en Sevilla, en San Sebastián, en Algete, en Madrid, en Administración tamén 67 de Madrid, moi repartido este premio por Madrid. En Madrid é onde máis veces caeu o premio gordo, despois Barcelona, pero é verdade que este ano moitos premios en Madrid. Atención, Administración número 2, Administración número 2 de Ourense, vai parte deste premio, quinto premio, 41.716, vendido en parte na Administración número 2 de Ourense. Queda únicamente un premio, un quinto premio, e digo, o número máis baixo, o 23.000, despois o 25.000, logo 60, o 90, este é dos números baixos tamén. Este ano o sorteo extraordinario da Lotería do Nadal acaba con números bastante altos. Non hai números máis baixos do 23.000. O número máis baixo é 23.000. O seña que xa o dicía eu antes, a xente que apostaba, hombre, segundo e último quinto premio que quedaba, oitavo quinto premio, pois vai quedar unha táboa a número 10 en branco xa dos premios máis importantes. Estas dúas rapazas, Fidelia e Camila, dicía eu que era o seu día, bueno, pois
na penúltima táboa onde xa poderían pensar que non ian ter opción de cantar premios, pois cantaron dous en menos de 2 minutos. Os dous últimos quintos premios que se facían esperar, pois saíron prácticamente á vez. Estamos vendo como están facendo esas comprobacións importantes capitais para que todo sexa legal e que non haxa ningún tipo de erros nin fisuras. Vemos que está todo milimétricamente moi controlado. Aí imos ver ese último quinto premio, 18.669. Bueno, pois eu falaba de números altos, este é o máis baixo de toda a mañá, 18.669. 18669. Despois desas comprobacións, de novo desfeitamos aí a Fidelia e a Camila como cantan este último premio que chega a unha case e media da mañá deste 22 de decembro. Xa se lles ve a cara de... Miran, aí se dicía, está mirando cara arriba porque aí é onde teñen os compañeiros e as familias. Tamén ten de simbólico este premio que é último da mañá. Por lo tanto, hai tamén aplausos no salón, aquí no Teatro Real, pois porque o sorteo non rematou, porque queda unha táboa, pero prácticamente está finalizado, porque xa non hai máis premios dos grandes. Alcoi en Murcia, Granada, en San Vicente de Raspeix, en Alicante e en Algemesí, en Valencia, e onde se vendeu este 18.669, 60.000 euros a serie, 6.000 euros o décimo. Estes dous últimos premios non caen ou non se venderon en Galicia, porque unha cousa é onde se venderon, outra cousa é de onde se venderon a onde foron, e distinto tamén é de onde foron eses números, onde despois se vai repartir en participacións, en agasallos, en xente que viaxa. É algo moi manido que estamos contando ao longo de toda a mañá os medios de comunicación, pero é que é así, onde se vende e onde toca pode ser radicalmente ou xeográficamente, digamos, moi lonxano. Falaba eu antes de que moitos dos décimos do 23.112 vendidos en Granada, nunha administración de Armilla, vendéronse a través da internet, da páxina web desta administración. 660.000 euros viñeron para Galicia. 1 millón de euros en Chantada do terceiro premio, máis de medio millón de euros en Fisterra, o gordo que caeu en León e en Madrid. Sabemos que na Bañeza parte dese premio gordo, dese primeiro premio, foi para un equipo de fútbol. Na Illa de Arousa tamén tocou máis de 200.000 euros en premios. Importantísimo ese petisco, bueno, máis que petisco, de case 100 millóns de euros que están repartindo do segundo premio en Bimba e Lola, os 70.048, e tamén na Coruña, na administración de Alcaldelés, no barrio das Conchiñas, repartiron parte do terceiro premio, 96.693, que son nada máis e nada menos nunha administración pequena de barrio, 10 millóns de euros. En Chantada máis dun millón, estábamos dicindo. Estamos recibindo agora en Ourense, estamos recibindo porque estou falando o tempo que me están deixando aquí de Loterías e Apostas do Estado. Os medios de comunicación van nos pasando, despois de que saen os números, a lista de localidades onde se venderon eses números premiados. Bueno, pois estou lendo que o quinto premio, ese número 41.716, foi vendido en parte na administración número 2 de Ourense, tamén en Murcia, en Segovia, Madrid, San Sebastián, Sevilla, Tarragona, Toledo. Bueno, pero na parte que nos toca os galegos, pois este quinto premio foi vendido en parte na administración número 2 de Ourense. A moi pouco quedaron na administración de Porriño de vendelo gordo de Nadal por un número nada máis. Continúa este sorteo, estamos no último arame, da novena táboa. Dicimos, son 10 as táboas, o sorteo comezaba ás 9, case 10 minutos, e a 1:30, pouco máis se pode repartir xa. Dos premios grandes, dicimos, agora quedan os pequenos, que non é pouca cousa, isto que estamos escoitando, a cantinela que acompaña toda esta xornada, os 1.000 euros, son 100 euros por décimo, 5 euros por euro xogado. Hai máis de 1.800 números premiados con eses 100 euros por décimo. Agora sí, Moncho, todo peixe vendido prácticamente, queda algo da pedrea, xa eses premios sí que certamente menores, saíron
casi seguidiños os dous últimos quintos premios que quedaban, unha pequeniña parte veu para Ourense, pero agora sí que se non che tocou nada... Ahora é cuestión de esperar a lista e consultar despois esos premios de mineros. Fixen os deberes mentras estaba Sabela coa conexión e busquei o que ti me decías, o número ese gordo que fora íntegramente devolto ao Estado no ano 1931. Foi un número, apunta por se outro lo quere xogalo, 24.717. Non era un número nada feo, 24... Home, baixiño, sí. Sí, e logo tamén o que dicías ti, é verdad que mira, os premios non cobrados, pois mira, mirei as notas que ti diligentemente prepararas, e é verdad, pasou no ano 2022, 5 premios, 5 décimos non foron reclamados. Parece unha tontería, pero foron 2 millóns de euros. Non é... Sí. Non sabemos cal foi a casuística, non, destas persoas que non chegaron a cobrar. Falábamos aquí entre nós, igual algunha persoa estranxeira que pasou por aquí. Sí, decidiu mercar, esqueceuse totalmente. Eu creo que tamén moitas veces é por circunstancias, se mellor non eres xogador habitual e pasan estas cosas. Bueno, sempre hai este tipo de historias, non? Sí, pasan todo tipo de casuísticas. Sí, incluso, hombre, eu prefiro que pase eso a típica historia de que unha pandilla de amigos, un grupo de amigos mercan un número e hai un tipo raro que realmente pois non quere mercar. A min que isto sempre me dá moita rabia e sempre me dá así moita tristura, non, Nuria? O feito de que, oye, xogamos todos... Home, eu coñezo un caso, non foi exactamente o tema da lotería, pero coñezo o caso, por exemplo, dunha peña que levaban moitos anos xogando a quiniela. Sempre xogaban as mesmas combinacións, entón, bueno, levaban, non sei se eran 13, 14, 15 anos xogando a quiniela, entón, bueno, xogaban bastantes cartos, era unha peña bastante numerosa. E de pronto, alguén dixo, mira, é que estou pagando moito de hipoteca, teño moitos gastos, acabo de ter un fillo, eu este ano deixo de xogar. Bueno, pois, deixou de xogar, e non sei se foron 2 ou 3 meses despois, realmente tocaron, non sei se foran 15, que eran o premio máximo, cobraron cada un deles, ainda eran pesetas, non sei se tocaran 15 ou 16 millóns de pesetas, e curiosamente había un par deles que 3 meses antes se quitaran desa peña. Ou seja que... Levamos batendo man desta estadística durante toda a mañá para animar a xente a que manteña a ilusión, pero agora mesmo seguramente hai moitísima xente que está dicindo outro ano máis que non me toca. Atención, só 5% dos xogadores consiguen recuperar os cartos investidos. Xa non decimos ni sequera levar un premio gordo, só o 5% consigue recuperar os cartos investidos. Ao final, a estatística é complicada, o sea que... O que pasa que aquí partimos dun erro, Nuria, que é o seguinte, utilizas a expresión investidos, é que isto non é unha inversión, isto é un xogo, isto é azar. A ver, ti, por exemplo, que tes un neno pequeno, vouche comentar unha historia. As famosas, cando vas ao neno e xogas as carreiras de camellos, eso de corre que te corre, pillo que te pillo. Esas historias que hai pasado, vamos a ver. Ou cando vas ao neno, oye, eso que ponen nas festas das atraccións, oye, a ver, botas aí 1 euro, 2 euros, 3 euros... Os que pidan. Para sacar un boneco, e dis, si paso nos chinos, merco 6 bonecos como este, e ali botas 10 euros, sales sin o boneco, o neno cabreado... Pois isto é un pouco a mesma historia. Por qué? Porque o importante non é o boneco, o importante é participar. E dicir, bueno, pois mira, non tocou nada, e agora entramos, estamos a piques, mira, son as 13:36 minutos, agora empeza o momento das lamentacións, de é o último ano que xogo, nunca máis volvo a xogar. Non podemos caer nesa tesitura de lamentarnos, hai que, bueno, ao final é un rito máis, unha celebración. É fundamental, claro que sí. É algo importante tamén para inaugurar o Nadal. Como queremos que inaugurar o Nadal todos, vamos tamén dar a despedida a compañera Sabela Romar, que leva ali no salón do Teatro Real dende primeirísima hora, unha das persoas que máis madrugou hoxe. Xo madrugamos todos, pero Sabela, ti cheguche ben, Madrugaron, sobre todo tamén os nenos e as nenas do Colexio San Ildefonso, que están agora mesmo recibindo os aplausos porque este sorteo xa rematou. Quedaba ese aramio, pero xa non se vai facer, son 28, e
están con caras de satisfacción, moitos delos deron premios. Bueno, pois estamos na ultimísima parte do xogo, nese xogo no que eu levo dicindo toda a mañá que xogábamos 27 millóns de xogadores, agora os gañadores, ademais gañan algo, gañan moitos cartos, moitos deles. Primeiro chamábamos uns aos outros para repartir eses décimos, para repartir eses números, agora é o momento no que están chamando moitos deses xogadores para preguntar se tocou, para dicir, para comunicar que sí, que tocou, que algo levamos, que temos premio dese xogo social que dicía antes Moncho. Os máis pesimistas, os que non lles tocou nada, están de sorte, porque eses, os pesimistas, van certificar o que xa sabían por ser pesimistas, que non lles tocou. Ves como non nos tocaba? Xa te dicía eu que non nos ia tocar. Iso para os pesimistas. Para os máis optimistas que sabían que ese número era o graciado, que este ano sí que ia tocar porque tiñan unha corazonada. Bueno, pois para eses optimistas que sabían o resultado e sabían ese spoiler do sorteo, tamén están de sorte porque poden seguir sendo optimistas. Para os demais, pois a seguir xogando ou non xogar máis. O vindeiro ano de novo este xogo vai estar sobre a mesa, pero atención, un apunte para os que levan un premio importante, porque o 70% dos premiados no sorteo extraordinario de Lotería do Nadal acaban arruinados. A nos non nos tocou nada, tocounos traballar, pero iso sí que é unha sorte. Como disfrutamos. É unha sorte, unha maravilla, mirade que despregue de Oye, como me gusta isto que dixo Sabela, os cenizos de turno, xa decía eu que non tocaba, xa non sei que, non sei por que xogan. Por favor, que estamos no día no que oficiosamente arrancan as festas do Nadal. Non tocou, non pasa nada. O ano que ven volveremos a empezar sen dúbida a mercar lotería a partir das vacacións de agosto. E a ver se temos sorte, o que digo sempre, seguir vivos para seguir queixándonos o 22 de decembro do ano que ven de que non nos tocou nada. Non somos optimistas recalcitrantes, así que volveremos recuncar. Moitísimas grazas a ti pola invitación, Moncho, por acompañarme. A ti pola invitación. Aprendemos un montón hoxe. Imos facer agora o repaso a eses premios e o que nos deixaron por aquí por Galicia. O premio gordo, 79.432, que saía ás 10:45 da mañá, non deixou nada aquí en Galicia. Segundo premio, 70.048, deixou cerca de 100 millóns de euros repartidos nesa empresa Bimba e Lola, tanto en Vigo como nas súas outras sedes por toda Galicia. Terceiro premio, 90.693, tamén deixou algún petisco na Coruña, Fisterra, Lugo, Porriño ou Chantada. Cuarto premio, temos dous cuartos premios, o 25.508 caeu algo en Ourense, na capital, e os 78.477, ese sí que non deixou nada aquí en Galicia. E imos cos 8 quintos premios, que sí que deixaron algúns petiscos por distintas localidades de toda Galicia. Temos o 18.669, o 41.716, o 94.273, o 61.366, 25.412, 77.715, 60.649 e, por último, o 23.112. Isto é o que deu o sorteo de sí aquí en Galicia. Como dicimos, o gordo non quixo visitarnos, pero sí que houbo distintos petiscos por toda Galicia. Nos marchamos, chegamos ata aquí, pero antes deixámolos cun repaso os momentos máis importantes, os momentos máis especiais e máis alegres que se viviron durante este programa especial do sorteo extraordinario de Nadal. Moitas grazas e que teñan unhas felices festas. Teñen os nenos e as nenas da residencia San Ildefonso que sacaron